Impresión 3D? Pois a impresión 3D ao final non é máis nin menos que coller un obxecto digital que temos nun ordenador, que non é tangible, que non o podemos tocar, e a través dunha máquina, pois reproducilo en tres dimensións. En este caso, o que vamos facer nós hoxe aquí, pois é a través dun fío de plástico, pois vámoslo fundir e vamos recrear ese obxecto en tres dimensións, vale? Entón, bueno, quedadevos un pouco con eso. Pois teño un obxecto digital nun ordenador que a través dunha máquina pois reproduzo en tres dimensións. E podo tocar, paso de algo digital a algo físico. Vale, entón, inda que isto vos poida parecer unha cousa relativamente nova, é dicir, o mellor de impresión 3D o que lle poida sonar, podelle sonar desde o ano 2014, eso de impresión 3D, antes deso, o mellor sería moi raro que escoitárades falar disto, pois impresión 3D realmente é unha cousa bastante antigua, vale? Entón, a primeira persona que falou, por dicir de alguna maneira, do proceso de impresión 3D, pois é este señor que vedes aquí á izquierda, que se chama Hideo Kodama, que é un investigador da Universidade de Nagoya, que xa nos 80 pois estaba desarrollando procesos para fabricar obxectos a través da superposición de capas, en este caso, dunha resina líquida que endurecían con luz ultravioleta. O sea, eso todavía non era impresión 3D como tal, pero digamos que son as raíces do que hoxe coñecemos como impresión 3D, vale? E xa vos digo, este é dos anos 80. Vale, un pouquiño máis avanzando, bueno, dos anos 70, perdón. Un pouquiño máis avanzando no tempo, bueno, esta peza que vedes aquí, por exemplo, estos foron as primeiras probas que les fixeron con ese proceso que eles desarrollaron aí en Xapón, conseguiron pois facer esa casa, entre comillas, a través de superposición de capas de resina que endurecían con esa luz ultravioleta. Vale? Inda que este señor, xa vos digo, é realmente o predecesor de toda a impresión 3D, realmente a que se lle atribúe o feito de crear a impresión 3D é este outro señor que vedes aí que se chama Chuck Hull, que este era un señor que traballaba nunha empresa que facían mobles, entón había moitas veces que facían peciñas pois, que lles tiñan que mecanizalos ou que sei, lle levaba moito tempo, entón o tío empezou a darlle voltas ao coco, vendo un pouco que habían feito este xente xaponés e tal, empezou a dar voltas ao coco e diseñou unha máquina que puderan facer prototipos pequeniños para un pouco evitar ter a unha persona aí enredada con eso, sino que tiña unha máquina para facer eses prototipos. Entón, bueno, este señor creou no ano 86, crea unha empresa que se chama 3D Systems, que probablemente a día de hoxe é unha das empresas de impresión 3D máis recoñecidas do mundo, vale? Esa que vedes aí, esa terceira foto que se chama SLA1, é a primeira impresora 3D comercial do mundo, vale? Que polo que se lle coñece máis a este señor. E un pouco o motivo de que hoxe estendes vos aquí pois é a contraparte. Todo isto que vimos agora pois son cousas que ao final están suxeitas a patentes, todo eso está protexido, non se pode utilizar nada deso. Entón un pouco o motivo de que vos poidades hoxe, por exemplo, estar facendo este curso aquí, que poidades ter nas aulas unha impresora 3D, pois é un pouco gracias a esta xente que vos vou a presentar agora, vale? Entón, sobre todo o señor máis maior que vedes nesa foto, digamos, que se chama Adrian Bowyer, é un profesor da Universidade de Bath, vale? Un profesor de matemáticas da Universidade de Bath, que no 2005, máis ou menos, pois empecé un pouco a investigar pois esas cousas que na Universidade de Nagoya habían feito, isto que estaban facendo esta xente de 3D Systems e demais. Entón, cos seus compañeros de departamento empezan a intentar a través de desguazar impresoras 3D, o sea, de desguazar, perdón, impresoras de papel que tiñan por ali estropeadas para sacarlle motores, sacarlle varillas, entón eles empezan como a montar unha máquina a través de desperdicios que teñen pola universidade. E toda esa información que eles van recadando, pois a van metendo nun blog que se chama RepRap e a van subindo a internet para que calquera outra persona do mundo que queira reproducir o mismo proceso que eles fixeron con anterioridade, pois o pode facer dunha maneira máis rápida e, digamos que saltándose os erros que eles foron encontrando polo camiño, vale? Entón, no ano 2000, bueno, cabe dicir que esta primeira máquina que eles fixeron, lógicamente, hai unha serie de pezas desa máquina. Que eles non podían fabricar porque todavía non tiñan unha impresora 3D, entón tiñan que recurrir a alguén cunha impresora 3D profesional, digamos, para que lles reproducira as pezas, vale? Entón, esta máquina que vedes aquí, que é o modelo Darwin, que este é a primeira impresora 3D de código aberto, vale? Non sei se algún de vos lle sona eso do código aberto, que é eso do código aberto. Bueno, o código aberto é pois unha iniciativa que surde ca intención de poñer nos usuarios que compran, pois, xa sea programas de ordenador ou equipamento, digamos, como pode ser unha impresora, por exemplo, que os modelos 3D ou ben o software deses aparellos, pois que este libre en internet, co código fonte e todo iso, para que calquer persona, si quere facer unha modificación sobre a súa máquina, pois que poida facelo. Vos poño un exemplo, o típico antes das impresoras de papel. Había aí un engranaje nas impresoras de papel que como se rompa, é un engranaje de plástico, como se rompa, ven o técnico, tracatrá, e che cobra 120 euros por vir ali a cambiar un rodamiento, unha peciña así pequeniña de plástico, non? Pois este movimento que buscaba era que ti puideras acceder a ese ficheiro en tridimensional e a través dunha máquina pois poder reproducilo e que non tuvera que vir un técnico, sino que puderas cambiar ti, vale? É un exemplo que vos poño deso, vale? Entón, no 2008 pois aparece esa impresora, ese modelo Darwin, entón, pois con toda a información que les foron poñendo, pois van aparecendo cada vez máis, cada vez máis. Máis ou menos o ano seguinte, no 2009, pois no mundo había ao redor de 100 impresoras de código aberto, vale? Pois distintas universidades, distintos sitios ou individuais que quixeron reproducir o proceso deles, pois construíron a súa máquina en outro lado, vale? É un pouco unha anécdota que contei a semana pasada, ao principio, isto pois tiña un rollo moi chulo, que era que había como un árbol genealógico, non? Entón, toda esta xente que tiña unha impresora 3D o que facía era, pois, as cousas difíciles de conseguir, que eran as partes impresas, non? Esas pezas que son un pouco máis raras, pois ti cando montabas a túa primeira impresora conseguías un kit que alguén che donaba. Entón, a única contrapartida deso era que cando ti acabas de montar a túa máquina, pois tiñes que donar outro kit a outra persona para que puidera facer o mismo que fixeches ti. Entón, pois había como un árbol genealógico de, bueno, pois a impresora de fulanito fixo kits para esta, esta e esta. Esas a súa vez fixeron pezas para esta, esta e esta. E hai un árbol genealógico que está por internet, despois si teño un momento volo busco para que o vexades. Entón, pois había un árbol genealógico enorme con un montón de impresoras. Despois empezaron a chegar aquí os nosos amigos chinos e eso todo foise polo sumidero, non? Pero bueno, era un detalle interesante que había aí. E bueno, todo o proceso que eles, un pouco todo o que buscaban esta xente era o progreso continuo. O que querían era pois ter unha máquina, facer unha primeira máquina e despois ir evolucionando para ir pois mellorando cousas, pois, por exemplo, ese primeiro modelo era un modelo que era super difícil de montar, porque tiña moitísimas tuercas, era unha locura, e deixalo todo ben alineado era moi complicado, entón eles o que foron foi eliminando cousas, vale? Pois ese é o primeiro modelo que fixeron, ese é o segundo. Como podedes ver, nese segundo xa hai moitas menos varillas, a montaxe é moito máis sencilla, entón pois pouco a pouco pois ese progreso foi facendo que as máquinas cada vez se foron facendo máis sencillas de montar, como por exemplo o que vades montar hoxe aquí, que xa veredes que non ten nada que ver con esas dúas que vedes aí, vale? E quizás no 2013, pois é un pouco o ano no que se pode considerar un pouco que empeza o boom das impresoras 3D, porque a patente que protexía este tipo de impresora que vades montar hoxe aquí, que vades ter nas aulas, pois desaparece, entón hai moita máis xente que se sube ao carro e empeza a vender kits para montar as túas propias máquinas. É un pouco por eso que no 2013 é cando se pode empezar a decir que aparece a impresión 3D, non? Cando empeza a salir na tele e todo ese tipo de cousas. Vale, entón, desde o ano 1984 hasta día de hoxe, pois pasaron moitos anos, casi 40 anos así que se di pronto. En eses 40 anos, pois a tecnoloxía 3D pois avanzou moitísimo, non? Entón, hai moitísimas tecnoloxías e vos poño aquí unha lista delas. A que nos vamos utilizar hoxe é a de arriba de todo, vale? Que é o que utiliza como un carrete de fío de plástico que nos fundimos, pero hai moitísimas máis. Por exemplo, A segunda que vos poño aí, a de fotopolimerización de resina, é o que este señor inventou no ano 84, esa máquina que se chamaba SLA1, pois era unha máquina de fotopolimerización de resina, vale? Iso que é unha máquina que ten como un depósito cheo de resina líquida e con unha luz láser, pois vai pasando por riba e vai endurecendo esa resina. E despois temos, por exemplo, difusión de capa de polvo. De feito, vos paso unha peza. Vale, as de fusión de capa de polvo, pois é unha tecnoloxía similar a esa, pero en vez de utilizar unha resina líquida, utiliza pois material en polvo. Entón vai facendo o mismo, ten un láser que vai pasando por riba, entón a través dese láser o que fai é generar calor e fundir esas partículas de plástico para que se genere un obxecto en tres dimensións, por exemplo. Isto é de fusión de capa de polvo, esta peza, pasade por aí si queredes, vale? O sea que xa vedes que esta é unha máquina que ten bastante detalle, vale? Porque ao final estamos traballando cun haz láser que nos permite facer cousas moi, moi finas. Despois temos isto que é resina. Vale, isto sería resina. Vale, que a resina o que nos permite é facer cousas pequeniñas con moitísimo detalle, vale? Normalmente a resina, por exemplo, se utiliza máis sobre todo cando queremos facer modelos visuales que non se van a utilizar físicamente, senón que simplemente queremos ver a forma, as proporcións e todo ese tipo de cousas, porque estas resinas pois son bastante cristalinas, é dicir, se che caen ao suelo, pois escachan en un montón de cachos, vale? E despois vos poño máis, vale? Porque xa vos digo que hai moitísimas, pero bueno, non me vou meter moito en detalle en elas, simplemente que sepades que están aí, vale? Si queredes buscar un pouquiño de información, pois buscades polo nome e xa vos sale. Eso é fotopolimerización de resina. Vale, bueno, a destrucción de FDM, que é a máis típica, vale, que sería esa, que isto xa é pois ese carrete de plástico, que había que coger el carrete de plástico aí en el almacén para después. La que abrimos el otro día. Sí. Vale. Que iso aí xa veredes que ten moito menos detalle, nótanse moito máis as capas, nas outras dúas prácticamente parece un obxecto completamente sólido, vale? Non se ven as diferencias. Vale, entón, como vos decía, nos vamos nos centrar en esta, que é a que vades ter na aula, vale? E basicamente o que vades utilizar pois é un rollo como este, vale? Que é un rollo de filamento e que os hai de diferentes colores, diferentes materiales, e que nos permite pois facer pezas como as que vedes aquí, vale? Desde repostos para algo que se nos rompe pola casa, hasta fricadas pos colegas de Xogo de Tronos, e cousas varias, vale? Un montón de cousas que vos podades imaginar. Entón, a pregunta principal que vos podedes facer é que materiales podo imprimir, pero xa non é só que materiales podo imprimir, senón que materiales podo imprimir eu ca miña máquina, vale? Porque no mercado hai moitísimas máquinas distintas e non todas teñen as mesmas características, entón non todas poden imprimir os mesmos materiales. En concreto, esta que tendes vos aquí, pois é unha máquina bastante básica que só vos vai permitir imprimir prácticamente PLA, vale? Entón, o PLA, que esa hai unha peciña blanca por aí que anda rulando, que pasei por aquí, ou eses conos, todo eso está feito en PLA, vale? O PLA é un polímero biodegradable, entre comillas, vale, nunhas certas condicións, que se extrae do almidón de maíz, vale? Entón é un material que é relativamente ecolóxico, vale? E quizás a característica principal que ten é que é un material moi duro, vale? Aguanta moita, o sea, podedelo utilizar para facer cousas funcionais, é dicir, se se me rompe unha manilla dunha porta, eu podo facela en PLA, cambiala, e esa manilla vai funcionar perfectamente na porta e non se vai romper, vale? O único inconveniente que ten é que a partir de 50 grados, pois empeza a reblandecer. Entón, pa sitios no que a temperatura vai a ser un pouco elevada non nos vai valer, pero para un sitio, por exemplo, pois para estar dentro dunha aula ou para estar dentro da casa ou algo así, mentre non teña moito calor, non hai problema ningún, vale? Despois estaría o ABS, que este, por exemplo, é un dos que non podedes imprimir, porque a temperatura de fusión deste plástico é demasiado elevada para a máquina. Pero o ABS igual vos sona polos ladrillos de Lego. Lego é o maior productor do mundo de ladrillos de ABS, entón, pois, bueno, é un material que, pois, ten unha certa flexibilidade. Se algunha vez xogaches con un Lego, pois os ladrillos son bastante resistentes, podes pisalos, podes facerlle de todas as perrerías que te imagines que non rompen nin pa Dios, vale? Entón, pois, bueno, é un material bastante resistente. Vale, despois teríamos o nylon, que este igual vos sona máis si lle chamo poliamida, vale? Porque normalmente témolo na roupa, a roupa ten poliamida prácticamente toda. A ventaxe destes materiales é que son materiales moi resistentes, vale? Que, como vedes, eu estou aí abrindo e non dou partido eso, vale? Despois teríamos o flexible. Bueno, este nylon tampouco podería dicir. Bueno, hai certos tipos de nylons que o mellor sí, porque no mercado hai moitísimos, porque como se utiliza para moitísimas cousas, pois ao final o mellor podedes comprar 20 ou 30 tipos distintos, e mellor hai algún que polas temperaturas sí que se podría chegar a imprimir, vale? Pero, bueno, habría que miralo. Despois estaría o flexible, que o flexible en principio sí que poderíades chegar a imprimilo, vale? O flexible, pois o guai que ten, como o seu propio nome indica, é que é flexible, vale? Entón, isto nos permite, pois, facer, eu que sei, tacos de goma, zapatillas, como vedes aí, vale? O sea, isto, eu coñezo unha persona, así como anécdota, que nunha feria, foi unha feria, imprimiu as zapatillas, anduvo pola feria cas zapatillas, e as zapatillas aguantaron perfectamente. O sea que son materiales bastante resistentes, vamos. Vale, e despois en tema de aplicacións, en que campo se pode aplicar a impresión 3D, pois realmente que o campo de aplicación é infinito. O sea, realmente todos os días descubro campos novos nos que se están aplicando a impresión 3D, vale? Pero quizás os máis coñecidos pois son un pouco os que vos vou poñer eu aquí, vale? O primeiro, que é lógico, total. Ui. Esperade que quito o sonido. Que o primeiro, que é o máis lógico de todos, que sería a enxeñería, vale? Porque, xa vos digo, é un campo no que se leva aplicando impresión 3D desde fai moitísimos, moitísimos anos, vale? Quizás o máis novedoso a día de hoxe de impresión 3D na enxeñería é isto que vedes aquí, en concreto en esta imagen, que isto é unha cousa que se lle chama optimización topolóxica. Vale, a optimización topolóxica é un proceso a través do cal nos podemos coller unha peza que antiguamente se fabricaba por calquer método que vos imaxinedes, por exemplo, ese é un tubo que lle soldan unhas pezas, vale? O sea, que a través de soldadura, e a través da impresión 3D podemos facer a mesma peza con menos material, pero que aguante o mismo, vale? É dicir, isto que vedes aquí, pois é como unha reproducción desta peza feita a través de impresión 3D, pero que isto é como un queso gruyer. E ti dirías: "Buah, pero iso ten que romper tres veces antes que a outra, porque se ve en paredes finas e tal". Pois a realidad é que esa peza aguanta exactamente o mismo que a outra, vale? Porque eso a través dun software de ordenador, pois se calcula por onde esa peza sufre máis cando se lle colga peso aí, entón o software decide canto grosor ten que deixar en cada sitio para que se genere a estructura nova. Entón así conseguimos reducir peso, vale? Isto como un exemplo que puxen outro día tamén, isto é unha cousa que utiliza moito as compañías de aviación, por exemplo, Airbus, está empezando a utilizar as hebillas dos cinturones de seguridade, en vez de facelas con chapa, como os facían antiguamente, están empezando a facer con impresión 3D, porque o aforro en peso no avión lles compensa moito máis que a reducción de gasto de consumo de combustibles, lles compensa moito máis que o coste que ten fabricar as pezas por impresión 3D. É dicir, se a peza feita en chapa lle costa 2 euros e a feita en impresión 3D lle costa 20, a reducción de peso lles compensa o gasto extra por facer as pezas en impresión 3D. Vale? Bueno, despois temos tamén en moda, que seguro que ao mellor no Hormiguero algunha vez vichedes que sale moito unha chica que fai cousas en impresión 3D, que normalmente a que máis sale, saleu tres ou catro veces no Hormiguero esta chica, porque está con impresoras como as que tendes vos aquí, con un filamento deste flexible, pois ela fai como unhas láminas con este filamento que despois cose unhas con outras, e pois genera un tecido, como o que vedes aí, para facer roupa por impresión 3D. Vale, máis campos nos que se aplica, pois na arte, por exemplo, vale? Este imagen que vos poño aquí, pois é un exemplo de como unha persona cega, por exemplo, a través da impresión 3D, pois pode chegar a saber como é a Gioconda, que o sea, a nadie, o mellor non se lle hubiese ocurrido a nadie facer unha escultura da Gioconda para que un cego podera tocar. Pero co mero feito de ter unha impresora 3D, pois a alguén se lle ocurreu que podía imprimir a Gioconda en 3D para que unha persona nun museo, unha persona cega, pois pudera notar o relieve da cara da Gioconda e poder imaginarse como é a Gioconda, non? Por exemplo, é unha posible aplicación. Outra posible aplicación é, pois, reconstrucción. Por exemplo, eu teño feitos proxectos de reconstruccións de pezas que están, pois, que son de madeira, que están nunha igrexa, que están á intemperie, que co paso do tempo, pois, vanse apolillando, vanse estropeando, entón, pois, fais unha reconstrucción por impresión 3D que despois unha persona que sabe deso, pois a pinta e a restaura para que pareza a peza original, non? Son exemplos deso, vale? Despois na construcción, vale? O tema das casas e todo eso, inda que todo isto é un pouco, todavía está demasiado en pañales, digamos, e non se poden facer realmente moitas cousas, é dicir, fan casas de planta baixa e cousas do estilo, non son construccións, non van facer rascacielos, vamos, con isto, non? De momento, polo menos. Pero bueno, que é unha tecnoloxía que está aí, vale? Ao final é unha impresora 3D gigante que na punta, en vez de poñerlle un cacharro que se quence e que me funde filamento, pois teño unha hormigonera que me vai botando hormigón a medida que a máquina se vai movendo. Vale, despois, medicina, que probablemente sea das máis comuns a día de hoxe nas que se aplica impresión 3D. Quizás o máis salientable é que moitas veces, cando alguén, pois, se ten que operar, non? Pois a ti che fan un escáner, entón, pois a través do escáner, pois os médicos poden, digamos que a experiencia que eles teñen, pois saber o que hai aí e o que non hai, non? Pero moitas veces é complicado saber exactamente o que hai, porque ao final estalo vendo a través dunha imagen, non? Entón é unha práctica que se está estendendo agora moito, é, pois, imprimir, pois, se tes un tumor, por exemplo, que che teñen que quitar, pois o que se está ahora poñendo moi de moda, por decirlo entre comillas, é imprimir ese tumor ou parte do teu corpo, digamos, para que o médico poida facer como un ensaio previo á operación que che ten que facer. Entón, desa maneira o que se consigue é que a operación dure menos. Entón, o posoperatorio, pois, para o paciente vai ser moito menor, o coste da operación tamén é moito menor, porque non é o mesmo estar nun quirófano 8 horas que estar nun quirófano 3 horas, vale? Entón, pois, bueno, é unha aplicación da impresión 3D na medicina que estáse utilizando moito, vale? E tamén se utiliza despois, pois, para facer prótesis moitas veces, non? Este é un exemplo que comentaba a semana pasada. Eu, por exemplo, eu coñezo unha persona que un día andando na moto, en plan parando nun parking e tal, o sea, realmente non iba a moita velocidade ni nada, senón que estaba aparcando a moto, foiselle a moto, caeu e parteu, o rompeu a rótula aquí do codo. Entón, esta rótula do codo, pois é unha operación que non é moi habitual, entón as prótesis que hai, pois son prótesis que non están moi desarrolladas, entón ao final é como se che puxeran unha prótesis genérica, vale? Entón, unha prótesis de cadera, por exemplo, é unha cousa que se pon prácticamente todos os días, entón é unha prótesis que está moi masticada, os médicos saben moi ben como funciona, e entón prácticamente unha persona que operan de cadera non perde mobilidade de ningún tipo. Pero esta prótesis do codo, por exemplo, como non se pon moito, pois esta persona, por exemplo, perdeu un 35% de mobilidade no codo. É dicir, se ti podes facer isto co codo, ela só pode facer isto. Mais pa lá o codo non lle dá, vale? Entón, a través de impresión 3D, pois ti o que podes é escanear, o sea, que che fagan un escáner deste brazo, e a través do modelo que os ingenieros sacan deste brazo, pois che poden facer unha rótula exactamente igual pa outro lado, de tal maneira que non perdas mobilidade de ningún tipo, vale? Son outras aplicacións da impresión 3D. E despois vos fixen aí como outro exemplo, en plan na música, vale? Pois para facer altofalantes, como vedes aí, ou mismo instrumentos, imprimen violíns en 3D ou corpos de guitarras, cousas dese estilo, vale? Que se utiliza, pois, a impresión 3D un pouco para facer. Formas que de outra maneira pois serían máis complicadas de facer, vale? Ou moito máis costosas. Vale, entón, visto todo isto, agora antes de poñernos o que vamos facer a continuación é montar a máquina, vale? Entón cada un de vos en grupos pois va a desmontar comigo a máquina, eu vos vou dicindo o que tendes que facer e vades ir montando pouco a pouco. Entón, antes de empezar, pa que non vos perdades moito cando eu vos diga cousas, pois vos vou ensinar un pouco os componentes que traen a impresora, un pouco pa que sepades do que estamos falando, vale? Entón, unha impresora 3D, bueno, cabe dicir que non é moi distinta a unha impresora de papel normal e corriente, vale? Nunha impresora de papel normal e corriente nós temos un eixe X, que é o que move os cabezales da tinta de dereita a izquierda, despois temos un eixe Y, que é ese rodillo que move o papel pa diante e pa atrás. Nos ese rodillo sustituímolo por esta plancha que vedes aquí, vale? Que se move adiante e atrás, ese cabezal que move os extrusores, os inyectores de tinta, pois sería esta peza que vedes aquí que se move de dereita a izquierda, vale? Eso sería o eixe X, a que se move para atrás sería o eixe Y, e o que sube todo ese conxunto para arriba e para baixo é o eixe Z, que é o que non ten unha impresora de papel, vale? Nós nunha impresora de papel podemos imprimir cousas planas, pero non podemos darlle volumen. Se esa impresora de papel, pois, pudera, por poñer un exemplo, ir metendo folios e ir imprimindo cousas en riba, pois poderíamos imprimir cousas en 3D en papel, por exemplo, vale? Que hai un tipo de impresora 3D, por exemplo, que se chama de laminación de follas, que fai precisamente eso. Bota como un pegamento en riba dun papel, e despois pega outro papel por riba, entón por onde botas o pegamento, digamos que é onde se quedan as follas pegadas. Pois o resto retírase e quedas cunha peza impresa en 3D en papel, vale? Entón, máis cousas que temos por aquí, que ten a impresora 3D. A impresora 3D, por exemplo, ten tres finales de carreira, vale? Estes finales de carreira, ao final, son como uns interruptores que lle din á máquina onde está o origen de coordenadas, vale? Por qué? Porque a máquina é un pouco tonta, por dicirlo de alguma maneira. Ti no momento no que encendes a máquina non sabe onde está situada no espacio. Ela sabe que se pode mover unha certa distancia en X, en Y e en Z, pero non sabe, no momento no que encende, non sabe onde está. Entón, ti lle tes que dicir de alguma maneira onde está ese origen de coordenadas para que ela sepa que se pode mover sin chocar contra algo. Vale? Entón, a máquina ten en concreto tres. Ten este que vedes aquí, que é o do eixe Z, ten un aí, que é o número 2, que é o do eixe X, e despois ten un a maiores no eixe Y, que non se ve na imagen, pero que anda por aquí, por esta zona, que é o que lle marca o punto cero á impresora. Vale, despois máis cousas que temos. Vedes que aquí hai o número 1 que pon eixe Z activo e despois por aquí, que non recordo onde, hai un que, aquí o 8 que pon eixe Z pasivo, vale? Simplemente que sepades que esta máquina, bueno, pois como vedes, ten pois dous raíles e despois ten ese conxunto do eixe X que vos decía, que todo eso de aí, que sube e baixa, pois solo sube e baixa dun lado, digamos. Solo temos unha varilla que empuxa todo o conxunto para arriba e para baixo de un solo lado. Por eso aí hai un que pon eixe Z activo e outro que pon eixe Z pasivo, porque o activo é o que se move con ese tornillo que veredes despois, e o outro simplemente se vai arrastrando para arriba porque este vai tirando del para arriba e para baixo. Vale? Despois, dúas cousas importantes que ten unha máquina de impresión 3D. Esta que é o número 6, que é o fusor, vale? Que é o que funde o plástico, e despois temos o número 17, creo que era, efectivamente, que é o extrusor, vale? O extrusor é o que empuxa o plástico, vale? É dicir, temos a punta na que o plástico se derrite, que é o fusor, e a punta o extremo na que o plástico se empuxa hacia ese fusor, vale? Para fundilo. Ben, despois, que máis cousas temos? Pois, lógicamente, pois temos motores, vale? Temos motores aquí no eixe Z, temos motores no eixe Y, temos motores no eixe Z, vale? Bueno, un pouco os componentes así un pouco máis básicos. Entón, como funciona a impresión 3D? Pois eu, este proceso, bueno, isto quedaba para despois, vamos a montar ahora que eu penso. Toca montar, eso iba para despois. Vale, entón, vamos ir abrindo as caixas estas. Guardar isto. Vale, entón, vamos sacar todo da caixa. Sí, sacade todo da caixa. Vale, cando saquedes a bandexa de arriba, para sacar isto, que é a base da máquina, tendes que sacar este cacho de porexpan primeiro, despois este, e aí xa podedes, por exemplo, levantar de aquí e xa vos sale a máquina. E aí. Ahí está. Ya está todo. Sí. Toma. Non, que que poñer xuntito, non? Non pasa nada. Isto non vos fai falta xa. Xa o quitamos de aí, así non vos estorba. O manual aí iba ali, eh? Non te preocupes, que eso despois vai che chegar á aula, o sea que daqui hoxe non marchas ca máquina, o sea que Bueno, pero de feito guarda, no. O sea, aí tes o manual. No, aquí hai outro. Pero isto non é noso. Sí. No, está na caixa, creo, eh. No, ese é o voso, eh. Ese é o voso. Sabrás. Vale. Home, de que vai ser a culpa, José Luis? Súa. Isto tamén non é noso. Eso é a base desta, eso sí que non. Non vos peledes por un manual, oh, non vos peledes por un manual, que non fai falta. Vale, mirade, nas cousas que sacaxedes da caixa tendes estes dous paquetes, vale? Este, o corto, se poñedes un de lado do outro, que ten as barras cortas, este podedelo separar, que de momento non o vamos a utilizar, e abrides este, o das barras largas. E coidado cando saquedes, porque hai unha destas barras que ten aquí dentro, e esta en concreto ten unha barra aí dentro. Sí, a vos vai vos chegar montada, eh. Vais ayudar, sí. Vale. Cal é que tiña a barra dentro? Ah, Sí, unha das dúas ten unha barra dentro. Vale, entón, se vos fijades en estas dúas barras que acabades de abrir, pois hai unha barra que ten os buratos así en vertical e hai outra que ten os buratos aquí en horizontal, vale? Entón, a que vamos a utilizar agora é que ten os buratos en horizontal, que é esta, esa, vale? E, aparte de eso, pois vamos a utilizar a base da impresora e despois aquí en esta bolsiña de plástico, pois tendes os tornillos, as chaves e todo iso. A horizontal, sí, esta. Esta que ten os buratos aquí abaixo. Vale, entón tendes que buscar unha bolsa como esta, que ten uns tornillos así largos, e abrídela. Van sobrar tornillos, xa aviso. Sí, veñen de máis. O sea que se vos sobra algún, non vos asustedes. Vale, e colledes tamén aí a bolsa que as chaves salen, nos van facer falta. Vale, entón, colledes aquí as chaves salen, e o que vamos facer é o seguinte. Vamos poñer a máquina así de medio lado, vale? Poñede así queredes, poñede este couso azul mirando pa vos, vale? Esta rosquita azul que ten a máquina por diante, poñédela mirando pa vos. Entón, esta barra que ten os dous buratos en horizontal ten que ir do lado izquierdo. Vedes que na parte de abaixo aquí hai dous buratos, aí. Entón, tendes que poñer a máquina de medio lado e meter os tornillos, vale? O sea, Cal das dúas? Esta. Vale, entón, o que vamos facer é, pois eso, vamos poñer a máquina así de medio lado, cos buratos pa baixo. Os buratos pequenos van pa baixo, sí. Así. Así, e hai que poner. Efectivamente. Ahora eu coloco e ti dalle ao medio. Hueco. Aí. Ahora da medio vai con el medio. Vale, venga. Aí está. Os largos, uns largos, que hai unha bolsa con 5 tornillos largos. 5, hai 5. Pois aí a ollo, máis ou menos. Ten que estar apretado, pero tampouco. El par de aprietos los tornillos, ¿qué? Tienes que pedir el par de aprietos los tornillos. Los tornillos tienen que bajar un par de aprietos, no se puede apretar el tornillo. Si te pasa, lo pasa, no lo hagas. Mira, que de ahí a 10 newtons ou a 5 newtons de par de aprietos. Tampouco é pa tanto, tampouco é pa tanto. Hai que pedir unha homocinética para apretar o tornillo. Vale, cando estendes apretando esos tornillos, tende cuidado, porque xusto por aquí vos salen dous cables. Tende cuidado de non trillar os cables ca barra. Perfecto. Vale, entón agora vamos facer o mismo, pero ca barra do outro lado. Vale, entón, esta da igual como a montedes. Ten aquí dous buratos, pero estos dous buratos están aquí porque este marco está reaproveitado de un modelo anterior que tiña esta marca. No, a barra sacádela, sí. Sí, esa barra quitádela. E xa vos digo, da igual que apoñades así, que apoñades así, que apoñades así, así, da igual. Efectivamente, da igual como apoñades. Prepárate, que no vas a salir de las aves, ya. Te va a llegar montada. Para non ter que pagar o dinero que vas a pagar. Colocamos todo. Montar un mueble de Ikea. Estaba pasando eu. Esto se coñe o manual. E vas, eu tamén vou montar un mueble de Ikea. Ves como lle falta manual, que te lo digo. E non falta cousa. Home, claro, sí. Se ven é por algo. Que a veces un mueble de Ikea tiene tela. Vale. Estamos todos hasta aí, máis ou menos. Ben. Entón, agora o que vamos montar é Ese eixe X, que é o que se move de dereita a izquierda, vale? E para eso vamos a utilizar este conxunto que tendes por aí, máis tendes que abrir este paquete. Sí, podedela poñer de pé, sí. La barrita esa va despois. Vale, entón veredes que en este paquete veñen vos dúas barras, unha un pouco máis larga e outra un pouquiño máis corta. Bueno, pois a corta, separámola e deixámola aparte. La corta se queda aí separada. Ahora vos digo. Vale, entón, vendes que esta barra ten aí uns buratos, uns buratiños roscados e uns buratos aí recortados, vale? Entón, se eu collo o conxunto este, vale? Poñendo isto, mirando, bueno, vou no poñer mirando pa min, que é máis fácil, vale? Poñédela mirando con este QR que ten aquí por diante, mirando pa vos, vale? E o motor ten que quedar así. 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 Se me mandan as fotos. Así. Efectivamente, así. Vale, entón, si vos fijades, a barra deste lado, vale, se eu vos poño isto así diante un de outro, veredes que máis ou menos me coincide o tema aí, vale? É dicir, este burato que ten a barra aquí é para que entre a tuerca da roda, vale? Entón, agora o que hai que facer é, con uns tornillos que hai aquí, que son estos, vale? Que son uns tornillos que teñen así como a cabeza abombada, e teñen como unha especie de arandela, esos tornillos. Que código? Non pon código vos? M4x16. A ver, como era? Por Así. O sea, si eu, claro, pero es que No, ti estás pa fora, por este no. Estás pa fora. Por este, así. Vale. Así, ¿no? No. Así. Aquí, no es Sí, abajo. sí. Así. Con esto, ¿no? Esos tornillitos, sí. Por esta, pero co tornillo pa baixo. O sea, este burato, ao final, é pa que entre aquí esta tuerca. Entón, ese burato ten que ir pa baixo e esa barra vai colocada así. Vale, no, espérate. Os tornillos non se poñen por arriba. A ver, como pasaste a isto? Ese burato, ves este burato de aquí? Este burato tenche que coincidir con esa tuerca. Así. Así. Ajá, Vale. Aí. E os tornillos póñense por detrás, no, por aí no. Por aquí. A ver, Por outro lado. Ah, amigo. Por aí. Podes Aí. producir, non? E os tornillos póñense por atrás. Por aquí. Esta chapa, efectivamente, por aí, vale? Entón, tendes que meter os tornillos entre as dúas chapas, por aí, e despois por aquí colledes a chave, e ca chave apretades así, desde aquí arriba, vale? Que vos libra. Os tornillos son estos que veñen 5 nunha bolsa, que veñen así ca cabeza bombada. Esos. ¿Cómo va? ¿Esto no debería ir así? No, sí, este aí. Ves que ten ese burato que Ah, ten aí é coincide para que con este. coincide ca esta. Entón agora os Simplemente se tornillos, aguanta, van aquí, vale. os tornillos tendes que poñer isto así, metédelos por eses dous buratiños e ca chave apretades por aquí. Vale. A ver, así está bien. Esta, aquí. No, ti te lo colocado perfecto. Así como tes así, E ahora teño e que meter aquí. ahora o colocades así, entón os tornillos vamos entrar por estes buratiños de aí dentro, e ca chave apretades por aquí. Vale, pero a ver, No, non é fácil. pero que tornillos son? Esos. Esos negros. Vale, pues aí, vale. Vale, non apretedes de todo, porque ahora vos digo que tendes que facer algo a maiores antes de apretalo de todo. É ese mismo, sí. Sí que é ese. Uy, igual no te lo estoy poniendo yo, buscar ahí la. No, pero está todo colocado. De que engancha tranquilamente. Si llega a ese, el resto ya es mejor. Vale, entón, agora vos digo, eh. Mira, por aquí, así, mira, que che máis fácil. Aí ten os buracos. Ah, Vale, para apretar, apretades así, que vos é máis fácil. Metedes a chave polo burato de arriba e xa accededes á cabeza do tornillo, vale? Que é moito máis fácil. Non estamos cos pequechos. Sí, no, si eu estou cos pequechos Cos tamén. pequechos. Pero como vexo xente que os está apertando así, é máis incómodo. Si metedes a chave por aquí, Ah, xa lle dades voltas á chave así. Claro. Vale, entón, isto, antes de apretalo, vos tendes que asegurar que este paralelo, vale? Entón, isto ten que estar, si mirades a chapa esta, pois pola aquí, pola parte de arriba, o perfil ten que estar paralelo, vale? Entón, tendemos que asegurar antes de apretalo que por aquí está paralelo. A este de aquí. Efectivamente, si queres pódelo poñer así enriba da mesa, que igual che é un pouco máis fácil. Amarras así por aquí e aí apretas. Vale, está paralelo. Ahora reviso eu de todas formas, eh? Así, o mellor vos é máis fácil colocalo así, amarrar por aquí, para asegurarvos de que este aí paralelo e aí apretades. Pero unha vez apretados todos os tornillos xa debería estar paralelo. Mira, yo creo que Si non lle pos, isto como o burato ten, como ten margen, pódeche quedar a barra torcida, eh? Vale, a ver. Vamos a botar un pouco máis para alá. Aí está. Gracias. Ben, Bueno, aquí debería estar perfecto, eh? Hombre, está Sara, aquí é fixo Sara ahora, eh? Sí, pero outro día non fixen moito. Está un pouco torcido. Que xa é o segundo curso que fas. Sí, vin outro día e hoxe volvo. Gustoume. Como ves si está torcido? Mira, Ah, paralelo Fíjate. aí, vale, ten que estar perfecto. Claro. Entón aquí afloxas un pouquiño de arriba e ahora xa queda paralelo, ves? Aí está. Vale, gracias. Este estará paralelo. Sí. Eu por máis que lle dou non acaba de A ver. apretar. Está suelto de todo. Eu que lle preguntaba antes. Espera. No va, es que no va. No, pero me estoy fijando cómo hacerlo. La costumbre. Vamos a apretar el delante primero, Delante. a ver si. Vale, ese Ese está. sí que va. Ahora déjame otro tornillo. Si no, igual. No, rosca tiene. No, rosca tiene que lo quité, lo probé por fuera y funcionaba, pero non sei por que non engancha desde aí. Así. Pero deixo zumbado. O sea, al final es como darle vueltas. Lo que pasa es que pongo este dedo aquí para que no se me vaya la llave. Bueno, Ahí parece está. que va, ¿no? Sí, ya no, está. Apretó, apretó. Él sabe. Sí, hombre, el que sabe, sabe. Despois, sabes que pasa? Que despois, Somos newbies. se unha cousa vai Somos tardar. novatos. Ahí está. Espera, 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 non corras, non corras. Que despois hai que desmontar. Que outro día xa lle pasou aquí, e había dous que iban aí escopeteados e polo camiño tuveron que desmontar dúas veces polo menos. Aquí, apretáchedes ben, eh? Oh, mira, cago. Anda. Non me compro un que puxera, como puxera. Por Paquito. A familia da Coruña, somos sete. A familia é miña. Como Tiña que meter unha Por suposto. Unha muesca para que encajara e non hubiera que andar a... Esto queda... E ya quedaba paralelo. Sí, eu non había unha oferta. Eu teño un compañero de traballo que foi. Pero os chinos é o que teñen. Xa. A semana pasada. Tamén. Ah, vache gustar, tal. Copian as cousas e aínda as copian mal. E a ver que pasa. Vale. A ver a nosa. Vale. Moi bien. E aquí revisamos xa ou non? Vamos a poder, sabes, vai pasar como a outra chica, ao final é descargar o impreso. O voso como está? Está un pouco torcido. Sí, mira. Fixamos con outra chica, foi eso, ao final descarguei o Non a ves un pouco torcida? foi ao banco pagar, e foi ao postal, nunha carta. Non é pola vista, é pola costumbre. Supoño que sí, porque fai tempo, hai que mandalo á dirección de Coruña, sabes, cada un ten Un pouquiño, verdad? un directorio no Ministerio de Justicia, se che explica todos os pasos. Un Cristo. Xa, pois a ver se lle compulso ou se lle mando unha copia. Veña, saludo. Perdón, que non estaba paralelo. Estaba un pouquiño torcido. A ver. Aí. Espera, agarro eu se queres. Ti apretas. Apreta aí xa, se queres. Vale. Ahora dalle con outro sentido, se queres. Vale. Entón, agora isto todo vai colocado por aquí, vale? Co QR mirando pa vos. Isto vai por aquí. Efectivamente. Efectivamente. Sí, aí falta unha peza todavía. Sí, pero calma, calma. Vale, eso vai montado aí. Entón, agora o que temos que facer é coller isto. Desenliádeo, porque normalmente ven así un pouco tal. Vale. E isto tendelo que colar por aí. Vale, entón, como vedes, o tubo sale para arriba. O cable vai por diante. Mira. O sea, isto telo aquí. Traes o cable pa diante e ahora mételo pola barra. A ver, que o poño do revés. Vale, isto está aquí solto. Desenliade o primeiro, para ver que está o cable recto, traédelo pa diante e coládelo por aí. Efectivamente. O tubo blanco este que ten que quedar pa parte de arriba. Vale, ahora vou. Aí. Aí, aí, aí. Sí, colo por aí. No, no, mira, polo extremo, mira. Vale, entón ahora isto por aquí e o colades por aí e queda aí no medio. Vale. Sí, sí. No, porque estádelo metendo mal. O tubo ten que quedar para arriba. Ah, vale. Entón ahora coládelo por aí. Aí, vale. Xa está, xa arreglo. Vale. Pasaba o cable Sí, por sí, aquí sí. e metimos antes de tempo. Vale. Entón, agora isto pasa por aquí. E agora mételo por aí. Vale? Vale, entón agora vamos poñer o outro extremo. Bueno, vamos colocar o motor. Así, despois non se vos baixa. Vale, mira, collede, aquí, nas vosas cos tornillos tendes unha bolsa que ten dous tornillos de métrica 4x18, así que están avellanaos. Vale. E tendes que coller este cacharro, este motor. Vale, entón, vos digo exactamente o mismo que vos dixen antes. Aquí é importante que No, uns que son negros, pero son así avellanaos. Ui, Esos. Estos. Estos que temos aquí, xa. No. Estos. Ah, estos. Encontráchelo, non? Vale, perfecto. Vale, entón, isto vai colocado aquí abaixo. Voulle dar a volta outra vez. Vai colocado debaixo desta peza. Vale? Esta varilla que sacaches desde dentro, pa que vos fagades unha idea de como vai o asunto, esta varilla vai roscada aquí. Que este é que sube o eixe Z para arriba e para baixo. Entón este motor vai colocado aí abaixo. Entón esa barra que tiña dous buratos así en horizontal, tendes que colocar este soporte aí en eses buratos. O sea, aquí de atrás, aí. Entón, cos eses dous tornillos, pois metédelos por aquí atrás e roscádelos en eses dous buratiños que ten aí. E, efectivamente, aí. Entón, claro, aquí nesta barra hai dous tornillos aí, hai dous buratos. Aquí, ¿no? Efectivamente. Así. Entón, isto vai colocado aquí. Vale. Entón, con eses dous tornillos, o que tendes que facer é roscalos aí en eses dous buratiños que había por aquí. Pero róscanse desde a parte de atrás. Sí ou no? Non lo veo. Así, mira. Eso sí, pero non vexo onde un roscalo. Ah, ali atrás. Aí en eses dous buratos. Vale, eso era o que non vía. O resto sí. Dime. Así. Sí. Supoño que isto é para conectar algún Efectivamente. Vale, tornillos. Os tornillos van por aquí, mételos por aí, e aí ten dous buratos para que enrosquedes os. Non colles os teus. No, sí, xa o vou quitar. A chave, a mesma chave que acabas de utilizar agora. Hasta que faga tope abaixo. Vas roscando hasta que che faga tope abaixo. Cando faga tope abaixo, ves que xe empeza a subir. Entón aí xa está abaixo de todo. Entón este, vos digo o mismo que no resto. Antes de apretar, Ajustar para que vaya recto, ¿no? Efectivamente. Intentei facelo tamén. A ver. Entón, isto, a forma máis fácil de saber se vai recto é mandar isto para arriba de todo. Mira, non estaba. Entón, colócalo aí arriba de todo, entón mirando así, Un nivel, pois rotando o motor xa ves un pouco como si, o sea, cando o poñes arriba de todo xa casi che vai poñer paralelo, entón aí vas apretando pouco a pouco para que che quede. E listo. Agora o último que tendes que facer para que vos quede isto fijado aquí e a varilla non se sala do sitio é apretar ese tornillito de aí pa que morda a varilla. Esta é miña. Sí. Rosca, rosca, eh? Como tiene grasa. Sí. Entón aquí, o mismo que lle dixen a ele, levantádelo ata arriba de todo e vas girando hasta que che faga tope. E aí en ese punto apretades, o sea, afloxade isto e apretádelo cando este aí colocado, porque senón vos pode quedar o motor torcido. Más, más. Menos David. Totalmente. Iso tiene que girar también. Sí, no le pasa nada. Vale, entonces lo pones ahí y ahora con la varilla aquí, ahí es donde aprietas el motor, porque ahí el motor ya sí que te va a quedar más centrado. Pilla o motor, os tornillos. É que os tornillos van por atrás, non por diante. Ah! E non me quedo. Vale. Se me dar a volta ao outro tamén para o sacar. Vai por aquí. Efectivamente. Por este lado. Nada, nos sempre. Sí, vos téndolo ben. Que pasa que eles meteron os tornillos por aquí. Ah, vale. Non gustaba, claro. Vale. Vale, entón, esto subídelo. Axudas vos aí. No, deixa que se mova. Entón agora, isto afloxades e deixades que vai un pouco ao sitio para que vos quede recto de todo. Sí, porque aquí sale un pouco. Claro. Vale. Entón, o afloxar aquí, o motor xa vai ir ao sitio e despois volvedes a apretar. Ves? Entón aí xa, agora podes apretar e listo, xa vos queda recto. Vale, cando coloquedes a... Porque dis que non ca cabeza. Non está un pouco Está torcido. Sí. Claro, está torcido porque apretaches de todo antes de tempo. Era o que miraba. Entón, ahora que está solto, Ah, ahora con el solto. mándalo para arriba de todo. Ah, vale. Bien. Entón vas roscando a barra hasta que che chega aí abaixo. E despois xa apretas cando este a barra... Sube máis. Subides o eixe para arriba de todo. Aí estás. Sube para arriba de todo. Apretaches aquí xa, non? No. Non, aí non. Vale. Vale. Entonces aí aprietas. Ya el propio peso del eje te lo va a dejar recto. Y ahí, ahora apretáis este tornillo. Vale, entonces esa pieza de aluminio, este acoplador así cilíndrico donde metisteis la varilla, tiene dos tornillos, uno arriba y uno abajo, que tenéis que apretar el de arriba. Este de aquí, tenéis que apretarlo para que la varilla no se salga del sitio. Este de aquí, lo apretáis para que la varilla no salga del sitio. Apretáis el tornillito este de aquí arriba Ah, vale. para que la varilla no se salga del sitio. Este de aquí. Está apretado? Apretado están os dous. Que Este. Sí, xa cho apretaron aquí. sí. Non? Vale, vos téndelo tamén. Este está apretado, non? Sí, vale. Este non. Sí. Vale. Entón, agora o que vamos facer é colocar o soporte do outro lado. Do outro lado. Sí, vamos sobrar tornillos, non vos preocupar. Claro, ahora hai que colocar este soporte de aquí. Pero ten chicha, esperad un segundo, que ahora vos digo. Vale, entón, antes de colocar ese soporte, tendes unha bolsiña de plástico aí que trae como unha especie de correa dentada, que a vamos colocar agora xa antes de nada. Esta bolsiña. Vale. Entón, o que vades facer é o seguinte. Vale, esta é a correa que, cando despois o motor do eixe X se mova, pois isto é o que vai facer que o eixe se desplace dereita e izquierda, vale? Entón, isto vai colocado tal que así, vale, téndelo que pasar cos dentes mirando para baixo, téndelo que pasar por aquí, por encima desa polea que ten aí o eixo do motor, sí. Sí. Sí, por encima, por encima. Si vos fai falta. Esta, mira, por aquí a ver. Ten que pasar por riba e volver por abaixo. Ten que ir por arriba e volver por abaixo. Exacto. Como? Claro, o sea, si quitáramos esta peciña de plástico onde está o QR, hai un motor e o eixe do motor ten unha polea, entón a correa ten que pasar por riba e volver por baixo da polea. É dicir, tendes a correa así, pola parte de arriba, e agora tendela que colar pola parte de abaixo. Volve por aí, mira. Creo que metemos Para allá, ¿no? Para allá, ¿no? Claro, este lado. Temos que metelo desde este lado. Efectivamente. No, a ver, podedelo meter por aquí, pero ten que ir por riba. Iba por riba. Bueno, que metemos o primeiro. Sí, pero el otro para allá, ¿no? Claro, ti coláchela por aí, pa baixo, Vale. pero ten que vir por aí. Ah, vale. Aí van. Vale, entón agora cos dentes pa baixo, Vale, hasta botas donde este cacho pa ali, máis ou menos non pasa nada. Entón agora este cólase por aí. baixo. É o mismo, Vale, para que queda vaya por cos la dentes por abaixo. Para que vaya por la Vale, así. Claro, pero o sea que ten que ir Deixo, así está perfecto, deixo así de momento. Vale. De momento sí. Efectivamente. Vale. Con los dientes para abajo, ¿verdad? Sí, perfecto. No, por aquí. Por ahí, ¿no? No, para abajo, para abajo, para abajo, por Pa aquí. abajo. Tiene que pasar por Claro, debajo. por eso. No, por aquí no, espera. Por aí. Claro, é o que eu decía, que había que subila para arriba. Ui, va, que se me engancha aí. Ah, exacto. Aí, colla. Tira dela. Que vai á dereita. Tamén Sí, ahora o colocamos dereita. Aí. Espera. Aí, vale. Ahora polea xusto. Entón tes os dous extremos así. Aquí. Perfecto. Vale. Esta está ben, vale. Entón, a parte de arriba téndela que colar por debaixo das rodas do carrito este. Téndela que colar por abaixo das rodas. O extremo de arriba, coládelo por debaixo destas dúas rodas. Ahora vos digo. Así, non? Por aquí. Sí, o sea, podedes facer dúas cousas, como fixeron ali, que sacaron o carro pa fora, meteron a correa e volveron a meter eso pa dentro. Ahora vou. Entón, o extremo de abaixo agora, que xa pasachedes por debaixo das rodas, a ver aquí, que a mí se me escapou. E agora vos digo que facedes co extremo de abaixo. Espérate, aí. Vale, entón, o extremo de abaixo, se vos fijades, o carro este, por aquí pola parte de abaixo, ten como dúas ranuras. Esas ranuras son para enganchar a correa, entón, o extremo que ven do motor, vádelo meter por unha desas ranuras, de tal forma que eu agora cando tiro deste, vedes que eso volve para lá. Vale? O sea, pola parte de abaixo do carro aquí hai dúas ranuras. Estas dúas ranuras que se ven aquí. Entón, este extremo, tráelo para aquí e colócalo así. Entón, agora este ahora podes tirar del. Espera, se saleu da polea. Saliuse da polea, aí está, sí. Pero Aí. Entón, agora queda isto tal que así, ves? Moi ben. Perfecto. Vale, téndelo, non? Este, no, de momento solo o deste lado. Por debaixo da roda. Aquí ten unha ranurilla, se lle das a Ah, volta, para enganchar, velo vale, mellor. Vale, sí, Ah, para ten unha enganchar. ranurilla aí para meter a correa. Eso, Mira. esto. Sí, esto de aquí. Ah, eso. Sí, pero no. ¿Cómo Espera, sí, espera que se saleu de aquí a correa. Aí. Así, mira. Colócala Ah, vale. así. O sea, ah, vale. Claro, E agora tiras deste. Ese xa nada. Listo. Non ves, agora cando tiras dela, xa volve para atrás. Así? Sí, pero este extremo non hai que colocalo aínda. Vale, solo este. Sí. Espera, espera. Este ten que ir o máis pegado aquí que poidas. Aí. Vale, e hai que tirar de aquí. Efectivamente. Nada, isto non está bien, non está bien. É que este non tendes que colocalo claro, aínda. É o que eu decía, ela metiu as dúas, pero eu unha sola. Sí, aí. Vale, entón solo vos queda vos un extremo colocado e o outro. Bueno, o que tiñamos mal feito. Un extremo de todo vai enganchado. Efectivamente. Vale. Aí, vale, perfecto. Vale, entón agora o que vamos facer é colocar o tensor. Vale, entón aí tendes unha bolsa como esta, que cando abrades, pois vades ter aí dentro un tornillo, máis vos vai falta un tornillo destos que utilizamos antes. Esta. Esa. Sí. Vale, entón, as cousas que vamos necesitar agora é esta peza con rodas, esa, este cacharro, máis o tornillo avellanado que viña dentro da bolsa con isto, máis un tornillo destos abombados que tiña unha arandela, que utilizamos antes para enganchar aquí. Este viña na bolsa con isto. No. Ostra. O sea, faivos falta un destes. Este. Pero aí non viña nada, eh? No. Na nosa non viña. Isto estaba así. Pois mételle un destes que che vai sobrar outro. Mételle Ai, dous espera, destes. que está aquí metido. Ah, xa me Que é o da parecía. peza. Sí. Estaba enganchado. Bueno, vamos facer falta os tres, era o que eu penso. Así. Sí. Sí, fanvos falta os tres. Estos abombados fanvos falta dous, fanvos falta dous, sobra un. Vale, e este con este. Co tensor este. Sí, vale, entón, agora o que hai que facer é este tensor, sacades a roda esta de color azul. Cando a saquedes, antes de sacala, fijadevos que esta peza solo entra aquí dentro dunha posición, é dicir, eu así podo metela, pero se a giro 180 grados non entra, vale? Entón, isto vai colocado aquí. E vedes que a peza ten aquí como unha ranura. Se vos fijades, a peza ten unha ranura. Aquí, nun lateral. Vale, pois non teño dentro aínda. Ahora che digo. Esta ranura é porque isto vai colocado así. Entón, eu desta maneira non o podo colocar, só podo colocalo desta, que é onde ten a ranura. Vale, a ranura é pa que isto cole por aí. Entón, antes de que vos poñades a montar, pa que vexades como vai isto colocado, esta peza vai montada por aquí. Vale. Vai colocada así, e esta, a ranura ese que vos decía, vai enganchada en esta peza, de tal forma que o tensor queda tal que así. O sea, da outra forma non vos vai... Podedes vos un pouco guiar, porque esta ranura, o sea, a peza ten dúas ranuras aquí nas caras laterales, se vos fijades. Vale, esas dúas ranuras ten que quedar unha mirando pa atrás e outra mirando pa arriba. E así é como encaixa. Da outra forma non encaixa. Así. Aí, e agora? Isto vai colocado aquí. Vale, pero antes de colocar o carro podedelo colocar xa, que non pasa nada. A outra peza, esperade pa colocala. Así, por aquí. Ah, coño. Vale. Vale, si ahora sí. Aí. Ahora tes que forzar aquí un pouquiño e ahora vai eso. Entón, antes de colocar a peza esa azul, por aquí, por aquí. Por aquí, por aquí. Ai, eso, iba che dicir. Eso. Ahí. Vale, entonces, antes de colocar el tensor, el consejo que yo os doy es sacar esto para afuera. Espérate a ver si. Ahí. Vale, entonces desmontáis esto, coláis la correa por aquí y lo volvéis a meter. Entonces ahora ya podéis colocar los tornillos. La correa vuelve hacia este lado para enganchar en la otra ranurilla. Metemos ya corda. Claro, porque si no luego. Y luego ya Ahí está. ya la metes en la ranura. Aí está. Y luego ya te ajusta el tensor. Vale, y ahora metéis los tornillos. Entonces lleváis desde la parte de atrás. Entonces el avellanado va por dentro, va por la parte de atrás, digamos. No, por la parte de delante, perdón. No, esta pieza va así. Así. Entonces, esto ahora va ahí. Entonces metes el avellanado por aquí y los otros dos, uno por ahí, otro por ahí. Va, el avellanado va por delante, este va por aquí. Ese vai. Y los otros dos va uno aquí y otro ahí. Vale, perfecto. Entonces, antes de apretar de todo, os digo lo mismo de antes. Aseguraros de que esto aquí está paralelo, ¿vale? Que queda bien paralelo por la parte de aquí de arriba. Leva dous, un. Sí, uno por un lado y otro por el otro. Y una vez que tengáis el tensor colocado, ya podéis enganchar el otro extremo de la correa en la otra ranura. Sí, ahora. Ahora metes, cuelas esto por aquí Sí. Lo tenía, lo que pasa que se me soltó. Y ahora esto por aquí. Pero espera, suelta, suelta, suelta este extremo, que igual es más fácil, ¿sabes? Tú lo colocas para ahí, para dentro de todo y ahora ya. Ah, non sei, eu estou facendo o que me di ela. Esto no lo vais a tener que hacer vosotros, ¿eh? Ya os llegan montadas. Ay, Pero bueno, engancha, vale. está bien para que veáis cómo se monta. Si algún momento tenéis que desmontar cualquier cosa, pues. Entonces ahora cogéis los tornillos. Y va un tornillo aquí. ¿De estos o del avellanado ese? Este va por delante. Y este va por aquí atrás. Entonces ahora aquí asegurarse de que esto está rectito por aquí arriba. Vale, entonces ahora ya puedes enganchar este extremo de la correa Ah, de la otra manera, vale, perfecto. Y ahora con la tuerquita esta la colocas ahí A ver que nos diga él. Y con esto se tensa la correa. Era el tornillito que estaba ahí. Seguramente es porque hai que jugar con el tensor, ¿verdad? Sí. Claro, ahora esto lo engancháis de aquí, de este lado, pero floja, floja. Claro, hai que aflojar para que dé el tensor. Si non nos dá para engancharlo. Y ahí está. Y ahora ya se tensa más o menos hasta que sobre un par de milímetros por aquí, más o menos. Non é. Vale, entonces ahora el tensor, dime, dime. No, digo a chave Allen, non sei. No, a chave Allen é miña. Mira, ahora hai que meter por aquí un tornillito, Y ¿no? otro por aquí, y después el avellanado va por aquí delante. Ah, vale, el avellanado es este. Sí. Vale, Entonces este va por ahí, Vale, primero esos dos. Vale. Sí, aquí. Apretáis esto hasta que salgan por aquí más o menos 2 milímetros. Lo mismo, apretáis aquí hasta que salgan un par de milímetros por aquí atrás. Apretáis aquí hasta que salga más o menos 2 milímetros por ahí atrás. Eso es para tensar la correa, digamos. Mira, non será esta tú. Porque puxeche yo eso, e eu tiño aquí. Pois sí. Vale, entón, agora o que vamos a facer é cerrar a máquina. Houston, tenemos un problema. Paso sempre con... Estás ben sabelo por se me pasa, saber como sacar. No, que a ti chega xa a máquina montada. Ah, bueno, pues entón nada. Entón, isto non vas ter que facer. Bueno, por si las moscas. Sí, si hai que Está algún mal día hai que saber as arreglar cousas. algo, hai que desmontar algunha cousa. Claro. Pa eso se monta, non por outra cousa. Vale. Ben, entón, agora o que vamos facer é colocar esta barra que apartachedes antes, que esta vai por aquí, vale? O cable ten que pasar por abaixo da barra, vale? Entón, esta vámola a colocar aquí arriba. Entón, para esta tendes que coller esta bolsa con tornillos que pon métrica 5 por 25, que vos trae tamén 5 tornillos. Entón, este lado que ten os buratos aquí rebaixados, este é o lado que vai para arriba, o sea, esta barra vai así. Entón, agora metedes os tornillos por onde están eses rebaixes. Sí. Sí, sobra uno, sí. Sí, eso se pueden apretar ya de todo. Vale, entonces colocamos ahí ahora la pantalla, el soporte de la bobina y demás, y ya hacemos un descanso. Entonces ahora y cuando acabéis de colocar esa barra, si queréis, no es obligatorio, tenéis una bolsa que trae como estas dos tapitas de plástico, que son para colocar aquí en las esquinas. Sí. Lo siguiente, esas dúas son para poñer aquí nas esquinas. Sí. Vale, entón agora vamos montar o soporte da bobina en canto acabedes. Sí. A ver, esto ao final... A ver, tendo alguén que che... Evidentemente, si te pos ti solo, toleas. Pero... Cuántos mecanos has hecho de pequeña? Ningún, que non había. No, pero ainda facendo mecanos non ten que ver, eh? Eu tuve unha muñeca que a primeira que me deron rompelle unha perna, porque sabía, quería saber o que había dentro, e a miña nai non te regalou nunca máis unha muñeca, e non me regalou. Eu en Navidades... De colores. En Navidades solo pedía Legos, a miña lista de regalos era solo Legos, pois me tuveron que axudar que non fun capaz, eh? O sea que non ten que ver, eh? Vale, entón, agora o que vamos montar é o soporte da bobina, vale? O soporte da bobina son estas dúas pezas, máis despois tendes dúas bolsas, unha que ten uns tornillos así plateados, máis dúas tuerquitas así que están nunha bolsa tamén. Entón, abrimos estas dúas Como? O soporte por arriba, pola parte de arriba. Sí, eso vai colocado aquí, así. Ah, el tornillo se atornilla. Efectivamente. O soporte da bobina vamos colocar. Esto. Vale, entón, isto que vades facer é, vades meter os tornillos aquí e vades roscar estas tuercas. Estas tuercas son unhas tuercas especiales que estas se utilizan. Ti cólalas polo raíl e cando apretas, a tuerca gírase, entón, ao apretar, ven para arriba e engancha. Entón, se vos fijades, onde está, a peza ten aquí como uns dentiños, que eses dentiños teñen que ir hacia arriba. O sea, teñen que quedar as tuercas tal que así. Vale, metedes nos dous tornillos e vos teñen que quedar as tuercas tal que así. Apreta, apreta, apreta. Acaba de apretar. Máis. Sí. Ah, bueno, puxéchelo do revés. Cala, sí? Sí. Este tiña como dos rebaixes, entón tiña que ir cos rebaixes pa arriba, non pa baixo. Por iso non che dá apretado máis. Pero non te preocupes, xa o desmontamos. Non pasa nada. Como do rebaixo. Si non teño que volver aquí despois. Ah, vale, esto do revés. Vale, Claro. vale, xa te entendo. A peza de arriba. Que xa ten aí. Ves que ten aí uns rebaixes. Ah, sí. Así damos a cabo. Aí. Sí, xa facemos nós. Sí, non te preocupes. Sigue tranquilo. Gracias. Si queredes ir, mentras ela vai apretando, tendes que colocar os tornillos así. Pero en ese sentido, ao menos mirando tanto Tendes que colocalos así, ves que queda ese resalte queda mirando hacia a chapa. Vale, son eses que tes aí. A ver, tendes que colocar as tuercas así. Pero xa agora. Sí. Sí, porque estas despois, non ves, colas para aquí. Ah, vale. E despois ao apretar gíranse. Tamén esas, verdad? Mira, esas de aí. Este vai mirando así. Ajá, vale. Pero este hai que enroscalo de todo o máximo. No, un pouquiño. Están aquí. Está bien. No, sí, pero non os apretedes de todo, deixadeos así. Vale. E agora este despois, colocádelo aquí, bueno, deste lado. E apretades. Sí, dá igual un pouco onde este. Eu normalmente cando o poño suelo botalo máis pa aquí que poida, pero dá igual. Xa está. Vale. Ou Eh? non é que hai que apretar... Hai que apretalos, ahora hai que apretalos. Estos cando os apretas, Ah, vale. ou apretalos, Claro. Claro. Se enganchan. Sí. Mas xa non... Hai dúas pezas desas. Ese Esa chave é vosa. Está bien. Ya. Sí, máis ou menos. Vale. Vale, este vai colocado, ca cara plana mirando para atrás. Da igual a posición, vale, que este un pouquiño máis pa aquí, un pouquiño máis pa lá. Ese tubo vai hacia a parte de atrás. Ves esa tapa? Ten unha tapa, esa ten unha tapa. Entón, este, sacades a tapa esta rotando, sacades a tapa esta e sale vos o tubo. Entón, este tubo queda mirando para atrás e ahora colocades a tapa e girádela. E xa se queda o tubo aí colocado. Sí. Así está ben, pero este tubo vai por aquí. E ahora metes a tapa esa e roscas. Pensé que me decías que esto estaba al revés. Aí. Perfecto. Así. Entón, métela pa dentro primeiro. Non ten que quedar ao revés. No, está ben así. E ahora aquí Que este no ao revés. girades un pouco o que teñen ao revés. Teñen a máquina, pero teñen a máquina completamente do revés. Ah, claro. Teño chave aquí si queres. Eh. E agora esto así. Efectivamente. Esta non amarrou. Hai unha guía aí. Vale, entón ahora o tubo por ese lado, metes a tapa e ahora roscas, aí estás. Vale, estamos todos. Vale, entón agora vamos facer o mismo, pero co soporte da pantalla. Ahora vamos facer o mismo, pero co soporte da pantalla, que é este de aquí. Este xa ten os tornillos aquí postos, eu perdín a miña chave, como é habitual. Non sei onde a metín. Unha, dúas, tres, catro, cinco, unha, dúas. No. Esta. No, porque tendes unha, dúas, tres, catro, cinco, tendes que ter cinco. Se alguén ten seis chaves Allen, que me avise. Temos que aflojar, non? Os Un, dous, tornillos. tres, catro, cinco. Vos tendes cinco. Vos tendes unha, dúas, tres. Aquí hai unha máis, eh? E aquí cinco. Aí tendes seis. Aí está No, pero máis. tendes. Ah, sí, tendes seis. Entón debería haber dúas iguales. Efectivamente, unha destas é miña. Vale, entón, estos son mismo. Estos tendes que afloxalos un pouquiño. E unha vez que están un pouco floxos, tendes que vir a este lado da máquina, vale, ven, onde está aquí este cable de colorines. Entón, o soporte da pantalla vai colocado aquí, que isto se o queredes quitar, tirades desto pa baixo, e vos sale esta peza, entón esta colocádela aquí. E a posición dá un pouco igual, vale? Colocade onde queirades, con tal de que este nese lateral. No, así, mira, así. É que van tamén a subir de raíz, non? Igual xa aflojou demasiado. Aí. Entón ahora apretas. Si queres, si che é máis fácil, colócalo así. Sí, vai ser mellor. Sí, aguanto che ahora. Si vos é máis fácil, podedes tumbar a máquina para colocar esa peza. Que accededes os tornillos ao revés, estás poñendo do revés. Sí, é o que Mira, ponlo a así. parte plana, non? Igual a Claro, porque esta vai colocada por este lado. Claro, sí, la parte plana. Poñede así, que vos é máis fácil. Sí. Entón esta poñédela por aí máis ou menos. E apretades os tornillos e listo. Ui, va. Vale. Vale, unha vez que teñades o soporte, o cable este vai aquí. Este ten posición, o sea que non ten duda. Non podedes enganchalo mal. Entón agora colades a pantalla por aí e xa se vos queda aí a pantalla posta. Vale, unha vez que teñades o soporte, este cable conéctase aquí pola parte de atrás e ten posición, só vos vai entrar dunha maneira, vale? E o cable ten aquí unha muesca, o conector ten aquí a mesma muesca e só vos vai conectar desa maneira, vale? Pois unha vez que o teñades, colocádela aquí, facedes presión para baixo e se queda a pantalla colocada. E con isto facemos o descanso, así, mira, así. E listo, xa se queda lista. Esto vai aquí. Ah, ese es outro final de carrera. Eso vémolo despois do descanso. Este va aquí, esa pieza. Eso é o final del carrera del eje Z, que va en este lado. Ah, va en ese lado. Pero ya lo colocamos después del descanso. No. No. Porque solo detectan este lado. No, este, Ah, porque los máximos los tiene por software. Ah, porque digo, claro, O sea, la máquina sabe que desde que en el momento en el que toca este botón de aquí se puede mover 220 milímetros. Y si se tiene que mover más, se para. Por eso te preguntaba yo, decía, Sí, ostras, sí. qué raro, que hay un final de carrera aquí Sí, que sí, no sí. esté aquí. Pero Igual que solo aquí tiene de un abajo lado. está este aquí Y abajo, aquí solo tiene atrás, no tiene delante. Ese cable después del descanso ya lo vemos. Dime. En principio parece que encaixa, pero cando apreto despois hai que soltar, ya, por aí. Hay que Pero ese no, pero os de atrás sí. Pero en principio parece que encaixa Sí, aquí, sí. pero Donde va el tornillo, ¿vale? Y esta pieza, si os fijáis, tiene aquí por la parte de dentro donde están las tuercas, tiene aquí como un resalte, que ese resalte al final lo que hace es hacer tope aquí en el perfil, ¿vale? Si yo pongo la pieza aquí apoyada contra el perfil, Ves que hace tope ahí. Vale, entonces esto va así, entonces lo colocáis aquí en el carril y lo bajáis hasta que os haga tope abajo. Y ahí apretáis los tornillos. Y lo mismo que ya dije en varias ocasiones, aseguraros de cuando lo apretéis de que esté recto, ¿vale? Tendes un problema, Houston, temos un problema. Porque isto tiña que ir por debaixo desto. O sea que vas ter que afloxar isto e colar o cable por debaixo. Esa chave era miña, creo. Sí. Vale, tendes todos. Tendes que, a vos pasouvos o mismo, tendes que socar estos 4 tornillos e colar o cable por aquí abaixo. Hostia, vale. Pero este, así. Sí, ten que estar máis así. Sí, fai tope, o sea, con este resaltiño de aquí fai tope. Quieres subir un poquito más, subimos desde aquí mejor. Mira, Esto podes apretalo ben, si queres. Mira, este non che apretou, ves? Fíjate. Velo, desde aquí arriba. Ves como está a tuerca? Ah. Tens que afloxala máis. Entón afloxala máis, entón aí, ao apretar, giras. Pero que tiene que estar abajo. Sí, abajo, abajo. Fai tope, este cousiño de aquí, Sí, fai tope. fai tope aí abaixo. Y esto está bien colocado. Sí, eso está bien. Esto está bien, esto está bien. Mira, a ver aí, que eu non sei. Está... Este... Que? Está un pouco torcido o cable. O cable está un pouco torto. Ah, viña así. Claro, por xa vos dixen antes ao metelo que vos asegurarades de que quedara o máis recto posible. É que lle facer, o sea, hai que desmontalo e hai que estiralo. No, hai que girar o conxunto todo este para que quede recto. O conxunto todo ese, da joder. Pues mira, eso no lo pillamos. Ah, vale, mira, el de ellos está súper recto. Ah, non sei mismo. Nos puxémoslo así a saco. Ya veo, ya. Pues eso, mira, se me escapó, no lo escuché para nada. Bueno, non sei. Pero para iso temos aquí a Efectivamente. Que seguramente fixo isto un millón de veces. Non con esta en concreto, pero sí. Bueno, pero sí. Hombre. Sí, bueno, almacén sí, porque, bueno, que ahora no, cuando se cambie todo, no, lo que es el rack, donde está metido en el cuarto de todo eso desaparece. Porque eso problema que tienes, que es un poco de problema, son de bueno, de aquellos que hay ahí, a día de hoy ya no hay nada. Pero si metieras algo equivalente... Tenía un gancho. Aquí. No sé, mosquito. Este era por aquí, non? Sí. Esta debía ser 2009, esta debe ser 2007, ¿no? Esta es de las primeras. Por el sistema, sí. Vale. Es otra cosa. Sí, ahora xa está mellor. Vale, tendes todo eso colocado, verdad? Ah, pois ahora tendes que coller esta bolsa que ten aí unhas cousas doradas e vades ter que coller, en concreto, unha arandelilla destas de cor azul máis un destes cacharrillos. Estamos aínda con esta prueba, Vale. porque tuvemos que... Sí, non te preocupes. Vale, entón, isto vai roscado aquí. Vedes que aquí o extrusor ten aquí un rollo no que podedes roscar. Entón roscades esta peza aí a man e roscádelo aí. Sí, roscade. O azul é pa que non se sale o tubo do sitio, ahora vos digo. Ah, vale, que eu. Por aquí, mira. Así, Por non? este. Efectivamente. É a peciña azul. A peciña azul vos digo ahora pa que é. Primeiro roscade eso. Vale, unha vez que este roscada, en esta peza que acabades de colocar, colledes o tubo este blanco, metédelo dentro, entón agora esta peza azul vai colocada aquí, que é simplemente pa que o tubo non se mova pa diante e pa atrás, senón ten un pouco de holgura e se sale así. Sí, a mosca esa dá igual en que sentido. Entón a mosquita, a peciña esta azul vai colocada aquí así. Eso son repostos. Sí. Vale, a outra peza que vos queda, esa tendela que colocar aquí. Efectivamente, entón esta vai colocada así. Entón tendela que fai vos tope con isto para baixo e tendevos que asegurar de que quede retiña. Vale, non te preocupes, xa va. Aí. Metimos a arandela, pero saliuse igual o. No, ahora sí, ahora sí. Se a metes ben, non se solta, eh? Ui. Viva. Está viva. Hai que facer forza Hai que para meter dentro. para dentro un pouquiño, sí. Aí, ahora colocas aí, efectivamente, e listo. Vale. Vale, ben, entón agora o que nos queda é conectar os cables. Entón, pa empezar, esta mangueira que ven aquí o extrusor, vedes que ten esta faja de cables que trae dous conectores grandes e un pequeno, vale? Estos cables veñen cunha etiquetita de color amarelo que ven cunhas letras, hai unha que pon unha X, unha que pon unha E, vale? Entón, a que pon a X ten que ir a este motor de aquí, esta conéctase por aquí, e conectádela aí. Ten posición, vale, o sea que solo podedes conectar dunha maneira. Tes que buscar aquí onde poña a X, que é esta. Isto pódelo abrir un pouco, si, che é máis cómodo. Entón esta vai conectada aí en ese motor. As dúas X? Ou porque hai dúas X? O grande, O grande. o grande vai conectado aquí. Ai, aquí. E o E vai conectado en este outro. O outro conector grande que hai, que pon unha E, vai conectado en este motor de aquí. En ese, efectivamente. O X é este, que é o motor que move isto de dereita a izquierda. E o E vai en este. No, tes dous X. Claro, un grande e un pequeno. Pero os conectores grandes vai, o que pon a X vai aquí, o que pon a E vai aí. Este vai aquí. E o outro vai aí dentro, efectivamente. Estamos mirando, pero non me entraron. A ver. No, este, É o X. Claro, pero hai outro que ten X que é grande, ves? X. Hai dous. Entón, este vai aquí, Así. Este vai aí dentro, e este de E vai conectado aí. Isto, si queredes, podedelo abrir un pouco, eh? E este Faltaría vos ese de aí dentro. Vale, perfecto. E X, perfecto. Ese é un pouco complicado de meter, pero entra. Mira, espera, que logo que cheo, se queres. Xa está. Que pasou? Sí. Vale. Entón, este que vos falta, este vai aquí dentro. La madre que lo mira que estaba buscando, lo encontré. Yo no lo veía, pero No. Pero yo desde aquí mejor, a lo mejor. No, no te preocupes. ¿Y el pequeñito es? El pequeñito ese, ahora os digo dónde va. Que este es. É delicado de meter, eh? Sí, no sitio. Sí, como lle poñen a tapa esta por aquí por diante, para que non poides meter a man aí. Aí está. Vale, entón agora. Dale, sin miedo. Aí está. Sí. Vale, entonces ahora vos quedan aquí na parte de abaixo estes dous cables que vendes aquí, que isto é para o IXZ, vale? Si vos fijades, o conector grande xa vos pon unha Z aquí, o conector pequeno tamén pon unha Z. Entón, O grande vai pa o motor do Z, que é este de aquí, e o pequeno iría para este end stop que acabamos de poñer de última hora. Entón, iría conectado aquí dentro. ¿Eh? De aquí estas máquinas salen montadas y no se desmontan más ya. No, pero bueno, no pasa nada. Porque para repartir tampoco entran 30 y pico impresoras en una furgoneta, o sea que. Dime. O cable este está ben por dentro, non por fora. Sí, está ben. Como te chamabas? Álvaro. Aí estás, vale. Vale, entón, agora o cable, pa que non vos quede aí todo enmarañado, pois vos veñen unhas bridas aí moi chulas. Entón o que vades facer é, pois todo isto, vámoslo embridar, e vámoslle meter unha brida así por aquí. Unha. Metedes unha brida aí así no cable, máis ou menos, e por aquí, colledes todo isto, e poñedes unha brida aquí pa que non ande aí Non sei se é así. o cable tocando o marón. Nunca sei. No, ao revés. Ao revés. Así. Sí. Vale, este vai colocado por aquí pa que non se escape o cable. Perfecto, vale. Entón, este agora colocádelo por aquí. E así xa non ando o cable solto por aí. Que é? Donde é a brida? Máis ou menos por aquí. O sea, estira ben este cable e metes unha brida por aí e listo. Porque non o metichedes ben pa dentro de todo. Hai que facer presión pa dentro. Vale. No tixeiro non hai pa cortar. Aí tendes aquí, tendes unhas tenacillas. Claro, buscando, Este estaba dicindo que cable moi meténdolo por aquí. E se vos queda aí amarrado. Vale. Este pasa por aquí, que se queda aí amarrado e queda mellor. Creo que poñémoslle. Este metédelo por aquí. Ah, eso non sabíamos nós. Este podémoslo botar así un pouco máis para atrás. Si queres podedes meterlle unha brida por aí aínda. E aquí podeslle meter outra, tirades isto para arriba e meterdes unha brida aí. Vale, por último, si queredes, que eu, isto xa é cuestión do toque de cada un, eu normalmente solo tirar desta funda para arriba e métolle outra brida aquí. Porque senón ao final acaba deshilachando a brida esa toda, o sea, a funda esa. Entón, eu métolle unha brida aquí normalmente. Entón, agora, aquí nesta outra bolsa que tendes este rollo de cartón aquí dentro, tendes unha tenacilla magnífica. Entón, os restos das bridas agora ca tenacilla, pois, cortamos por aí e listo. Vale, con esto estaría a máquina completamente montada. E agora vamos a ver aquí a cousa máis importante de toda a máquina, que é o caixón. Aquí hai un caixón, entón todo o que vos sobrou, metédelo aquí dentro. E deixades fora única e exclusivamente esta chave grande. O resto vai todo pa dentro. Como queiras. Eu normalmente o meto sin bolsa. Pero pódelo meter ca bolsa se queres. Sí, é unha adaptadora de tarxeta, sí. Esta peza azul vai aquí, isto é pa girar despois o fío manualmente, que é un pouco máis fácil giralo así. Mira, esta peza azul vai aquí. Vale, vos xa tendes. No, la espátula non entra. O cable de corriente non está aí. ¿Y el cable? Es que yo ya lo quité. No, non pasa nada, non te preocupes. Vale, esto vai aquí. Esto tamén va para dentro. Sí. Eso es una aguja de acupuntura por si os entra, os da un ataque de ansiedad con la máquina, os pincháis ahí la aguja. Sí, a espátula non entra. Vale, entón, agora o que vamos facer é apretar os carros. A ver si teño sorte unha miña. Este no. Vale, si vos fijades, vedes que o carro este móvese moito, vale, e non se debería mover tanto. A veces nótase moito en este, hai algunhas máquinas que veñen máis soltas que outras. Este, por exemplo, móvese moito, mira. Isto aquí, se os movemos, vedes que se move moitísimo. Entón, isto temos que apretalo. Entón, para apretalo, fainos falta esta chave, e isto vai da seguinte maneira. Si poñedes a máquina así de lateral, veredes que a roda esta de abaixo, por exemplo, este carro ten tres rodas, dúas arriba e unha abaixo. Pois a roda de abaixo ten como un separador que é hexagonal, entón aí podedes enganchar unha chave. Entón ese separador hexagonal é unha cousa que chama unha tuerca excéntrica. Vale, entón unha tuerca excéntrica é unha tuerca que cando ti a apretas ten un burato que vai excéntrico, como o seu propio nome indica, entón cando ti apretas o que fas é desplazar a roda pa arriba e pa baixo, é dicir, eu teño o hexagonal aquí, teño o burato aquí arriba, entón a medida que giro, se a roda está aquí, a medida que giro hexagonal, a roda describe un círculo máis grande que non girar sobre o seu propio eixe, vale? Entón, se vades apretando, isto facédeo solo os que teñades o carro floxo, por exemplo, este está ben, entón aquí non hai que tocarlle nada. Se non sería esta, verdad? Que está ben. Esta de aí abaixo, exactamente. Este como está? Este está floxo, vale? Entón, aquí a medida que lle vades dando, vedes que ahora xa non se move, vale? Entón, o punto... Este móvese? Non, este non se move. Entón, o que tendes que buscar é o seguinte, os que non se vos mova... Este... Non lle apretes. Os que non se vos mova, para comprobar si está ben apretado ou non, o que eu fago habitualmente é coller e girar unha roda destas a man. Por exemplo, esta eu estou girando aquí, pero o carro non se move. É dicir, se eu giro a roda manualmente, non chega a moverse o carro, vale? Entón eu vou ir apretando, pouco a pouco hasta que chego un punto no que cando eu giro a roda, móvese o carro. Ese é o punto que tendes que buscar, vale? Si vos girades a roda e o carro non se move, entón é que está aínda un pouco floxo, hai que apretalo un pouco máis. Entón, ahora vamos facer isto mismo que acabamos de facer aquí agora, témolo que facer con este lado, por exemplo, que este lado é simplemente apretar, o que tendes que buscar é que a máquina non faga isto. Vedes que se eu tiro de aquí para arriba e para baixo, isto móvese moito, entón hai que ir apretando esta roda hasta que isto se mova pouquiño. Por exemplo, aquí non se move, ves? Eu aquí apretei e agora xa non se move. Eso é o que tendes que buscar. Apreta máis. máis. Ahora xa non se move, aí está. Un pouco máis. No, espera. Ves que aí xa casi non se move? Eso que tens que buscar. Vale, aquí apretades este. Non, é que non afloxe nin apreta. Simplemente cambia de posición. A medida que gira, si lle das unha volta inteira, va a ver o mesmo sitio no que estaba. Claro. Sí, certo. No, no apretaste. Lo que pasa es que cambia la posición de la rueda. No tiene posición de apriete. De todas formas, esta... Que lle pasa? Non chega a apretar de todo. No. No. É cousa da máquina. O sea, aquí xa dou unha volta inteira e non chega a apretar. Sigue floxa. Bueno, xa terei que revisalo. Non sei, a mellor hai que apretar un pelín máis, pero apretei un pouco. Esta pasa yo mismo. No, aí está. Está soltando, non? É que non é apretar e soltar. É que esta tuerca, se ti lle das unha volta inteira á tuerca, A roda volve ao punto no que estaba, é dicir, ti tes a roda aquí, daslle unha volta inteira, e a roda volve a estar no mesmo sitio no que estaba. Da igual que apretes ou que afloxes. Si tiras para lá, ao mellor, tes que apretar, o sea, tes que dar máis volta para que chegue ao punto de apretar, vamos. Un cuarto, O que necesite para que ti fagas así, isto prácticamente non se mova. Eso que hai que buscar. Pa este lado. No, pa ese. Aí está. Vale. Vale. Entón, agora hai que repetir o mismo, pero aquí. Esta probablemente sea das tres a máis incómoda de apretar, porque non hai moito espacio. Entón, eu aquí sí que vos recomendo que poñades a máquina así de lateral. Normalmente as tuercas esas están do lado da pantalla, o sea, tendes que volcar a máquina para que vos quede a pantalla mirando para arriba. Entón, desde aquí accededes ás tuercas e vades apretando. Aquí, en esta, como ao final ten catro rodas, o que sí que vos recomendo é que o que lle dedes a unha, lle dedes o da arriba tamén. Non apretedes moito unha e despois ide a outra. É mellor que giredes, por exemplo, un cuarto de volta a da baixo e despois un cuarto de volta a da arriba. É dicir, ir compensando as dúas para non apretar moito unha e despois ir a outra. Efectivamente. Ten que pasar o mismo, ti tes que girar a roda ca man e tense que mover o carro. Eso que tes que buscar. Aí está. A ver. Sí. Mira, ponerlo así. Que veis las tuercas mejor. Sí, aprieta esto un poco. Sí, no, es que este le diera 3. Vale, a ver. Esto tienes que apretarlo un poco aún. Uy. Un poco más. Ahí, un poquitín más. Vale. Ahí está, esto ya está. ¿Y esta? Está muy floja. Sí. A ver. Sí, un pelín más. Aí está. Muy bien. Aí xa ves que xa non se move nada. Vale. Este apretastis, non? Estaba xa. Ben, bueno, dei un pouquiño, pero creo que está ben. Perfecto. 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 Vou a ver. Este tendes que apretarlo un pouco máis. Sí? A ver. Esta roda prácticamente se move. A ver, vamos a ver. Entón, vou moi pouco polo que di de a volta que agora parece que mellor. Que é o mesmo rollo que a outra, non? Que vas dando un pouco... Sí. As rodas non teñen o eixo no medio, entón que apretar a tuerca, claro, desplaza a roda para arriba e para baixo. Aí está. E a outra? A outra. Apretarla un pelín máis. Ah, que isto que di de girar así. Ahora sí. Sí? Sí. Haces así. A ver. Así estará ben. Hai que apretar un pelín máis. Ves que se nota que se move un pouco. Ti a que te referías? Eu isto giro un pelín pa esta dirección e o outro así. No, me refiro que se ti aquí giras, Que gires máis ou menos a mesma cantidad na outra. Nas de baixo. No, na outra, na deste lado. Quero dicir, Ah, vale. ti tes catro rodas aquí. As dúas de alá están fijas, as dúas de aquí teñen tuerca desas. Se eu apreto esta moito e esta non lla toco, ao final tampouco sabes exactamente hasta que punto apretaches esta, porque cando apretes a de diante vaiche afectar na de atrás. Me refiro a que si lle das unha volta enteira a esta, darlle unha volta enteira. Bueno, unha volta enteira no, pero STL se llaman, a ver. Bueno, pero é o que dicía eu. El tirou agora pa aquí e na outra tirou pa lá. Para compensar un lado máis do outro. Aí está, ahora sí. Ahora está. Vale, entón agora xa podemos enchufar as máquinas. Vale. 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 Bueno, estades todos aprobados. De momento. Vale, entón, vamos facer agora dúas cousas e unha vez que acabemos esas dúas cousas, poñemos as máquinas a imprimir. Entón, eh? As hamburguesas despois pa a hora de comer. Reiraste, pero unha vez fun a feria, unha vez fun á feria. Ai, sí. Vouche contar unha anécdota. Unha vez fun a unha feria a Bilbao, salindo do hotel non chovía, e a medio camiño, tiña como 15 minutos andando, e a medio camiño púxose a chover, pero adiós, non levaba nin paraguas nin gaitas. E cheguei empapao non, o seguinte. Pois cando cheguei ali, collín a máquina, puxen a cama a 60 grados, puxen o abrigo en riba e sequei o abrigo en riba da cama da impresora. Bueno, oye, hai que dar utilidade. Home. Vale, entón, agora, o que vamos facer é, por un lado, vouvos explicar como funciona o menú da pantalla da máquina, e despois vouvos enseñar como se carga o filamento na impresora e como se nivela a bandexa, vale? E despois deso xa poñemos cousas a imprimir. Entón, tendes todos enchufado, non? Pois encendemos, bueno, non sei se estaba encendida. Estaba encendida, vale. Pois encendemos a máquina. Aquí atrás. Aquí atrás. Aí, e ahora están todos encendidos. Vale, entón aí vedes que na pantalla da máquina temos un menú que ten catro opcións. Unha que pon print, unha que pon prepare, unha que pon control e unha que pon info. Vale. No menú de control, xa vos digo que é no que menos vamos tocar. De feito, vos recomendaría que vos mantuveredes alexados dese menú, porque podedes cambiar parámetros aí que despois van a afectar en como pode chegar a imprimir a máquina. Entón, é mellor que ese menú este completamente vetado, vale? O idioma solo ten inglés ou chino. Si te manejas en chino, eu cambio a chino, pero si no, mellor en inglés. Cambiar idioma sería aí, pois. Sí, ahora vou a eso. Vale, entón nada, simplemente ese menú de control, intentade non tocar moito aí en ese menú, vale? Entón, bueno, o primeiro que temos aquí arriba, que é o menú de print, pois, como vos poderedes imaginar, en ese menú é onde vai salir calquer cousa que querades poñer a imprimir cando metades a tarjeta SD, pois todo o que este dentro da tarjeta vai a salir en ese menú de print. Entón, se facedes un clic no botón, pois salirá unha lista, ahora non sale nada porque non están a... No, é co botón, pulsas o botón. Efectivamente, aí pinchas e xa che entra no menú. Entón, ahora mismo nese menú non aparece nada porque non está a tarjeta metida, pero despois cando metamos a tarjeta vai aparecer un ficheiro que xa está preconfigurado, vale? Entón, para volver para atrás, dadeslle outro clic e volvedes ao menú de back. Despois, á dereita dese tendes o menú de prepare, vale? En ese menú de prepare é onde vos podedes, como o seu propio nome indica, preparar a máquina para imprimir. Inda que este paso non é necesario, porque xa cando poñamos cousas a imprimir xa veredes que fai a preparación de maneira automática, pero bueno, o menú está aí por si. Típica manía de moita xente, manía, entre comillas, de moita xente é: vale, quero poñer a imprimir. Non quero esperar a que a máquina se quenza para poñer a imprimir. Entón, veño aquí, doulle no menú de prepare, que ten unha opción que vos vou enseñar ahora para prequentar a máquina. Entón, unha vez que prequento, vou ao meu ordenador, genero o fichero, volvo, e cando volvo a máquina xa está a temperatura. Entón, non teño que esperar 2 minutos para que a máquina empece, vale? Ese sería o caso máis típico. Entón, se facedes un clic aí, veredes que vos salen varias cousas. Vos sale un menú de Move, que se facedes clic en el, o primeiro que vai facer a máquina vai se quedar a pantalla aí como bloqueada, e a máquina vai facer un homing, que é o que está facendo agora. Vai buscar ese punto de origen que vos comentaba antes, vai no ir buscando en cada un dos tres eixes, e cando encontre vai separar. E no momento no que o encontre xa vos deixará mover a vos manualmente a máquina desde a pantalla. Sí, a ver, metes o dedo aquí e para. Xa, non pasa nada. Si ahora simplemente vámoslo a mover un pouco para que vexades como se mova. Vale, os que estedes abaixo xa, a esta ainda non chegou, veredes que cando chega abaixo de todo, se cambia a imagen da pantalla. Entón, se lle volvedes a dar a Move, veredes que vos sale un rollo aí que pon Move X, Move Y, Move Z, Move E, creo, Extruder. Vale, entonces, o X, o Y e o Z agora mismo podedelos mover. Se vos seleccionades un deles e xogades ca ruleta, veredes que os eixes se moven. Vale, eu pulso no X, por exemplo, e vou movendo a ruleta e vedes que os eixes se moven manualmente. Vale. Estás dando o... Ah, está che facendo homing outra vez. Non se menea. Se parou aí. Empezou a bajar, llegou a ese punto e parou. Igual, sabes, igual, claro, como lle tocaches ti aquí a man... Non toqué. Pero antes, cando lle dixes a primeira vez... No. Ah, non chegaras a darlle? Vale, pois dalle outra vez. Dalle aí a Move. Ahora sí. Ah, no, o Z. Algo che fixo o Z. O Z non che está funcionando ben. Aí está. Debía estar o cable... Ah, no. Baixa hasta aí. Temos dúas defectuosas aquí, creo. Ah, sí. Está costando un pouco baixar. Hai que darle máis de 2 segundos. Sí, pois non digo nada. Queremos que prepare, Bueno, muy abajo temos, nosotros no. esta pieza comparado con el resto. Lo que Esa. es la abrazadera. No, está máis ou menos igual en todas. Para que alguno está moi arriba, aquela está la abrazadera casi agarrando un punto del motor, aquellos a nada que tienen por aí. Ah, xa sei por que non vos va, non vos vai. Espera un momento. Porque os chinos ás veces tamén se equivocan. Non nos bajó de todo porque, como le tocamos aí antes, pues non baja de todo. Pero esa peza non ten que estar abaixo de todo, non? No. Nós temos tamén abaixo de todo, creo, eh? Saca para arriba. Baixa un poquinho máis. Sube ahora. Aí, por aí, máis ou menos. Non pode tocar abaixo esa peza. Claro, a ver, si toca abaixo, o problema que tes é que roza co motor. Ah, pois nós temos que tocar, claro. Non debería estar abaixo de todo. Nós tamén debe estar, non? Y tan Si arriba non- non está casi moi en el borde. No, non lle pasa nada. É que mira, si te fijas aquí no motor, mira. Ves que está rozado aquí? Pois claro, está girando, está intentando girar e roza contra o aluminio. No, pero o voso non toca, eh. O voso está ben. Sí. O sea, o voso parouse aí arriba porque antes lle tocamos aí no botón, non por outra cousa, non ves, o voso vai ben. O dele sí que ve moi mal. Vale, o resto están todos correctos. O Z debe facer como se engancha, verdad? Dalle, que se queda. Aí está, aí está. Mellor apretamos moito aquí. A ver. Ahora sí. Vale. Seguinte, bueno, xa vedes que vos deixa mover, si probades cos tres, vos deixa mover os tres. O extrusor non vos lo vai deixar mover si o fusor non está quente. Porque, lógicamente, si nos intentamos fundir, o sea, extruir plástico sin que o fusor este quente, non vai ser capaz de fundilo, co cal non vos vai deixar, xa por seguridade, non vos deixa, inde que queirades movelo, non vos vai deixar porque o extrusor está frío, vale? Despois, tendes unha opción aquí, debaixo da de Move, que se chama Disable Steppers, vale? Esa opción está aí porque os motores paso a paso, que son os motores que moven todo isto, vale? O motor este que leva aquí o eixo X, o que leva o eixo Z, esos son motores paso a paso. Entón, estos motores, cando ti lles mandas corrente, é dicir, cando os moves, quédanse bloqueados, é dicir, eu movín o X antes, e vedes que non son capaz de mover isto a man, vale, porque está bloqueado. Se eu pulso nesta opción de Disable Steppers, vedes que o podo mover a man, vale? Entón, esa opción está aí para que desbloqueedes. Se facedes un homing ou que sea, vaise quedar todo bloqueado, entón, cando lle dedes a Disable Steppers, fai clic. E para volver a bloquear? Para volver a bloquear tes que movelo. O sea, no momento no que se move, quédase bloqueado outra vez. Pero esa opción está aí para o tema do nivelado, que ahora vades saber que para o nivelado, por exemplo, é moi cómodo. Vale. No, si fas o homing, no. Ahora deixo mover, pero si eu veño aquí, por exemplo, prepare, e ahora veño a move e movo X un pouquiño, Vale. Ahora xa vai bloquear. Ahora xa non podo. Vale. Vale. Entón, a seguinte opción que tendes nese menú é unha que pon auto-home. Pois o auto-home é para facer o que fixo ao principio cando quixechedes movela, que buscou o punto cero, pois eso é o auto-home. Cando lle dedes, pois vai buscar ese punto cero igual que antes, vale? Despois, tendes unha opción aí debaixo desa, xusto, que se chama Set Home Offsets, que esa tamén vos vou dicir que teñades cuidado con ela, porque eso que vai facer é que si eu, por exemplo, cargar o fío, eu non sei por que non teño espátula, pero antes tiña espátula, non sei onde metín, pero aquí. Vale. Entón, si queredes, por ver un pouco como se estrulle, o mellor pois é máis cómodo ir ao menú de prepare e mover o eixe Z un pouco para arriba para que vexades o fío salir. Entón, move o 100 milímetros para arriba ou así, un pouco para que vexas o fío salir pola boquilla, máis que nada. Vale, entón o que vades abrir este... Espera, que ahora che digo por onde se mete. Entón tendes este rollo de filamento que ven aí de muestra. Entón o primeiro que vos recomendo que fagades é endereitalo, porque este ven super enrevesado sempre. Entón endereitado así un pouco. Vale, endereitades, non sei, un cachiño así, máis ou menos, vale? Entón, isto agora, vou poñer a máquina así de medio lado para que o vexades, ou para atrás directamente. Vale, entón eu agora o fío, o que vou ter que facer é metelo o extrusor este aquí, vale, onde está a rodiña esta, ten un buratiño. Vinde pa aquí se queredes, que o vades ver de cerca mellor, e despois probades. Sí. A veces da guerra, aviso. Vale, entón, isto ten que meterse por ese buratiño que hai aí. Vale, e ten que entrar, podedes apretar esta palanca se apretades, vedes que se move esta roda, co cal me queda libre o fío. Entón, isto hai veces que costa metelo, sobre todo con este rollo que ven así moi tal, entón eu moitas veces o que fago pa colalo é giralo así un pouco por laterales, entón aí xa se colou, por exemplo, e vedes que vai indo por aí polo tubo. Entón, vadelo metendo aí e tendeslo que ir metendo hasta que vexades que sale fío pola boquilla. Aí, por exemplo, xa sale fío pola boquilla, vale? Entón, ahora, probade a meter e sacar o filamento así varias veces para coller un pouco a costumbre. Trucos que podedes utilizar. Si queredes, ca tenacilla esta, o que podedes é cortar a punta en vez de deixala recta, cortádela con un pouquiño de ángulo e a veces é un pouco máis fácil de metelo polo tubo. A finalidade desto? A finalidade desto é, ves que isto, cando o apretas, Ah, pa que deixa pase. de morder contra a roda Vale, dentada do pois espera, extrusor. Sara, dalle. Apreta. Aí. Ui, non apreta. Entrou, mira, espera, Entrou, pero non pasa de aí. Déixame a tenacilla. Joder, isto non é así a carreira. No, pero é polo rollo este de fío, non é por outra cousa. Fas así. Entón, eu o que fago é darlle unhas voltas aí. Non pasa de... Ai, Va, se va non lle falta nada, eh? Pero non engancha. Ai, ai, ai. Apreta, solta un pouco. A veces é máis fácil metelo así con isto que Porque isto ao final, que lle fai? É embellecedor. Algo fai. Que embellecedor. Esto, Bueno, esto é para giralo ti a man, Ah, en vez de que o gire a máquina. Ai, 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 Aí está, ah. aí entrou. Xa vos digo, eso probade varias veces porque Carais. ao principio vai vos resultar complicado. Unha vez que tal, metédolo a primeira, vamos, pero Aquí. Ah, esto se pasou. Ese ten que pasar por aí, pero non dá pasar agora. Entrarán? Ai, Si, entrar entrou, pero non dá pasado para lá. Joder. Non é... No, non é fácil metelo. Non é. Ahora sí. Vale. Muy bien. Y aquí ponemos el, ¿no? Sí, bueno, este o rollo este casi vos recomendo que o deixedes en riba da mesa, que non o coloquedes aquí, porque senón vais en liar todo, porque isto como ven así daquela maneira, é mellor que o deixedes aí solto. Non pasa nada, si hai fío de sobra. Sí. Será por algo de estar quente? No, pasa que isto, a ver, si hai veces que parte porque ven con humedad, entón parte. Dalle, que eu Xa quitache, non? Sí. Non sairía, pero así ben. Hai que rotala toda hasta que chega aquí abaixo. Efectivamente, non vadeslle dando Sí, no, está. hasta que bote. Sí. Non, estoulle dando, sí. No, estoulle dando ben. Sí? Sí. Aí está. Ah, ok. Vale. Entón probade a sacalo e metedelo varias veces, pois xa vos digo, é complicado, ao principio costa. Unha vez que colledes a costumbre, xa o metedes e o sacades fácil, pero Cortamos o fío así na bobina. Eu este o deixaría aquí porque se non vaise vos enliar todo, é mellor deixalo enriba da mesa. Porque aquí enlíase todo e xa pasou a semana pasada hubo 3 ou 4 personas que lle quedou fíxolle un nudo aí fuerte e despois hubo que parar o gato que se quedou aí imprimindo e movede, si queredes podedes mover un pouco o Z. Para levantalo, non? Claro. É vos máis cómodo para mirar cando está botando e cando non. Agora, si vos fijades, esta roda vai como a toques. A pesar de que non movichedes o extrusor en ningún momento, vai como a toques. Entón, si na pantalla lle dades a opción aquela de Disable Steppers, veredes que isto agora vai moito máis suave. Aquí. Espera, mete para dentro, non? Vale. Si lle dades a Disable Steppers, ahora vai moito máis suave, ves que xa non vai a toques. Non empuja, non sale pola boquilla. Si sale pola boquilla non lle pasa nada. Entón aí, isto é pa girar pa girar a man o motor pa que sala o fío. Exacto. Ves, vedes que vai como a golpe? Fai como un ta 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 ta. Pois isto aquí, si lle das agora a Disable Steppers, ahora vai ir moito máis suave, ves? Porque xa non está o motor enganchado. Botou? Ou non botou? Botou. Ah, sí, aí ten. Vale, entón, probade, sacade o fío ahora pa fora de todo, volvédelo meter e probades 3 ou 4 veces pa acostumbrarvos a sacar e meter o fío, porque xa vos digo que ao principio é complicado. O que si vades facer, agora, cando saquedes o fío de fora de todo, vadeslle cortar a punta outra vez e vadelo volver a colocar. Aí nas bolsas esas. Ahora, pa sacalo, apretades a palanca esta e tirades del pa atrás, e xa sale. Fixáchedes vos pa sacalo? Eso que apretaba eu a tiras para atrás. Tira, aperta forte. E agora volvo a probar. Vale, isto pa sacalo, apretades aquí forte e tirades del pa atrás, e xa sale. E ahora volvédelo colocar. Tes ganas de ler? Entrou? Vale, perfecto. Vale. Entón, agora... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. De todas formas, xa vos digo, isto despois cando vos entreguen as máquinas, vos van deixar tamén unha serie de vídeos con certas cousas de, bueno, un vídeo de como se nivela a máquina, como se carga o fío, e cousas dese estilo que teñades que facer de maneira habitual, pa que vos quede aí un vídeo por si non vos acordades, porque como despois as máquinas hasta enero ou así non vos as van entregar, pois pa que despois podedes volver a mirar como se facía, vale? Entón agora vamos a utilizar unha ferramenta super sofisticada para nivelar a máquina, que é un folio A4 de toda a vida, é a herramienta máis sofisticada do día de hoxe. Un folio A4 sempre ben para nivelar a máquina. Volvémolo a poñer en autohome? Sí, dádelle autohome se queredes. Vale. Entón, vamos a utilizar un folio para nivelar a máquina. O que vos vou dicir é, a máquina, se vos fijades, ten nas esquinas, ten unhas rodiñas aquí abaixo, vale? Que outro día hubo moita confusión con isto. Estas rodas, se vos fijades, as mirades, veredes que teñen unhas flechas e unhas letras que poñen up e down, vale? Entón, esa roda, ti, a medida que apretas ou afloxas, a cama sube ou baixa. Entón, si vos queredes levantar a cama porque queda moi lexos da boquilla, pois o que teredes que facer é girar a roda no sentido onde poña up. Vale, si queredes separala da boquilla porque está moi pegada, pois teredes que facer o contrario, teredes que girar hacia onde pon down. Vale, que en este caso é, si apretades o tornillo, digamos, se eu fago este gesto de apretar, digamos no sentido antihorario, a cama vai baixar, porque ao final o que estou teño un muelle e ao apretar a tuerca o que vou facer é tirar da cama para baixo. Se afloxo, a cama vai subir para arriba, porque ese muelle vai se expandir máis, entón vaime levantar a cama. Entón, o que vamos facer é poñer o folio aquí en riba e darlle a autohome. Up é para subir. E down é para baixar. Pero estou baixando en vez de subir. Estou dando en dirección up. No, dirección up é para ali. Dirección down é para aquí. Aí está subindo. Vale. Entón, o que tendes que facer é, unha vez que faga autohome, dádelle a disable steppers para poder mover os carros ca man, que é un pouco máis cómodo. E vamos facer o seguinte. O folio ten que estar metido entre a boquilla e o cristal, vale? Eu teño que ir afloxando esas roscas nas esquinas, o sea, ahora, por exemplo, a máquina cando se para está en esta esquina, entón, o que vou facer é meter, dalle a disable steppers, vou meter a boquilla un pouco para dentro e a cama un pouco para ali. Vale, de tal forma que a boquilla queda completamente en riba do cristal, entón vou meter o folio debaixo, e o que teño que buscar é un punto no que eu movendo o folio pa diante e pa atrás note un pequeno roce. Entón, vou ir afloxando aquí. E aí, por exemplo, aí apretei moito e agora o folio non vai suave. Entón, teño que ir xogando ca roda hasta que eu note isto que notades aquí, movede o folio para diante e para atrás. Y la rueda da igual una que otra. Espera, no, cada unha na súa esquina. Eso que se nota cando vos movedes o folio ahora un pouquiño para diante e para atrás, é o que hai que buscar. É dicir, hai que notar como que o folio roza ca boquilla cando ti o moves para dentro e para fora, pero tendes que ser capaces de movelo. Así máis ou menos, unha cousa que queda así no centro para despois empezar a. Normalmente se fai nas esquinas, entón tendes que poñer máis ou menos aí. Cando empecedes a nivelar, pois ten que estar en esa esquina, cando acabedes esa esquina pasades a esta, despois a esta, despois a esta, e despois repetimos unha volta inteira. Porque o plato ven desnivelado de fábrica, entón tes que nivelalo. E como sabemos que está nivelado? Porque co folio este, cando metes o folio, mira, cando lle das aquí, daslle aquí auto home. Entón a máquina vai baixar. Sacadelle este fío de aquí. Me fijar aquí. Vale, entón vamos baixar aí. Está libre a primeira vez, xa queda. Sí, a veces desaxústase, hai que volver a axustala. Vale, entón aquí damos a disable steppers, entón agora isto movédelo un pouco para aí, isto un pouco para diante, de tal forma que a boquilla queda completamente en riba do cristal. Entón agora, con estas rodas, vas afloxando, e a cama ves que vai subindo. Si chega un punto, un segundo, eh? Si chega un punto que vos afloxades unha tuerca dunha esquina e a cama non sube máis, é que tendes que afloxar o resto de tuercas. Porque por moito que afloxedes esta de aquí, non vai subir máis porque esta é a que está mantendo a cama máis abaixo. Entón, tendes que afloxar todas un pouquiño. Claro, tendes que afloxar todas un pouquiño pa que suba. Esta, por exemplo, está moi apretada tamén. Están todas moi apretadas. Claro, porque veñen así xa de fábrica pa que non se desmonte. Esa afloxa esa máis, a esa está apretando, tes que afloxala. Agora, é parar. Apretar e parar. Espera, dalle aquí a disable steppers. Entón moves isto un pouco pa aquí e eso un pouco pa aí. Entón co folio, se sacas o folio de momento, aí podes ir afloxando. Vos fijadevos aquí, non ves que pon up? E pon up hacia este lado, entón vas lle dando pa aquí, entón aí a cama vai subindo. Hai que afloxalo en vez de apretar, que foi o que fixemos nós. Entón aí, por exemplo, o folio non se move, ves? Entón eu agora vou ir apretando pouco a pouco. E o que tendes que buscar é esta sensación. Movede o folio aí, agarra de folio, movédeo. Vale, que roza un pouco, pero non chega a quedarse apretado. Cal é o obxectivo ahora entonces? Que quede un pequeno espacio como está agora? Efectivamente. O obxectivo é o seguinte. Isto hai que facelo nas catro esquinas, verdad? Sí. O obxectivo é o seguinte, mira, vamos a afloxar todas un pouco. Están todas moi apretadas. Entón, ahora vou ir afloxando aquí, mira. O obxectivo é Te toco o papel. este. Mira, ahora o folio non se move, ves que me costa moito, entón teño que ir apretando pouco a pouco hasta que notes esto. Que roza pero que se mueva el folio. Agarrade o folio e movedeo pa diante e pa atrás. Notas que como que roza un pouco. Entón esa é a sensación que hai que notar, que roza un pouquiño o folio. Entón unha vez que acabas en esta esquina, tes que vir e saltar a esta e buscar o mismo punto en esta esquina. Entón hai que ir afloxando esta. É que entendí o concepto subir e baixar, pero non a razón de ser, ou así. Sí. Entonces, ahora xa sí. E ahora aquí, por exemplo, isto non se move, entón vou apertando pouco a pouco hasta que note o mismo. Queres, facemos ahora nós os dous. Sí, ahora hai que ir facendo nas catro esquinas. Entón, facedes o mismo nas catro esquinas. Unha vez que facedes eso nas catro esquinas, dades unha segunda volta. Porque o que fuches apretando, afloxando polo camiño e apretando, vaiche modificar en certo punto o punto inicial. Entón, eu normalmente dou unha volta, digamos, a grosso modo, despois unha volta pa axustar fino. Que? Como vamos? Está no que ter que. O sea, non pódelo calibrar en quente ou en frío, da igual. Non importa. Pero aquí hai que afloxar un poquiño máis. Aí, o que se ten que notar é isto. Riqui, riqui, riqui. Probade E aí, ahora en todas probade as si queredes esquinas. pa notar o que se... Claro, ahora hai que facer o mismo nas catro esquinas. Facemos unha volta, facemos unha volta polas catro esquinas. Era mellor, digo eu, Dime. un nivel aquí en cada punto. Xa estaba, un nivelillo aí. No, porque non ten que ver co nivel. Porque se ti tes a mesa desnivelada, a máquina vai estar igual de desnivelada que está a mesa. Isto ten que estar paralelo a isto, Bueno, non á mesa. Se ti pos un nivel aquí, o nivel vai che reflejar o nivel da mesa, non o nivel da máquina. Terías que nivelar a máquina primeiro para despois nivelar a cama. O sea, ti realmente o único que estás buscando aquí é que isto estea en horizontal, a base este completamente paralela ao fusor, que o fusor se move en X e en Y. Ahora está flojo aí. Claro, que hai que dar dúas voltas. Primeiro das unha, e cando acabas unha, o que tocaches aquí, tocaches aquí, tocaches aquí, volve a afectar no resto. No, hai que dar dúas voltas. Dades unha volta primeiro e despois dades unha volta para acabar de axustar. A ver, bota pa lá, bota pa atrás. A ver, Dime. Teño tres esquinas que están ben ajustadas, pero con esta non dou. Pois está a tope, A mí xa. pasa o mismo. Como que non podo, non se solta. Claro, a mí pasa igual. Aí Moito está que ben. toco aquí, Aquí está un pouco apretada. O sea, un pouco floxa demais. Aquí non roza. Aí. Sí, pero sin embargo na outra roza seguido. Aquí roza moito, sí. Verdad? No, ahora vai costar meter o bolo. Está roza moito aí. Sí, verdad? Sí. Pero están igual. Pero bueno, esta tamén ten o rollo de que esta roda non se pode apretar, que esta roda voulle ter que cambiar, o sea que tampouco te fíes moito. Que o mellor que había que facer era afloxar esta, pero claro, como se A ver, esta aquí agora, porque tes todos bastante apretados, entonces hasta certo punto poderíamos subir isto un pouquiño para que teñes un pouco máis de margen, sabes? Para que non che roce aquí moito, pero bueno, como o gato que vamos poñer a imprimir agora, vais imprimir aquí no medio, a verdad é que non vamos ter moito problema, porque está bastante, aí no medio está bastante ben, vamos. O sea que deixo así. Ah, de todas formas aquí falta un tornillo, para que me dou conta. Están aquí. Un destes. Non, creo que non temos mal, eh. En donde falta un A parte tornillo. aquí parece que non Aquí atrás. Non meto Sí, no move. Si vemos que non dan metido o folio, subimos a man a Z, non? No, apreto o tornillo. É que parecía que estaba aquí ben nivelada, ahora despois viñamos pa aquí e non estaba... Non se Claro, movía o porque isto é o que che digo, o que fas en unha esquina afecta ás outras esquinas. Aí xa non toca. É que Aí fixemos está. os tachos. Apretei un pouquiño, dinlle hacia down pa que baixara un pouquiño a... Así vale, así Sí. é como debería. Ahora Sí. vamos pa aquí. Aí roza moito, Teño entón hai que darlle a down, que é así. E aí non debería rozar xa, E ahora un pouquiño máis. Así. Sí. Vale. E ahora volvemos pa Ahora volves á esquina inicial, Isto podía ser. Está bastante ben. Aí roza moito, entón ahora tes que retocar esa esquina inicial. Por iso vos digo, dades unha primeira pasada e despois dades unha segunda para acabar de axustar ben ben. Mira aquí a ver como estamos. Deixame, quítame o folio, que a min xa non me fai falta folio. Teño ollo entrenado. Vale. Sí. Vale. Vale. Es que tengo el ojo entrenado ya. No, ya. Está bien, está bien. Vale. A ver. En que grado ten que estar apretado ou non? Como en que grado? Claro, o sea, ti na tuerca Sí. pode pasar de maneira máis holgada ou non. Elas ahora mismo, por exemplo, tiñeno bastante apretado. Nós Sí. tamén o temos apretado. A ver, esto ahora mismo está floxo. Vale. Sí, Entón, pero o punto é... Que rasque algo. Si dou... Madre mía. Mira, aquí está moi apretado. Entón, o punto é ese. Probade e notade o que se... Sí, vale, bien, e ahora para lá. Dis aí. Ai, Dios. Dalle para lá. Tira para lá o uso. E ahora aí está moi apretado. A ver. Bueno, No, está ben. está ben. Vale, e ahora como controlamos estas dúas? Pois ahora vas para atrás. Ai, nena. Este, por exemplo, está moi apretada. Claro, non digamos a plancha de abaixo, que es que isto. E rayámolo, eh? Rayámolo un pouco. Non pasa nada. Non pasa nada. Vai rayada redondela. Esta era de redondela. Sí. Pois que viñeran ao curso a rayar eles, non? Están ali. Sí, que están. Se la cambiamos. Non lle pasa nada que se raye. É normal que se raye, vamos. A ver. Vale. Esto hai que hacerlo cuántas veces? O sea, una vez Cando se desnivela, non é sempre, eh. En que momento sabemos que se desnivela? Cando Pois cando ti vexas que a peza non se queda pegada no cristal, eso vos lo explico despois pola tarde. Ah, vale, bien. Eso é importante. Vale, aí estaría. Vale, pois vamos a ver. A ver. Claro, o punto... O punto, penso que o tendes ben, vos, en concreto. Sabes eso, si rasca Aí non, aí, aquí ahora mismo, o sea, ahora por exemplo non rasca. Esta por exemplo non rasca, entón o punto é este. Que é máis que hasta que se nota como que o folio vai en plan a golpe, sabes? Que non vai suave, digamos. Só podelo mover a man, que acabas antes movendo a man, eh. Sí, si das aquí a Disable Steppers... Ah, pensei que non subía e baixaba tamén. No, mira, si lle das a Disable Steppers, non ves, móvelo a man, entón é máis cómodo. Vale. Entón aquí fas o mismo. A este, por exemplo, non entra, entón hai que darlle hacia down, que pa aquí. Entón, ahora aí vas axustando pouco a pouco. Por aí. Entón, o mismo que dese lado. Sí, aí movendo, ahora. Esta vai suave, tes que afloxar. Mais. Un poquiño, un pouco, pasácheste aí xa. Un poquiño máis, dalle. Un poquiño máis, un poquiño máis. Un poquiño máis. Vale, por aí. E agora volves a esta esquina. E aquí apreto un pouquiño para que baixe. Ah, non. Vale, si, non, estabas ben, estabas ben. Un pouquiño menos. Dalle hacia este lado, un pouquiño menos, un pouquiño menos, un pouquiño menos, vale, por aí. Vale, entón, agora, colledes o lector de tarjetas que vos viña, e aquí tendes unha tarjeta micro SD. Vale, entón esta tarjeta micro SD, si poñedes a máquina aquí, mirando pa diante, que vos la vou poñer, vale, aquí deste lado, onde está a pegatina esta de CEMIT, tendes un lector de tarjetas, vale? Importante, a tarjeta se coloca cas pistas mirando po teito. Non a metades ao revés, que estropéase o lector, vale? Entón, cas pistas mirando pa arriba, metedes a tarjeta aquí e a tarjeta ten que facer clic, vale? O sea, dadeslle unha vez pa que se quede, pa que se vamos, que é unha tarjeta destas que ti lle das e che saca a tarjeta pa fora, vamos. Entón, tendes que pulsar pa dentro. As pistas mirando po teito, sí. Vale, entón, cando teñades a tarjeta posta, vades vos ir ao menú de print. E vedes que aí ahora no menú de print hai un ficheiro que se chama cat-3.5h. Pois dadeslle un clic aí, sacades o folio, Dadeslle un clic. Ahora xa está todo feito. Ahora xa non hai que facer nada, ahora xa ela traballa sola. De feito, se vos fixachedes, cando lle dichedes clic, na pantalla se puso a quentar a... Bueno, xa estaba quente, vamos, pero se non, se houvese posto a quentar a máquina. Unha vez que, o sea, ahora que pasen un par de segundos, fará o homing outra vez e empezará a imprimir. Pero hai que darlle. Ah, no. Hai que ir ao ficheiro e darlle. Sí. Claro, non lle dei. Dámoslle, non? Dalle, dalle. Vamos. Aí estás. Vale, aquí xa van a empezar. E isto canto, máis ou menos, canto lle pode? 3 horas e media dura este gato. Sí. Pero porque é un gato que ten bastante nivel de detalle. Nos vamos a comer e cando volvamos está hecho. Efectivamente, no, é que eso que fixemos outro día. Creo que solo es para guardar la tarjeta. Eso é un lector, por si no ordenador que tes na aula non tes lector de tarjetas, pois ten un USB. Abres aí e ten un USB. Vale, entón... Ten que quedarse pegado, se non se queda pegado é que está moi abaixo. Vale, esta... Bueno, claro, este eu non a nivelei, entón non vai imprimir na vida. A figura é un gato, é o mítico gato este que fai así co brazo. Vale. El despois creo que volve a comprobar. Buah, pero sodes uns profesionales nivelando, eh. Me cago. O outro día houbo que renivelar tres ou catro, eh. Aquí non hai que renivelar ningunha. Vale. Perfecto. Que hora é? No, non creo, que hora é? 1:30. Por certo, antes que preguntaban por aí, a ver, o que me esta compañeira dixo se non podíamos vir ás 3:30 e marchar ás 7:30 en vez de vir ás 4. Entón, a mí a orden que me deron é que se faga unha votación. Si todo o mundo está de acordo, que podemos vir ás 3:30. Se hai solo un que di que no, que prefire vir ás 4, pois que temos que vir ás 4. Entón, aí decidides vos, si queredes vir ás 3:30 ou si queredes vir ás 4. A min dame igual vir ás 3:30 que vir ás 4. Si todos estades de acordo, pois vimos ás 3:30 en vez das 4. Está todo o mundo de acordo? Sí, non, pero temos que salir xa salir. A que horas marchamos agora? Ás 2:00? Ás 2:00, sí. Bueno, vai depender de onde vayamos a comer. A ver, aí non sei como estará a cafetería de aquí, pero... Outro día. A ver, nos outro día, ás 3:30, bueno, nós aínda paramos ali. Sí, en principio debería darche tempo de sobra, quero dicir, inda que salas de aquí e vayas, non sei, aí á área central a comer ou que sea, en principio debería darche tempo de sobra, vamos. Vale, entón, vale, entón, cando vou vos explicar isto xa agora, antes de ir comer, e despois xa nos poñemos co programa. Vale, entón, ahora que xa tendes a máquina funcionando como por arte de magia, pois vamos a ver un pouco como é o proceso de poñer algo a imprimir, vale? Entón, eu normalmente cando explico isto, sempre explico isto como un proceso que ten cinco pasos. Entón, o primeiro paso, hai veces que non lo podemos saltar porque a cousa que queremos imprimir pois xa a encontramos feita en internet. Pois alguén a fixo, a colgou en internet, pódela descargar, mándalo ao programa de impresora e ponla imprimir. Vale? Pero hai casos nos que pois o que queremos facer non o encontramos por aí, entón témolo que diseñar. Entón ese primeiro paso sería o de diseñar a peza que queremos facer nun programa de diseño 3D, como vamos ver hoxe, por exemplo, Tinkercad, que é un programa sencilliño para que fagades pezas cos xente que vos vai pola aula, os nenos ou o que sea, para que diseñen as súas cousiñas, vale? Dime. A roda azul móvese porque está enganchada ao eixe do motor, entón cando o eixe do motor gira, a roda gira. No, si, ten que girar porque non lle queda outra, ten que girar. Vale, entón, o segundo paso sería o conseguir o STL, vale? Efectivamente, o STL, pa poñervos en situación, é como se si fora o PDF que vos exportades dun Word. Vos queredes imprimir un documento de Word e tendelo que pasar a PDF pa que a impresora o imprima. Pois que a impresora pasa o mismo, ca 3D, en vez de exportar a un PDF, pois exportamos a un STL, vale? STL é unha malla, como vedes aquí, vale? Este é o diseño no ordenador, e isto é STL, é unha malla de polígonos, digamos, que ese é o que recoñece o ordenador, o programa da impresora para despois imprimir, vale? Entón, unha vez que temos ese STL, pois o que temos é que convertirlo nun G-code. Este é o único paso que, por exemplo, nunha impresora de papel non se fai. Vos mandades un PDF a imprimir e non tendes que coller as instruccións que genera o Windows de impresión, metelas por un USB na impresora de papel e darlle imprimir na impresora, vale? Directamente o ordenador vos manda o ficheiro á impresora. En este caso, nunha impresora 3D non se fai eso porque ter a impresora conectada ao ordenador é un risco, porque a impresión non dura 20 segundos, como a dura a impresión dun folio, vale? Entón, nunha peza como esta de 3 horas e media, pois, bueno, vos tendes Ubuntu nas aulas, entón non sei como funcionaría no Ubuntu, pero no Windows, por exemplo, ti tes a máquina durante 3 horas e media enchufada e o millor o Windows apetécelle desconectarche o USB, desconectache o USB e peza a basura na mitad da impresión, vale? Entón, normalmente o que se fai é, pois todas teñen unha tarjeta, de tal maneira que ti tes os ficheiros metidos dentro da tarjeta, mentres ti non retires a tarjeta da impresora, a máquina vai seguir imprimindo sin problema ningún, vale? Entón, por eso digo que este paso vos na impresora de papel non o facedes, pero aquí vadelo ter que facer do programa da impresora, pois vadelo ter que guardar unha tarjeta, e esa tarjeta metedela dentro da máquina, vale? Entón, unha vez que teño ese ficheiro guardado, pois simplemente teño que pasalo á impresora, e desde o menú de impresora, como vichedes agora, pois simplemente lle dades no menú de print, seleccionades o ficheiro, lle dades un clic e a máquina empeza a imprimir. E unha vez que acaba o proceso de impresión, pois temos a peza impresa. Dime. Tarxeta micro SD Sí. ten que ter un tamaño, o sea, en plan, 128 gigas ao mellor non che acepta a tarxeta. A ver, en principio, o único que non che pode aceptar, e non creo, porque estas máquinas xa levan unhas placas distintas, hasta fai non moito, o que che recomendaba era coller unha tarjeta que non tuvera moita velocidade de escritura. Porque había veces que o mellor tendo moita velocidade de escritura, no medio da impresión se lle podía ir a pinza á máquina porque lle mandaba moita información de golpe. Pero, en principio, eu creo que cas placas que levan estas máquinas agora xa dá igual. Entón, en principio, podería valer calquer tarjeta, con que fora micro SD, vale calquer tarjeta. Vale. E despois, pola tarde, o que vamos a ver é o laminador, vale? Que é ese programa intermedio entre o STL e a impresora que me vai convertir ese STL nun G-code, vale? E vamos a utilizar un programa que se chama Creality Slicer, que despois, bueno, si vamos a utilizar los ordenadores del outro día, supongo que estarán instalados, no? Xa fixeron o traballo por vosos compañeiros da outra semana, entón non vades ter que instalar nada. Pero vamos, que é moi sencillo de instalar, despois comprobarei, pero creo que o software vos ven na propia tarjeta SD, creo que tendes unha copia do software, deixademe que o comprobo. Vale, aquí, xa vedes, dentro da tarjeta, pois vos ven este archivo zip, e dentro deste archivo zip, se o vades abrindo, pois aquí tendes esta carpeta que pon Software and Drive, e aí tendes o programa máis o driver, vale? O driver realmente non vos é necesario, o driver sería para o caso no que vos enchufedes a máquina ao ordenador por USB, pero como non é unha cousa que vayades facer, pois se non o queredes instalar non tendes por que instalalo, vale? Pero este para instalalo, o típico, simplemente lle dades doble clic aí, tendes aquí o instalador, dades, e siguiente, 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 como se fixo toda a vida, vamos, non ten máis historia. Vale. Entón, porque aquí, vale. Entón, normalmente cando fago un curso destos e lle intento explicar un pouco a xente como a impresora crea un obxecto impresión 3D, vale? Poño moito este esquema que vedes aquí. Digamos que a peza que vos vades imprimir ca máquina é como se fora un ovo, vale? Ten unha cáscara polo exterior e despois ten, pois, o que teña dentro, o relleno en concreto que ten o ovo, non? A clara, a yema e todo iso. Bueno, pois cas pezas de impresora pasa un pouco o mismo. Nós temos unha carcasa que é completamente maciza ao redor, vale? Que sería estas liñas azules que vedes por aquí, e despois polo medio, pois, teño un relleno que na parte superior da peza e na parte inferior é completamente macizo, por iso que vos digo que estou generando como unha carcasa, pero na parte central da peza eu teño un relleno que vai levar un porcentaje de relleno X, o que nos lle digamos no programa, un 10%, un 15, un 20, un 30, o que nos queiramos, vale? Entón, en función do porcentaje de relleno que teña isto aquí, ou do gordo que sea esta capa sólida, ou do gordo que sean as paredes, a peza vai ser máis dura ou menos dura. Tamén, lógicamente, canto máis porcentaje de relleno lle meta a máquina, pois máis liñas ten que pintar, por dicirlo de alguma maneira, e máis tempo lle vai levar a máquina a imprimilo. Vale? Entón, ao final é como se eu vos puxera unha gráfica de pouco tempo de impresión, peza dura, pois sería, o sea, sería unha progresión lineal, en plan, canto máis relleno lle dou, máis tempo tardo, pero máis dura é a peza, vale? E que pasa se agora marcha a luz? Si ahora marcha a luz, pois as máquinas quedarían aí paradas e os gatos quedarían completamente descabezados. Claro. Volven a iniciar? Non cho sei, pero cho comprobo ahora mismo. Bueno, teño unha tarjeta ali. Creo que sí, eh? Creo que si se che vai a luz. O único problema con eso de que se vai a luz é o seguinte. Si ti, por exemplo, hoxe pola noite estás na aula, pos algo a imprimir, marchas e non volves hasta o día seguinte, lógicamente. Si se vai a luz no transcurso da noite e ti non estás diante pa volver a subilo ou decirlle á máquina que reinicie a impresión, a peza ti cando chegues pola mañán vai estar despegada do cristal. Porque o cristal, en canto se empeza a enfriar, a peza sóltase sola. Entón, que pasa? Si ti colles esa caída da luz cando ainda estás na aula, vaiche dar tempo a recuperala. Si non che colle na aula, seguramente, o sea, vas ter que volver a poñer a peza a imprimir. No, é verdad, a mí, é verdad, a mí faltame moita luz. Por iso. Sí. Vale, despois outra que vos vou decir, que esta é a pregunta típica: vos fijaredes que a máquina está imprimindo o gato no medio e ao redor fixo como unha volta, vale? Esa volta é o que está aquí, que nos lle chamamos brim, vale? Ese brim, ao final, é unha volta que a máquina fai ao redor da peza, separada da peza, un pouco como para cebar a boquilla, digamos. Cando ti quentas o fusor, hai unha certa cantidad do plástico que... Dime. No, preguntaba si esto varía, porque el dibujo es distinto, ¿no? Sí, el dibujo es distinto porque hay unas máquinas que tienen un gato y hay otras máquinas que tienen otro gato. No te preocupes, es normal. Es normal. Sí. Entonces, ese brim que os explicaba, un pouco lo que hace es eso. Cuando yo pongo la máquina, cando poño a máquina a quentar, hai unha certa cantidad dese plástico que vai goteando, porque ao final o plástico está quente, por gravedad, pois parte dese plástico pois vai salindo pola boquilla pouco a pouco. Entonces, como normalmente a máquina quenta antes de empezar a imprimir, pois hai unha pequena cantidad que vai salir. Entón, se eu non fixera esa volta ao redor, o que iba a pasar é que cando a máquina empezara a facer a miña figura, non iba a empezar desde o principio a pintar. Entón, o programa que fai esa volta, genera esa volta ao redor, pa que xusto no momento no que vai a empezar a imprimir a peza, pois haxa plástico na boquilla e non nos quede un cachiño sin plástico. É simplemente para eso. Vale? Vale, outro dos elementos que xogan un papel moi importante na impresora é o tema da boquilla, vale? A boquilla, por exemplo, todas estas máquinas teñen unha boquilla de 0,4 milímetros, é dicir, vos metedes un rollo de fío, que é este blanco de aquí, que ten un diámetro exterior sobre un 75 milímetros, vale, 1,75 milímetros, e pola boquilla o fío pequeniño que sai ten pois, 0, entre 0,4 e 0,5, vale? Normalmente, inda que a boquilla é de 0,4, pois o fío que sale sempre é un pouquiño máis gordo, porque o plástico expande ao quentalo, vale? Entón suele salir eso, ao redor de 0,45, 0,48 é o máis habitual, é dicir, se vos collerades ese fío e mediredes cun calibre, pois vos iba a dar máis ou menos esa medida. Entón, Que diferencia hai de ter unha boquilla de 0,6 a ter unha boquilla de 0,4 a ter unha boquilla de 0,3? Pois ao final a diferencia está no detalle que podes facer. Eu cunha boquilla de 0,4, pois o detalle máis estreitiño que pode facer, pois vai ter máis ou menos medio milímetro. Si poño unha boquilla de 0,3, pois vai ter o mellor 0,35. Si poño unha de 0,6, pois vai ter 0,7 o mellor de grosor. Entón, en función do que poñades, por exemplo, pois poño un exemplo, a veces pois queres imprimir unhas medallas porque tendes a nenos nas aulas que van facer unha competición do que sea, entón fanse unhas medallas, e se vos poñedes primeiro e a letra o número 1 é moi pequeno, pois o mellor o programa non dá generado o número 1, porque é moi estreitiño. Vale, entón tendes que ter eso, si vedes que generades o código non vos sale o número, é porque o número é demasiado pequeno para a boquilla e non dá feito ese número tan pequeno, vale? A ver, a máquina vos ven ca boquilla que está posta, máis unha de reposto, e ambas as dúas son de 0,4. O sea, boquillas hainas de máis diámetros. Se en algún momento queredes meter unha boquilla máis grande, pois hai boquillas en outros diámetros, vamos. Va, pero xa ven a de 0,4. Sí. A ver, cando despois pola tarde o veremos no programa, pero cando ti metes no programa podes te facer unha idea de se vai salir ou non, porque se vai ver físicamente na pantalla do ordenador, se vai ver se o dá generado ben ou non. Que pasa? Hai moita xente que mete o ficheiro, dalle a generar, mete na tarjeta, pon a imprimir e ao mellor non se fija. Entón, no programa vaise, eh? O sea, non che vai dar un aviso, pero si ti miras o código antes de metelo na tarjeta, ti vas a ver, o sea, vese físicamente o modelo, o G-code vese na pantalla do ordenador e vese físicamente o número. O sea, que xa podes ver se o vai imprimir ou non. Vale. Seguinte, a altura de capa, vale? Eso é un pouco que me preguntades antes. Canto tarda ese gato? 3 horas e media. Ese é un gatiño así, o sea, é un gatiño super pequeno. Pero por que tarda 3 horas e media? Pois ao final tarda 3 horas e media porque o nivel de detalle que eu lle estou metendo é moi pequeniño, vale? Por exemplo, esta é a mesma rana, esta rana está impresa a capas de 0,3 milímetros, esta está impresa a capas de 0,2, esta a capas de 0,1. Entón, esta tarda 1 hora 50, esta tarda 57 minutos, esta tarda 39. Vale? En función da definición que vos lle dedes, que é algo que podedes escoller no programa tamén, pois a máquina vai tardar máis ou vai tardar menos. A contraprestación, o mismo que vos decía antes co tema do relleno. Canto máis pequeniña sea a altura de capa, máis detalle vai ter o muñeco, pero moito máis tempo vai tardar, porque ao final para cubrir 3 centímetros de alto, a capas de 0,1, pois teño que facer 300 capas. En capas de 0,3 teño que facer 100 solo, entón ao final teño que imprimir moitas máis capas, vale? O dato de PDA que pon aí, que é a altura da tabla. Este é o diámetro de filamento que estou metendo eu na máquina. Es el que admite o... Claro, vos estas máquinas solo, o sea, basicamente hai filamento dun 75 e de 2,85. Esta máquina solo admite un 75, vamos, non lle podedes meter outro. O tamaño das capas vai en función un pouco da boquilla. En función da boquilla que teñades posta, en este caso unha boquilla de 0,4, realmente límite hacia baixo teóricamente non hai, pero límite hacia arriba, por exemplo, se ti tes unha boquilla de 0,4, o que che recomendan é que non excedas nunca o 80% do diámetro da boquilla, é dicir, cunha boquilla de 0,4 nunca deberías facer capas de máis de 0,32 milímetros. Eso ten un porqué que vos lo explicarei despois pola tarde, pero se ti pensas en que a máquina está botando un fío que é redondo, se eu, por exemplo, ca boquilla de 0,4 fago capas de 0,4, ao final é como estou tocando un cilindro con outro nun puntiño super pequeniño. Entón, a medida que eu baixo a altura de capa, esa zona de contacto pasa de ser un punto, unha línea super fina, a ser un rectángulo. Entón, a medida que vou baixando, a unión entre eses dous cilindros que están un enriba de outro é moito maior. Entón, as capas quédanse moito mellor pegadas unhas a outras, canto máis baixo é a altura de capa. Me preguntaba si cuando se va la luz tal. Cuando aí apagué a propósito, vamos, y pone aquí en la pantalla: "Parece que el último fichero se interrumpió. ¿Quieres continuar?". Le das a continuar y la máquina se vuelve a calentar y sigue en el mismo sitio. Vale. La máquina hace 220 por 220 por 270, si no estoy muy equivocado. ¿Y esto se puede subir o algo? A ver, teóricamente sí. Teóricamente tú puedes comprar dos barras de estas de aluminio más grandes y un tornillo de este más grandes y teóricamente, o sea, yo tengo algún cliente que me pide barras de estas para hacerla de 1 metro de alto, por ejemplo, para hacer piezas de 1 metro de alto. Por poder se puede, vale. Y nada, esto es simplemente una imagen para que veáis un poco la diferencia de capas de 0,1, capas de 0,2, capas de 0,3. Sí. No. Vale, entón, eso, nada, simplemente o detalle para que vexades aí o tema da unión entre capas, vale? E despois, xa, creo que xa para acabar, que isto creo que era a última, vale, non? O que me preguntabades, como sei eu si as capas están ben pegadas, mal pegadas, o sea, como se a primeira capa está ben pegada contra o cristal, si non, vale, pois isto é un pouco a norma que seguimos, vale? Si vos poñedes a imprimir e vedes algo como isto, que as líneas se diferencian perfectamente unhas de outras, non están conectadas unhas contra outras, é que a boquilla está moi despegada do cristal, é dicir, o cristal está un pelín máis abaixo do que debería. Vale, si pola contra, aquí non se aprecia moito, pero hai moitas veces que cando está demasiado pegado, unha de dúas, vos poden pasar dúas cousas, que directamente non sala plástico ningún, porque está físicamente tan pegado, está arrastrando tanto que o extrusor non dá botado, ou vos pode pasar tamén que este plástico, o estar moi pegado, como a máquina non sabe realmente a distancia que hai real entre o cristal e a boquilla, a máquina vai botar unha cantidad X de plástico, entón se está moi pegado, o que vai pasar é que ese plástico vai rebosar, porque como non está a distancia perfecta, pois en vez de salir unha línea enteira e continua, pois hai certa cantidad de plástico que rebosa, entón ese acabado da primeira peza queda un peliño rugoso, vale? Por exemplo, a vos aquí vos pasou, si vos fijades, veredes que está como moi rugoso por aí, de feito perdeu pasos incluso, porque debía rozar moito. Vale, despois vos explico que é iso da pérdida de pasos. Vale, entón temos que buscar sempre pois algo deste estilo. Ao final teño que intentar que a máquina vaya tirando líneas e que todas as líneas sean máis ou menos dun diámetro, dun grosor constante, digamos, por dicirlo de unha maneira. Despois poñeremos algunha outra cousa a imprimir que será máis fácil de ver isto. Vale? E despois, bueno, un pouco que vos comentaba antes, vale? Cousas que vades poder toquetear no programa e que ao final van a influir na dureza que teñen as pezas, vale? Esta é a mesma peza, só que en esta peza, por exemplo, esta cáscara lateral pois ten aquí 4 perímetros e esta ten 2, co cal, o mismo que vos dixen antes, esta peza tardará máis tempo en imprimirse que esta, pero esta vai ser máis dura que esta, vale? Porque ao final, pois aquí vou ter pois 0,9 milímetros de grosor de parede, aquí vou ter casi 2, entón eses 2 milímetros de grosor vai facer que a peza sea moito máis dura que non este que ten 1. Vale? Bueno, o que vos comentaba antes do relleno, o mismo, vale? Aquí hai máis relleno que aquí, co cal esta peza vai ser moito máis dura que esta, pero esa vai tardar máis tempo. Vale, o mismo nas capas sólidas, vale? Aquí se vos fijades, pois aquí ten un grosor por arriba e por abaixo, e aquí ten moito máis grosor. Vale, este é o mismo que o tema dos perímetros, só que nas capas. Ao final, as pezas cando nos as facemos sempre, o sea, ao final divides entre capas en altura, pero despois dentro de cada unha desas capas, pois tamén tes o perímetro por un lado e o relleno polo outro. Pois isto sería un pouco o mismo. Isto sería como o relleno, isto sería como o perímetro a nivel vertical, digamos, en configuración vertical da peza. Vale, e outra das cousas que son superimportantes é isto das tolerancias. Vale, nós cando imprimimos isto, por exemplo, algo que pasa moitas veces cando descargamos cousas de internet. Cando descargamos cousas de internet, pois hai xente, como pasan todas as cousas da vida, pois hai xente que é máis curiosa que outra. Entón hai xente que diseña as cousas, as ten configuradas para a súa máquina, entón cando as baixa eles imprimen na súa máquina salen perfectas, pero despois o mellor Báixala ti, que non tes a máquina tan afinada, e o mellor o que a él lle encaixaba, a ti non te encaixa, vale? Entón, normalmente, cando diseñamos pezas que teñen que encaixar como aquí, pois, si vos tendes aquí, imaginadevos que este cuadrado, pois mide, eu que sei, 30 mm por 30 mm, ten un burato no medio de 15 mm de diámetro. Se eu quero encaixar un cilindro aí no medio de 15 mm de diámetro, non vai entrar. Un pouco polo que vos decía antes, o plástico, cando imprimimos, expande un pouco. Entón, si ese burato ten que ter 15 mm, se o medíramos cun calibre non vai ter 15 mm, vai ter, por exemplo, 14,8. E o cilindro en sí iba pasar o mismo, en vez de ter 15 mm, pois pode ter 15,1 ou 15,2, entón estás intentando meter un cilindro de 15,2 nun burato de 14,8, o sea, é físicamente imposible que unha cousa entre dentro da outra. Vale, entón, temos que xogar un pouco cos tamaños para que despois as cousas se encaixen, vale? O mellor, pois este burato, en vez de poñerlle 15 mm, pois hai que poñer 15,3 para que ese cilindro encaixe dentro, vale? E creo que me queda esta, sí, e listo. E xa marchamos pa comer. E, por último, teño isto do material de soporte, vale? O material de soporte, que o veredes cando os gatos ten impresos, lógicamente, nós cando imprimimos cousas en 3D, pois hai certas estructuras que, ao final, si nós non fixéramos nada, imprimiríanse no aire, como isto que vedes aquí, vale? Isto que vedes aquí, pois eu, hasta aquí arriba, eu imprimiría un cuadrado normal, a máquina iría imprimindo para arriba, sin ningún tipo de problema. Cando chegara a ese punto, a máquina ao final iba a imprimir parte en riba do que xa estaba impreso e parte no aire. Entón, todo o que se imprime no aire, como non ten apoio debaixo e o fío está quente, pois por gravedad vaise caer. O sea, a máquina vai ir tirando o fío e o fío que vai facer é índose para baixo. Entón, non quedaría ben esa parte de aí. Entón, o que se fai é utilizar unha opción que dá o programa, que é o material de soporte, que sería este rollo rojo que vedes aí, que ao final é como un andamio. O programa detéctache cando a peza pode necesitar ese material de soporte, e cho indica no programa, xa o veredes despois de comer. Entón, tendes unha casilla na que vos podedes activar para que o programa automáticamente genere material de soporte en esas zonas nas que necesita. Por exemplo, o gato aquí na panza ten como unha moneda con unhas letras chinas que salen un pouco no aire, entón veredes que despois, cando acaben de imprimir, pois ese material llo vamos ter que sacar para que se vexa o diseño completamente, vale? Despois xo veredes co gato. E despois temos outra norma que se aplica moitas veces nas impresoras 3D, que é isto que vedes aquí, que é ese exemplo que vos poño aí. Entón, as impresoras 3D vos poden facer unha parede cun ángulo de 45 grados de inclinación sin ningún tipo de problema. Non necesita soporte de ningún tipo. Se eu me paso deses 45 para baixo, o sea, fa por exemplo, unha parede que teña 30 grados de inclinación, a máquina vaille costar moito imprimila. E vaille costar moito polo mero feito de que cando eu fago unha parede así moi inclinada, si vos pensades que despois o veremos, xa vos digo, vamos ver isto no programa, pero aquí se vos fijades, o que descolga unha capa por diante de outra é casi o grosor da parede. Entón, o salir tanto por fora, pois pásalle un pouco mismo que pasaba no primeiro caso cando non ten material de soporte. O plástico vai se caer un pouquiño para baixo. Entón, o caerse un pouquiño para baixo, o acabado que vai quedar por esta zona, pois vai ser moito peor. Por exemplo, en este caso, o ter 45 grados, se eu teño dous perímetros, pois vaime quedar un perímetro por fora, ao final vai ir escalando solo un perímetro por fora, pero se me paso moito, pois vai ser máis dun perímetro. Se me vou máis dun perímetro, pois xa lle vai ir costando un pouquiño máis á máquina, vale? Nada, despois aquí xa temos as páginas para descargar, que isto xa o miramos despois, para que podades poñer algunha cousa, que cando volvamos os gatos xa habrán acabado, entón descargamos algunha cousa, poñedes cousas a imprimir. Bueno, igual, bueno, non sei canto levan, canto levan? Canto lle pode levar, quero dicir, canto por cento? No. Ah, leva no, 28 sí. Minutos, bueno, igual non acaba. 3:30, non? Sí. Vamos, sí, 3:30. Teño que ir ao coche buscar un número de teléfono. Teño que avisar. Se é 3:30, entonces non me compensa ir a casa. Si queredes. Solo hai dous distintos. Sí. Sí, aquel está. Non sei que gato nos gusta. No, é que outro día pasou o mismo. Hubo tres ou catro máquinas que tiñan un gato distinto, estaba todo o mundo aí. Pero por que o noso é distinto? Top, es que este se ve máis forma. Sí. No, o que pasa que este está vacío polo medio. Máquina así de medio lado, pa que o vexades, ou pa atrás directamente. Vale, entón eu agora o fío, o que vou ter que facer é metelo o extrusor este aquí, vale, onde está a rodiña esta, ten un buratiño. Vinde pa aquí si queredes, que o vades ver de cerca mellor, e despois probades. Sí. A veces da guerra, aviso. Vale, entón, isto ten que meterse por ese buratiño que hai aí. Vale, e ten que entrar, podedes apretar esta palanca se apretades, vedes que se move esta roda, co cal me queda libre o fío. Entón, isto hai veces que costa metelo, sobre todo con este rollo que ven así moi tal, entón eu moitas veces o que fago pa colalo é giralo así un pouco por laterales, entón aí xa se colou, por exemplo, e vedes que vai indo por aí polo tubo. Entón, vadelo metendo aí e tendeslo que ir metendo hasta que vexades que sale fío pola boquilla. Aí, por exemplo, xa sale fío pola boquilla. Vale. Entón, ahora, probade a meter e sacar o filamento así varias veces para coller un pouco a costumbre. Trucos que podedes utilizar. Si queredes, ca tenacilla esta, o que podedes é cortar a punta en vez de deixala recta, cortádela con un pouquiño de ángulo e a veces é un pouco máis fácil de metelo polo tubo. A finalidade desto? A finalidade desto é, ves que isto, cando o apretas, deixa de morder contra a roda dentada do extrusor. Dalle. Apreta. Entrou, mira, espera. Entrou, pero non pasa de aí. Déixame a tenacilla. Joder, isto non é así a carreira. No, pero é polo rollo este de fío, non é por outra cousa. Fas así. Entón, eu o que fago é darlle unhas voltas aí. Non pasa de... Ai, non lle falta nada, eh? Pero non engancha. Ai, ai, ai. Apreta, solta un pouco. A veces é máis fácil metelo así con isto. Que... Porque isto ao final, que lle fai? É embellecedor. Algo fai. Que embellecedor. Isto é pa giralo ti a man. Ah. En vez de que o gire a máquina. Aí está, aí entrou. Eu vos digo, eso probade varias veces porque ao principio vai vos resultar complicado. Unha vez que tal, metédolo a primeira, vamos, pero... Ese ten que pasar por aí, pero non dá pasar agora. Entrar? Ai. Si, entrar entrou, pero non dá pasado para lá. Joder. Non é... No, non é fácil metelo. Ahora sí. Vale. Muy bien. Y aquí ponemos el... ¿no? Sí, bueno, o rollo este casi vos recomendo que o deixedes en riba da mesa, que non o coloquedes aquí, porque senón vais en liar todo, porque isto como ven así daquela maneira, é mellor que o deixedes aí solto. Non pasa nada, si hai fío de sobra. Sí. Será por algo de estar quente? No, pasa que isto, a ver, si hai veces que parte porque ven con humedad, entón parte. Xa quitache, non? Sí. Non sairía, pero así ven. Hai que rotala toda hasta que chega aquí abaixo. Efectivamente, non vadeslle dando hasta que bote. Sí. Non estoulle dando, sí. Non, estoulle dando ben. Sí. Aí está. Vale. Entón probade a sacalo e metedelo varias veces, pois xa vos digo, é complicado, ao principio costa. Unha vez que colledes a costumbre, xa o metedes e o sacades fácil, pero... Eu este o deixaría aquí porque se non vaise vos enliar todo, é mellor deixalo enriba da mesa. Porque aquí enlíase todo e xa pasou... A semana pasada hubo 3 ou 4 personas que lle quedou, fíxolle un nudo aí fuerte e despois hubo que parar o gato que se quedou aí imprimindo e... Movede, se queredes, podedes mover un pouco o Z Para levantalo, non? Claro. É vos máis cómodo para mirar cando está botando ou cando non. Agora, si vos fijades, esta roda vai como a toques. A pesar de que non movichedes o extrusor en ningún momento, vai como a toques. Entón, si na pantalla lle dades a opción aquela de Disable Steppers, veredes que isto agora vai moito máis suave. Aquí. Espera, mete para dentro, ¿no? Vale. Si lle dades a Disable Steppers, ahora vai moito máis suave, ves que xa non vai a toques. No empujes, que si no sale por la boquilla. Si sale pola boquilla non lle pasa nada. Entón aí, isto é pa girar a man o motor pa que sala o fío. Exacto. Ves, vedes que vai como a golpe. Fai como un ta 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 ta. Pois isto aquí, si lle das agora a Disable Steppers, ahora vai ir moito máis suave, ves? Porque xa non está o motor enganchado. Botou? Ou non botou? Ah, sí, aí ten. Vale, entón, probade, sacade o fío ahora pa fora de todo, volvédelo meter e probades 3 ou 4 veces pa acostumbrarvos a sacar e meter o fío, porque xa vos digo que ao principio é complicado. O que si vades facer, agora, cando saquedes o fío de fora de todo, vadeslle cortar a punta outra vez e vadelo volver a colocar. Aí nas bolsas esas. Ahora, pa sacalo, apretades a palanca esta e tirades del pa atrás, e xa sale. Fixáchedes vos pa sacalo? Eso que apretaba eu a tiro para atrás. Tira, aperta forte. E agora volvo a probar. Vale, isto pa sacalo, apretades aquí forte e tirades del pa atrás, e xa sale. E agora volvédelo colocar. Entrou? Vale, perfecto. Vale. Entón, agora... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. De todas formas, xa vos digo, isto despois cando vos entreguen as máquinas vos van deixar tamén unha serie de vídeos con certas cousas de, bueno, un vídeo de como se nivela a máquina, como se carga o fío, e cousas dese estilo que teñades que facer de maneira habitual pa que vos quede aí un vídeo por si non vos acordades, porque como despois as máquinas hasta enero ou así non vos as van entregar, pois pa que despois podedes volver a mirar como se facía, vale? Entón agora vamos a utilizar unha ferramenta super sofisticada pa nivelar a máquina, que é un folio A4 de toda a vida, é a herramienta máis sofisticada do día de hoxe. Un folio A4 sempre ben pa nivelar a máquina. Volvémolo a poñer en autohome? Sí, dádelle autohome si queredes. Vale. Entón, vamos a utilizar un folio para nivelar a máquina. O que vos vou dicir é, a máquina, se vos fijades, ten nas esquinas, ten unhas rodiñas aquí abaixo, vale? Que outro día hubo moita confusión con isto. Estas rodas, se vos fijades, as mirades, veredes que teñen unhas flechas e unhas letras que poñen up e down, vale? Entón, esa roda, ti, a medida que apretas ou afloxas, a cama sube ou baixa. Entón, si vos queredes levantar a cama porque queda moi lexos da boquilla, pois o que teredes que facer é girar a roda no sentido onde poña up. Vale, si queredes separala da boquilla porque está moi pegada, pois teredes que facer o contrario, teredes que girar hacia onde pon down, vale? Que en este caso é, si apretades o tornillo, digamos, se eu fago este gesto de apretar, digamos no sentido antihorario, a cama vai baixar, porque ao final o que estou teño un muelle e ao apretar a tuerca o que vou facer é tirar da cama para baixo. Se afloxo, a cama vai subir para arriba, porque ese muelle vai se expandir máis, entón vaime levantar a cama. Entón, o que vamos facer é poñer o folio aquí en riba e darlle a auto home. Up é para subir. E down é para baixar. Pero estou baixando en vez de subir. Estou dando en dirección up. No, dirección up é pa ali. Dirección down é pa aquí. Aí está subindo. Vale. Entón, o que tendes que facer é, unha vez que faga auto home, dadelle a disable steppers para poder mover os carros ca man, que é un pouco máis cómodo. E vamos facer o seguinte. O folio ten que estar metido entre a boquilla e o cristal, vale? Eu teño que ir afloxando esas roscas nas esquinas, o sea, ahora, por exemplo, a máquina cando se para está en esta esquina, entón, o que vou facer é meter, dalle a disable steppers, vou meter a boquilla un pouco para dentro e a cama un pouco para ali. Vale, de tal forma que a boquilla queda completamente en riba do cristal, entón vou meter o folio debaixo, e o que teño que buscar é un punto no que eu movendo o folio pa diante e pa atrás note un pequeno roce. Entón vou ir afloxando aquí. E aí, por exemplo, aí apretei moito e agora o folio non vai suave. Entón teño que ir xogando ca roda hasta que eu note isto que notades aquí, movedo o folio pa diante e pa atrás. E la rueda da igual unha que outra? Espera, no, cada unha na súa esquina. Eso que se nota cando vos movedes o folio ahora un pouquiño pa diante e pa atrás, é o que hai que buscar, é dicir, hai que notar como que o folio roza ca boquilla cando ti o moves pa dentro e pa fora, pero tendes que ser capaces de movelo. Así, máis ou menos, unha cousa que queda así no centro para despois empezar a. Normalmente se fai nas esquinas, entón tendes que poñer máis ou menos aí. Cando empecedes a nivelar, pois ten que estar en esa esquina, cando acabedes esa esquina pasades a esta, despois a esta, despois a esta, e despois repetimos unha volta inteira. Porque o plato ven desnivelado de fábrica, entón tes que nivelalo. E como sabemos que está nivelado? Porque co folio este, cando metes o folio, mira, cando lle das aquí, daslle aquí auto home. Entón a máquina vai baixar. Sacadelle este fío de aquí. Vale, entón vamos baixar aí. Sí, a veces desaxústase, hai que volver a axustala. Vale, entón aquí damos ya disable steppers, entón agora isto movédelo un pouco para aí, isto un pouco pa diante, de tal forma que a boquilla queda completamente en riba do cristal. Entón agora, con estas rodas, vas afloxando e a cama ves que vai subindo. Si chega un punto, un segundo, si chega un punto que vos afloxades, afloxades unha tuerca dunha esquina e a cama non sube máis, é que tendes que afloxar o resto de tuercas. Porque por moito que afloxedes esta de aquí, non vai subir máis, porque esta é a que está mantendo a cama máis abaixo. Entón, tendes que afloxar todas un pouquiño. Claro, tendes que afloxar todas un pouquiño pa que suba. Esta, por exemplo, está moi apretada tamén. Están todas moi apretadas. Claro, porque veñen así xa de fábrica pa que non se desmonte. Esa afloxa esa máis, a esa está apretando, tens que afloxala. Espera, dalle aquí a disable steppers. Entón moves isto un pouco pa aquí e eso un pouco pa aí. Entón co folio, se sacas o folio de momento, aí podes ir afloxando. Vos fijadevos aquí, non ves que pon up? E pon up hacia este lado, entón vas girando pa aquí, entón aí a cama vai subindo. Entón aí, por exemplo, o folio non se move, ves? Entón eu agora vou ir apretando un pouco a pouco. E o que tendes que buscar é esta sensación. Moved o folio aí, agarra de folio movedio. Vale, que roza un pouco, pero non chega a quedarse apretado. Cal é o obxectivo ahora, entonces? Que quede un pequeno espacio como está agora? Efectivamente. O obxectivo é o seguinte. Isto hai que facelo nas catro esquinas, verdad? Sí. O obxectivo é o seguinte, mira, vamos a fechar todas un pouco, están todas moi apretadas. Entón, ahora vou ir afloxando aquí, mira. O obxectivo é Te toco o papel. este. Mira, ahora o folio non se move, ves que me costa moito, entón teño que ir apretando pouco a pouco hasta que notes isto. Que roza pero que se mova el folio. Agarrade o folio e movedeo pa diante e pa atrás. Notas que como que roza un pouco. Entón esa é a sensación que hai que notar, que roza un pouquiño o folio. Entón unha vez que acabas en esta esquina, tes que vir e saltar a esta e buscar o mismo punto en esta esquina. Entón hai que ir afloxando esta. É que entendí o concepto subir e baixar, pero non a razón de ser, ou así. Sí. Entonces, ahora xa sí. E ahora aquí, por exemplo, isto non se move, entón vou apertando pouco a pouco hasta que note o mismo. Sí, ahora hai que ir facendo nas catro esquinas, entón facedes o mismo nas catro esquinas. Unha vez que facedes eso nas catro esquinas, dades unha segunda volta, porque o que fuches apretando, afloxando polo camiño e apretando, vaiche modificar en certo punto o punto inicial. Entón eu normalmente dou unha volta, digamos, a grosso modo, despois unha volta pa axustar fino. Que? Como vamos? Está no que ter que. O sea, non pódelo calibrar en quente ou en frío, da igual, non importa. Pero aquí hai que afloxar un poquiño máis. Aí, o que se ten que notar é isto. Riqui, riqui, riqui. Probade E aí, ahora en todas probade as se queredes pa notar o que se... Claro, ahora hai que facer o mismo nas catro esquinas. Facemos unha volta, polas catro esquinas. Era mellor, digo eu, Dime. un nivel aquí en cada punto. Xa estaba, un nivelillo aí. No, porque non ten que ver co nivel. Porque se ti tes a máquina a mesa desnivelada, a máquina vai estar igual de desnivelada que está a mesa. Isto ten que estar paralelo a isto, Bueno, non á mesa. Se ti pos un nivel aquí, o nivel vaiche reflejar o nivel da mesa, non o nivel da máquina. Terías que nivelar a máquina primeiro, pa despois nivelar a cama. O sea, ti realmente o único que estás buscando aquí é que a base este completamente paralela ao fusor, que o fusor se move en X e en Y. Ahora está flojo aí. Claro, que hai que dar dúas voltas. Primeiro das unha, e cando acabas unha, o que tocaches aquí, tocaches aquí, tocaches aquí, volve a afectar no resto. Non, hai que dar dúas voltas. Dades unha volta primeiro e despois dades unha volta para acabar de axustar. A ver, bota pa lá, bota pa atrás. A ver, Dime. Teño tres esquinas que están ben ajustadas, pero con esta non dou. Pois está a tope, A min xa. pasa o mismo. Como que non podo, non se solta. Claro, a mí pasa igual. Aí Moito está que ben. toco aquí. Aquí está un pouco apretada. O sea, un pouco floxa demais. Aquí non roza. Aí. Sí, pero sin embargo na outra roza seguido, Aquí roza moito, sí. verdad? No, ahora vai costar meter o folio. Está, roza moito aí. Sí, verdad? Sí. Eu tan igual. Pero bueno, esta tamén ten o rollo de que esta roda non se pode apretar, que esta roda voulle ter que cambiar, o sea que tampouco te fíes moito. Que o mellor que había que facer era afloxar esta, pero claro, como se A ver, esta aquí agora, porque tes todos bastante apretados, entón hasta certo punto poderíamos subir isto un pouquiño para que teñes un pouco máis de margen, sabes? Para que non che roce aquí moito, pero bueno, como o gato que vamos poñer a imprimir agora, vais imprimir aquí no medio, a verdad é que non vamos ter moito problema, porque está bastante, aí no medio está bastante ben, vamos. O sea que deixo así. Ah, de todas formas aquí falta un tornillo, para que me dou conta. Está aquí. Un destes. Creo que non temos mal, eh. En donde falta un A parte tornillo. aquí parece que non Aquí atrás. Non meto Sí, no move. Si vemos que non dan metido o folio, subimos a man a Z, non? No, apreto o tornillo. É que parecía que estaba aquí ben nivelada, ahora despois viñamos pa aquí e non estaba... Non se Claro, movía o porque isto é o que che digo, o que fas en unha esquina afecta ás outras esquinas. Aí xa non toca. É que fixemos Aí está. os tachos. Apretei un pouquiño, dinlle hacia down pa que baixara un pouquiño a. Así vale, así é como debería. Ahora vou pa aquí. Aí roza moito, entón hai que darlle a down, que é así. E aí non debería rozar xa. E ahora Un pouquiño máis. Así. Sí. Vale. E ahora volvemos pa. Ahora volves á esquina inicial. Isto podías. Está bastante ben. Aí roza moito, entón ahora tes que retocar esa esquina inicial. Por iso vos digo, dades unha primeira pasada e despois dades unha segunda para acabar de axustar ben ben. Mira aquí a ver como estamos. Deixame, quítame o folio, que a min xa non me fai falta folio. Teño ollo entrenado. Vale. Sí. Vale. Vale. Es que tengo el ojo entrenado ya. No, ya. Está bien, está bien. Vale. A A ver. En que grado ten que estar apretado ou non? Como en que grado? Claro, o sea, ti na tuerca Sí. pode pasar de maneira máis holgada ou non. Elas ahora mismo, por exemplo, tiñeno bastante apretado. Nós tamén o temos apretado. A ver, esto ahora mismo está floxo. Vale. Sí, pero Entón, cal é o aí? punto é. Que rasque algo. Si dou. Madre mía. Mira, aquí está moi apretado. Entón, o punto é ese. Probade e notade o que se. Sí, vale, bien. E ahora pa lá. Dis aí. Ai, Dios. Dalle pa lá. Tira pa lá o uso. E ahora aí está moi, moi apretado. A ver. Bueno, No, está ben. está ben. Vale, e ahora como controlamos estas dúas? Pois ahora vas para atrás. Ai, nena. Este, por exemplo, está moi apretada. Claro, non digamos a plancha de abaixo, que isto. Rayámolo, eh? Rayámolo un pouco. Non pasa nada. Non pasa nada. Vai de rayada redondela. Esta era de redondela. Sí. Pois que viñeran ao curso a rayar eles, non? Están ali. Sí, que están. Se la cambiamos. Non lle pasa nada que se raye. É normal que se raye, vamos. A ver. Vale. Esto hai que hacerlo cuántas veces? O sea, una vez. Cando se desnivela, non é sempre, eh? En que momento sabemos que se desnivela? Cando a Pois peza non cando sai. ti vexas que a peza non se queda pegada no cristal, eso vos lo explico despois pola tarde. Ah, vale, bien. Eso é importante. Vale, aí estaría. Vale, pues vamos a ver. A ver, Claro, o punto. O punto, penso que o tendes ben, vos, en concreto. Sabes eso? Si rasca Aí non, aí, aquí ahora mismo, o sea, ahora por exemplo non rasca. Esta, por exemplo, non rasca, entón o punto é este. Que é máis que hasta que se nota como que o folio vai en plan a golpe, sabes? Que non vai suave, digamos. So, pódelo mover a man, que acabas antes movendo a man, eh. Sí, si das aquí a Disable Steppers. Ah, pensei que non subía e baixaba tamén. No, mira, si lle das a Disable Steppers, non ves, móvelo a man, Este. entón é máis cómodo. Vale. Entón aquí fas o mismo. A este, por exemplo, non entra, entón hai que darlle hacia down, que é pa aquí. Al revés. Entón ahora aí vas axustando pouco a pouco, por aí. Entón, o mismo que dese lado. Sí, aí movendo, ahora. Esta vai suave, tes que afloxar. Máis. Un poquiño, un pouco, pasácheste aí xa. Un pouquiño máis, dalle. Un pouquiño máis, un pouquiño máis. Un pouquiño máis. Vale, por aí. E agora volves a esta esquina. E aquí apreto un pouquiño para que baixe. Ah, non. Vale, si, non, estabas ben, estabas ben. Un pouquiño menos. Dalle hacia este lado un pouquiño menos, un pouquiño menos, un pouquiño menos, vale, por aí. Vale, entón, agora colledes o lector de tarjetas que vos viña e aquí tendes unha tarjeta micro SD. Vale, entón esta tarjeta micro SD, si poñedes a máquina aquí, mirando pa diante, que vos la vou poñer, vale, aquí deste lado, onde está a pegatina esta de CEMIT, tendes un lector de tarjetas, vale? Importante, a tarjeta se coloca cas pistas mirando po teito. Non a metades ao revés, que estropéase o lector, vale? Entón, cas pistas mirando para arriba, metedes a tarjeta aquí e a tarjeta ten que facer clic, vale? O sea, dadeslle unha vez pa que se quede, pa que se de, vamos, que é unha tarjeta destas que ti lle das e che saca a tarjeta pa fora, vamos. Entón, tendes que pulsar pa dentro. As pistas mirando po teito, sí. Vale, entón, cando teñades a tarjeta posta, vades vos ir ao menú de print. E vedes que aí ahora no menú de print hai un ficheiro que se chama cat-3.5h. Pois dadeslle un clic aí, sacades o folio, dadeslle un clic. E volvemos a auto. Ora xa está todo feito. Ora xa non hai que facer nada, ora xa ela traballa sola. De feito, se vos fixachedes, cando lle dichedes clic, na pantalla se puso a quentar a... Bueno, xa estaba quente, vamos, pero se non, se houvese posto a quentar a máquina. Unha vez que, o sea, ahora que pasen un par de segundos, fará o homing outra vez e empezará a imprimir. Pero hai que darlle. Ah, no. Hai que ir ao ficheiro e darlle. Sí. Claro, non lle dei. Dámoslle, non? Dalle, dalle. Vamos. Aí estás. Vale, aquí xa van a empezar. E isto canto, máis ou menos, canto que pode? 3 horas e media dura este gato. Sí. Pero porque é un gato que ten bastante nivel de detalle. Nos vamos a comer e cando volvamos está hecho. Efectivamente, no, é que eso que fixemos outro día. Creo que solo es para guardar la tarjeta. Eso é un lector, por si no ordenador que tes na aula non tes lector de tarjetas, pois ten un USB. Abres aí e ten un USB. Vale, entón... Ten que quedarse pegado, se non se queda pegado, é que está moi abaixo. Vale, esta... Bueno, claro, este eu non a nivelei, entón non vai imprimir na vida. A figura é un gato, é o mítico gato este que fai así co brazo. Vale. El despois creo que volve a comprobar. Buah, pero sodes uns profesionales nivelando, eh. Me cago. O outro día houbo que renivelar tres ou catro, eh. Aquí non hai que renivelar ningunha. Vale. Perfecto. Que hora é? No, non creo, que hora é? 1:30. Por certo, antes que preguntaban por aí, a ver, o que me esta compañeira dixo se non podíamos vir ás 3:30 e marchar ás 7:30 en vez de vir ás 4. Entón, a mí a orden que me deron é que se faga unha votación. Si todo o mundo está de acordo, que podemos vir ás 3:30. Se hai solo un que di que no, que prefire vir ás 4, pois que temos que vir ás 4. Entón, aí decidides vos, si queredes vir ás 3:30 ou si queredes vir ás 4. A min dame igual vir ás 3:30 que vir ás 4. Si todo estades de acordo, pois vimos ás 3:30 en vez das 4. Está todo o mundo de acordo? Sí, non, pero temos que salir xa salir. A que horas marchamos agora? Ás 2:00? Ás 2:00, sí. Bueno, vai depender de onde vayamos a comer. A ver, aí non sei como estará a cafetería de aquí, pero... A ver, nos outro día, ás 3:30, bueno, nós aínda paramos ali. Sí. En principio debería darche tempo de sobra, quero dicir, inda que salas de aquí e vayas. Non sei, aí área central a comer ou que sea, en principio debería darche tempo de sobra, vamos. Vale, entón... Vale. Entón, cando vou vos explicar isto xa agora, antes de ir comer, e despois xa nos poñemos co programa. Vale, entón, ahora que xa tendes a máquina funcionando como por arte de magia, pois vamos a ver un pouco como é o proceso de poñer algo a imprimir, vale? Entón, eu normalmente cando explico isto, sempre explico isto como un proceso que ten cinco pasos. Entón, o primeiro paso, hai veces que non lo podemos saltar porque a cousa que queremos imprimir pois xa a encontramos feita en internet. Pois alguén a fixo, a colgou en internet, pódela descargar, mándalo ao programa de impresora e ponla imprimir. Vale? Pero hai casos nos que pois o que queremos facer non o encontramos por aí, entón témolo que diseñar. Entón ese primeiro paso sería o de diseñar a peza que queremos facer nun programa de diseño 3D, como vamos ver hoxe, por exemplo, Tinkercad, que é un programa sencilliño para que fagades pezas cos xente que vos vai pola aula, os nenos ou o que sea, para que diseñen as súas cousiñas, vale? Dime. A roda azul móvese porque está enganchada ao eixe do motor, entón cando o eixe do motor gira, a roda gira. No, si, ten que girar porque non lle queda outra, ten que girar. Vale, entón, o segundo paso sería o conseguir o STL, vale? Efectivamente, o STL, pa poñervos en situación, é como se si fora o PDF que vos exportades dun Word. Vos queredes imprimir un documento de Word e tendelo que pasar a PDF pa que a impresora o imprima. Pois que a impresora pasa o mismo, que a 3D, en vez de exportar a un PDF, pois exportamos a un STL, vale? STL é unha malla, como vedes aquí, vale? Este é o diseño no ordenador, e isto é STL, é unha malla de polígonos, digamos, que ese é o que recoñece o ordenador, o programa da impresora para despois imprimir, vale? Entón, unha vez que temos ese STL, pois o que temos é que convertirlo nun G-code. Este é o único paso que, por exemplo, nunha impresora de papel non se fai. Vos mandades un PDF a imprimir e non tendes que coller as instruccións que genera o Windows de impresión, metelas por un USB na impresora de papel e darlle imprimir na impresora, vale? Directamente o ordenador vos manda o ficheiro á impresora. En este caso, nunha impresora 3D non se fai eso porque ter a impresora conectada ao ordenador é un risco, porque a impresión non dura 20 segundos, como a dura a impresión dun folio, vale? Entón, nunha peza como esta de 3 horas e media, pois, bueno, vos tendes Ubuntu nas aulas, entón non sei como funcionaría no Ubuntu, pero no Windows, por exemplo, ti tes a máquina durante 3 horas e media enchufada e o mellor o Windows apetécelle desconectarche o USB, desconectache o USB e peza a basura na mitad da impresión, vale? Entón, normalmente o que se fai é, pois todas teñen unha tarjeta, de tal maneira que ti tes os ficheiros metidos dentro da tarjeta, mentres ti non retires a tarjeta da impresora, a máquina vai seguir imprimindo sin problema ningún, vale? Entón, por eso digo que este paso vos na impresora de papel non o facedes, pero aquí vadelo ter que facer. Do programa da impresora, pois vadelo ter que guardar unha tarjeta, e esa tarjeta metedela dentro da máquina, vale? Entón, unha vez que teño ese ficheiro guardado, pois simplemente teño que pasalo á impresora, e desde o menú de impresora, como vichedes agora, pois simplemente lle dades no menú de print, seleccionades o ficheiro, lle dades un clic e a máquina empeza a imprimir. E unha vez que acaba o proceso de impresión, pois temos a peza impresa. Dime. Tarxeta micro SD Sí. ten que ter un tamaño, o sea, en plan 128 gigas ao mellor non che acepta a tarxeta. A ver, en principio, o único que non che pode aceptar, e non creo, porque estas máquinas xa levan unhas placas distintas, hasta fai non moito, o que che recomendaba era coller unha tarjeta que non tuvera moita velocidade de escritura. Porque había veces que o mellor tendo moita velocidade de escritura, no medio da impresión se lle podía ir a pinza á máquina porque lle mandaba moita información de golpe. Pero, en principio, eu creo que cas placas que levan estas máquinas agora xa dá igual. Entón, en principio, podería valer calquer tarjeta, con que fora micro SD, vale calquer tarjeta. Vale. E despois, pola tarde, o que vamos a ver é o laminador, vale? Que ese programa intermedio entre o STL e a impresora que me vai convertir ese STL nun G-code, vale? E vamos a utilizar un programa que se chama Creality Slicer, que despois, bueno, si vamos a utilizar los ordenadores del outro día, supongo que estarán instalados, non? Xa fixeron o traballo por vosos compañeiros da outra semana, entón non vades ter que instalar nada. Pero vamos, que é moi sencillo de instalar, despois comprobarei, pero creo que o software vos ven na propia tarjeta SD, creo que tendes unha copia do software, deixademe que o comprobo. Vale, aquí, xa vedes, dentro da tarjeta, pois vos ven este archivo zip, e dentro deste archivo zip, se o vades abrindo, pois aquí tendes esta carpeta que pon software and drive, e aí tendes o programa máis o driver, vale? O driver realmente non vos é necesario, o driver sería para o caso no que vos enchufedes a máquina ao ordenador por USB, pero como non é unha cousa que vaiades facer, pois se non o queredes instalar non tendes por que instalalo, vale? Pero este para instalalo, o típico, simplemente lle dades doble clic aí, tendes aquí o instalador, dades, e siguiente, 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 como se fixo toda a vida, vamos, non ten máis historia. Vale. Entón, porque aquí, vale. Entón, normalmente, cando fago un curso destos e lle intento explicar un pouco a xente como a impresora crea un obxecto impresión 3D, vale? Poño moito este esquema que vedes aquí. Digamos que a peza que vos vades imprimir ca máquina é como se fora un ovo, vale? Ten unha cáscara polo exterior e despois ten pois o que teña dentro, o relleno en concreto que ten o ovo, non? A clara, a yema e todo iso. Bueno, pois cas pezas de impresora pasa un pouco o mismo. Nós temos unha carcasa que é completamente maciza ao redor, vale? Que sería estas liñas azules que vedes por aquí, e despois polo medio, pois teño un relleno que na parte superior da peza e na parte inferior é completamente macizo, por iso que vos digo que estou generando como unha carcasa, pero na parte central da peza eu teño un relleno que vai levar un porcentaje de relleno X, o que nos lle digamos no programa, un 10%, un 15, un 20, un 30, o que nos queiramos, vale? Entón, en función do porcentaje de relleno que teña isto aquí, ou do gordo que sea esta capa sólida, ou do gordo que sean as paredes, a peza vai ser máis dura ou menos dura. Tamén, lógicamente, canto máis porcentaje de relleno lle meta a máquina, pois máis liñas ten que pintar, por dicirlo de alguma maneira, e máis tempo lle vai levar a máquina a imprimilo. Vale? Entón, ao final é como se eu vos puxera unha gráfica de pouco tempo de impresión, peza dura, pois sería unha progresión lineal, en plan, canto máis relleno lle dou, máis tempo tardo, pero máis dura é a peza, vale? E que pasa se agora marcha a luz? Si ahora marcha a luz, pois as máquinas quedaríanse aí paradas e os gatos quedarían completamente descabezados. Claro. Volven a iniciar? Non cho sei, pero cho comprobo ahora mismo. Bueno, teño a tarjeta ali. Creo que sí, eh? Creo que si se che vai a luz. O único problema con eso de que se vai a luz é o seguinte. Si ti, por exemplo, hoxe pola noite estás na aula, pos algo a imprimir, marchas e non volves hasta o día seguinte, lógicamente. Si se vai a luz no transcurso da noite e ti non estás diante pa volver a subilo ou dicirlle á máquina que reinicie a impresión, a peza ti cando chegues pola mañán vai estar despegada do cristal. Porque o cristal en canto se empeza a enfriar, a peza sóltase sola. Entón, que pasa? Si ti colles esa caída da luz cando ainda estás na aula, vaiche dar tempo a recuperala. Si non che colle na aula, seguramente, o sea, vas ter que volver a poñer a peza a imprimir. Sí. Vale, despois outra que vos vou decir, que esta é a pregunta típica, vos fijaredes que a máquina está imprimindo o gato no medio e ao redor fixo como unha volta, vale? Esa volta é o que está aquí, que nos lle chamamos brim, vale? Ese brim, ao final, é unha volta que a máquina fai ao redor da peza, separada da peza, un pouco como para cebar a boquilla, digamos. Cando ti quentas o fusor, hai unha certa cantidad do plástico que... Dime. No, preguntaba si esto valía, porque me das El dibujo es distinto, ¿no? Sí, el dibujo es distinto porque hay unas máquinas que tienen un gato y hay otras máquinas que tienen otro gato. No te preocupes, es normal. Es normal. Sí. Entonces, ese brim que os explicaba, un pouco lo que hace es eso. Cuando yo pongo la máquina, cando poño a máquina a quentar, hai unha certa cantidad dese plástico que vai goteando, porque ao final o plástico está quente, por gravedad, pois parte dese plástico pois vai salindo pola boquilla pouco a pouco. Entonces, como normalmente a máquina quenta antes de empezar a imprimir, pois hai unha pequena cantidad que vai salir. Entón, se eu non fixera esa volta ao redor, o que iba a pasar é que cando a máquina empezara a facer a miña figura, non iba a empezar desde o principio a pintar. Entón, o programa que fai esa volta, genera esa volta ao redor, pa que xusto no momento no que vai a empezar a imprimir a peza, pois haxa plástico na boquilla e non nos quede un cachiño sin plástico. É simplemente para eso. Vale? Vale, outro dos elementos que xogan un papel moi importante na impresora é o tema da boquilla, vale? A boquilla, por exemplo, todas estas máquinas teñen unha boquilla de 0,4 milímetros, é dicir, vos metedes un rollo de fío, que é este blanco de aquí, que ten un diámetro exterior sobre un 75 milímetros, vale, 1,75 milímetros, e pola boquilla o fío pequeniño que sai ten pois, entre 0,4 e 0,5, vale? Normalmente, na que a boquilla é de 0,4, pois o fío que sale sempre é un pouquiño máis gordo, porque o plástico expande ao quentalo, vale? Entón suele salir eso, ao redor de 0,45, 0,48 é o máis habitual, é dicir, se vos collerades ese fío e mediredes cun calibre, pois vos iba a dar máis ou menos esa medida. Entón, que diferencia hai de ter unha boquilla de 0,6 a ter unha boquilla de 0,4 a ter unha boquilla de 0,3? Pois ao final a diferencia está no detalle que podes facer. Eu cunha boquilla de 0,4, pois o detalle máis estreitiño que pode facer, pois vai ter máis ou menos medio milímetro. Si poño unha boquilla de 0,3, pois vai ter o mellor 0,35. Si poño unha de 0,6, pois vai ter 0,7 o mellor de grosor. Entón, en función do que poñades, por exemplo, pois poño un exemplo, a veces pois queres imprimir unhas medallas porque tendes a nenos nas aulas que van facer unha competición do que sea, entón fanse unhas medallas, e se vos poñedes primeiro e a letra o número 1 é moi pequeno, pois o mellor o programa non dá generado o número 1, porque é moi estreitiño. Vale, entón tendes que ter eso, si vedes que generades o código non vos sale o número, é porque o número é demasiado pequeno para a boquilla e non dá feito ese número tan pequeno, vale? A ver, a máquina vos ven ca boquilla que está posta, máis unha de reposto, e as dúas son de 0,4. O sea, boquillas hainas de máis diámetros. Se en algún momento queredes meter unha boquilla máis grande, pois hai boquillas en outros diámetros, vamos. Pero xa ven a de 0,4. Sí. A ver, cando despois pola tarde o veremos no programa, pero cando ti metes no programa podes te facer unha idea de se vai salir ou non, porque se vai ver físicamente na pantalla do ordenador, se vai ver se o dá generado ben ou non. Que pasa? Hai moita xente que mete o ficheiro, dalle a generar, mete na tarjeta, pon a imprimir e ao mellor non se fija. Entón, no programa vaise, eh? O sea, non che vai dar un aviso, pero se ti miras o código antes de metelo na tarjeta, ti vas a ver, o sea, vese físicamente o modelo, o G-code vese na pantalla do ordenador e vese físicamente o número, o sea, que xa podes ver se o vai imprimir ou non. Vale. Seguinte, a altura de capa, vale. Eso é un pouco que me preguntabas antes, canto tarda ese gato? 3 horas e media, ese é un gatiño así, o sea, é un gatiño super pequeno. Pero por que tarda 3 horas e media? Pois ao final tarda 3 horas e media porque o nivel de detalle que eu lle estou metendo é moi pequeniño, vale? Por exemplo, esta é a mesma rana, esta rana está impresa a capas de 0,3 milímetros, esta está impresa a capas de 0,2, esta a capas de 0,1. Entón, esta tarda 1 hora 50, esta tarda 57 minutos, esta tarda 39. Vale? En función da definición que vos lle dedes, que é algo que podedes escoller no programa tamén, pois a máquina vai tardar máis ou vai tardar menos. A contraprestación, o mismo que vos decía antes co tema do relleno. Canto máis pequeniña sea a altura de capa, máis detalle vai ter o muñeco, pero moito máis tempo vai tardar, porque ao final para cubrir 3 centímetros de alto, a capas de 0,1, pois teño que facer 300 capas. En capas de 0,3 teño que facer 100 solo, entón ao final teño que imprimir moitas máis capas, vale? O dato de PDA que pon aí, que é a altura da tabla. Este é o diámetro de filamento que estou metendo na máquina. Claro, vos estas máquinas solo, o sea, basicamente hai filamento dun 75 e de 3, 2,85. Esta máquina solo admite un 75, vamos, non lle podedes meter outro. O tamaño das capas vai en función un pouco da boquilla. En función da boquilla que teñades posta, en este caso unha boquilla de 0,4, realmente límite hacia baixo teóricamente non hai, pero límite hacia arriba, por exemplo, se ti tes unha boquilla de 0,4, o que che recomendan é que non excedas nunca o 80% do diámetro da boquilla, é dicir, cunha boquilla de 0,4 nunca deberías facer capas de máis de 0,32 milímetros. Eso ten un porqué que vos lo explicarei despois pola tarde, pero se ti pensas en que a máquina está botando un fío que é redondo, si eu, por exemplo, ca boquilla de 0,4 fago capas de 0,4, ao final é como estou tocando un cilindro con outro nun puntiño super pequeniño. Entón, a medida que eu baixo a altura de capa, esa zona de contacto pasa de ser un punto, unha línea super fina, a ser un rectángulo. Entón, a medida que vou baixando, a unión entre eses dous cilindros que están un enriba de outro é moito maior. Entón, as capas quédanse moito mellor pegadas unhas a outras, canto máis baixo é a altura de capa. Me preguntaba si cuando se va la luz tal, cuando aí apagué a propósito, vamos, y pone aquí en la pantalla. Parece que el último fichero se interrumpió. ¿Quieres continuar? Le das a continuar y la máquina se vuelve a calentar y sigue en el mismo sitio. Vale. La máquina hace 220 por 220 por 270, si no estoy muy equivocado. A ver, teóricamente sí. Teóricamente tú puedes comprar dos barras de estas de aluminio más grandes y un tornillo de este más grandes y teóricamente, o sea, yo tengo algún cliente que me pide barras de estas para hacerla de 1 metro de alto, por ejemplo, para hacer piezas de 1 metro de alto. Por poder se puede, vale. Y nada, esto es simplemente una imagen para que veáis un poco la diferencia de capas de 0,1, capas de 0,2, capas de 0,3. Sí. No. Vale, entón, eso, nada, simplemente o detalle para que vexades aí o tema da unión entre capas, vale? E despois, xa, creo que xa para acabar, que isto creo que era a última, vale, no? O que me preguntades, como sei eu si as capas están ben pegadas, mal pegadas, o sea, como se a primeira capa está ben pegada contra o cristal, si non, vale, pois isto é un pouco a norma que seguimos, vale? Si vos poñedes a imprimir e vedes algo como isto, que as líneas se diferencian perfectamente unhas de outras, non están conectadas unhas contra outras, é que a boquilla está moi despegada do cristal, é dicir, o cristal está un pelín máis abaixo do que debería. Vale, si pola contra, aquí non se aprecia moito, pero hai moitas veces que cando está demasiado pegado, unha de dúas, vos poden pasar dúas cousas, que directamente non sala plástico ningún, porque está físicamente tan pegado, está arrastrando tanto que o extrusor non dá botado, ou vos pode pasar tamén que este plástico ou estar moi pegado, como a máquina non sabe realmente a distancia que hai real entre o cristal e a boquilla, a máquina vai botar unha cantidad X de plástico, entón se está moi pegado, o que vai pasar é que ese plástico vai rebosar, porque como non está a distancia perfecta, pois en vez de salir unha línea enteira e continua, pois hai certa cantidad de plástico que rebosa, entón ese acabado da primeira peza queda un peliño rugoso, vale? Por exemplo, a vos aquí vos pasou, si vos fijades, veredes que está como moi rugoso por aí, de feito perdeu pasos incluso, porque debía rozar moito. Vale, despois vos explico que é eso da pérdida de pasos. Vale, entón temos que buscar sempre pois algo deste estilo. Ao final teño que intentar que a máquina vaya tirando líneas e que todas as líneas sean máis ou menos dun diámetro, dun grosor constante, digamos, por dicirlo de unha maneira. Despois poñeremos algunha outra cousa a imprimir que será máis fácil de ver isto. Vale? E despois, bueno, un pouco que vos comentaba antes, vale? Cousas que vades poder toquetear no programa e que ao final van influir na dureza que teñen as pezas, vale? Esta é a mesma peza, solo que en esta peza, por exemplo, esta cáscara lateral pois ten aquí 4 perímetros e esta ten dúas, co cal, o mismo que vos dixen antes, esta peza tardará máis tempo en imprimirse que esta, pero esta vai ser máis dura que esta, vale? Porque ao final, pois aquí vou ter pois 0,9 mm de grosor de parede, aquí vou ter casi 2. Entón, eses 2 mm de grosor vai facer que a peza sea moito máis dura que non este que ten un. Vale? Bueno, o que vos comentaba antes do relleno, o mismo, vale? Aquí hai máis relleno que aquí, co cal esta peza vai ser moito máis dura que esta, pero esa vai tardar máis tempo. Vale, o mismo nas capas sólidas, vale, aquí se vos fijades, pois aquí ten un grosor por arriba e por abaixo, e aquí ten moito máis grosor, vale? Este é o mismo que o tema dos perímetros, solo que nas capas. Ao final, as pezas cando nos as facemos sempre, o sea, ao final divides entre capas en altura, pero despois dentro de cada unha desas capas, pois tamén tes o perímetro por un lado e o relleno polo outro. Pois isto sería un pouco o mismo. Isto sería como o relleno, isto sería como o perímetro a nivel vertical, digamos, en configuración vertical da peza. Vale, e outra das cousas que son superimportantes é isto das tolerancias. Vale, nós cando imprimimos isto, por exemplo, algo que pasa moitas veces cando descargamos cousas de internet. Cando descargamos cousas de internet, pois hai xente, como pasan todas as cousas da vida, pois hai xente que é máis curiosa que outra. Entón hai xente que diseña as cousas, as ten configuradas para a súa máquina, entón cando as baixa eles imprimen na súa máquina salen perfectas, pero despois o mellor baixar a ti, que non tes a máquina tan afinada, e o mellor o que a el lle encaixaba a ti non te encaixa, vale? Entón, normalmente, cando diseñamos pezas que teñen que encaixar como aquí, pois, si vos tendes aquí, imaginadevos que este cuadrado pois mide, eu que sei, 30 mm por 30 mm, ten un burato no medio de 15 mm de diámetro. Se eu quero encaixar un cilindro aí no medio de 15 mm de diámetro, non vai entrar. Un pouco polo que vos decía antes, o plástico, cando imprimimos, expande un pouco. Entón, si ese burato ten que ter 15 mm, se o medíramos cun calibre non vai ter 15 mm, vai ter, por exemplo, 14,8. E o cilindro en sí iba pasar o mismo, en vez de ter 15 mm, pois pode ter 15,1 ou 15,2, entón estás intentando meter un cilindro de 15,2 nun burato de 14,8, o sea, é físicamente imposible que unha cousa entre dentro da outra. Vale, entón temos que xogar un pouco cos tamaños para que despois as cousas se encaixen, vale? O mellor, pois este burato, en vez de poñerlle 15 mm, pois hai que poñer 15,3 para que ese cilindro encaixe dentro, vale? Creo que me queda esta, sí, e listo, xa marchamos para comer. E, por último, teño isto do material de soporte, vale? O material de soporte, que o veredes cando os gatos ten impresos, lógicamente, nós cando imprimimos cousas en 3D, pois hai certas estructuras que, ao final, si nós non fixéramos nada, imprimiríanse no aire, como isto que vedes aquí, vale? Isto que vedes aquí, pois eu hasta aquí arriba eu imprimiría un cuadrado normal, a máquina iría imprimindo para arriba sin ningún tipo de problema. Cando chegara a ese punto, a máquina ao final iba a imprimir parte en riba do que xa estaba impreso e parte no aire. Entón todo o que se imprime no aire, como non ten apoio debaixo e o fío está quente, pois por gravedad vaise caer. O sea, a máquina vai ir tirando o fío e o fío que vai facer é índose para baixo. Entón non quedaría ben esa parte de aí. Entón o que se fai é utilizar unha opción que dá o programa, que é o material de soporte, que sería este rollo rojo que vedes aí, que ao final é como un andamio. O programa detéctache cando a peza pode necesitar ese material de soporte, e cho indica no programa, xa o veredes despois de comer. Entón tendes unha casilla na que vos podedes activar para que o programa automáticamente genere material de soporte en esas zonas nas que necesita. Por exemplo, o gato aquí na panza ten como unha moneda con unhas letras chinas, que salen un pouco no aire, entón veredes que despois, cando acaben de imprimir, pois ese material lle vamos ter que sacar para que se vexa o diseño completamente, vale? Despois xo veredes co gato. E despois temos outra norma que se aplica moitas veces nas impresoras 3D, que é isto que vedes aquí, que é ese exemplo que vos poño aí. Entón, as impresoras 3D vos poden facer unha parede cun ángulo de 45 grados de inclinación sin ningún tipo de problema. Non necesita soporte de ningún tipo. Se eu me paso deses 45 para baixo, o sea, fa por exemplo, unha parede que teña 30 grados de inclinación, a máquina vaille costar moito imprimila. E vaille costar moito polo mero feito de que Cando eu fago unha parede así moi inclinada, si vos pensades, que despois o veremos, no, xa vos digo, vamos ver isto no programa, pero aquí, se vos fijades, o que descolga unha capa por diante de outra é casi, casi, casi o grosor da parede. Entón, o salir tanto por fora, pois pásalle un pouco o mismo que pasaba no primeiro caso cando non ten material de soporte. O plástico vai se caer un pouquiño para baixo. Entón, ao caerse un pouquiño para baixo, o acabado que vai quedar por esta zona pois vai ser moito peor. Por exemplo, en este caso, o ter 45 grados, se eu teño dous perímetros, pois vai quedar un perímetro por fora, ao final vai ir escalando solo un perímetro por fora, pero se me paso moito, pois vai ser máis dun perímetro. Se me vou máis dun perímetro, pois xa lle vai ir costando un pouquiño máis á máquina, vale? Nada, despois aquí xa temos as páginas para descargar, que isto xa o miramos despois, para que podades poñer algunha cousa, que cando volvamos os gatos xa habrán acabado, entón descargamos algunha cousa, poñedes cousas a imprimir. Bueno, igual, bueno, non sei canto levan, canto levan? Canto lle pode levar, quero dicir, canto por cento? No. Ah, Leva no, 28 minutos, bueno, igual non acaba. 3:30, non? Sí. Vamos, sí, 3:30. Se é 3:30, entonces non me compensa ir a casa. Solo hai dous distintos. Sí. Non sei que gato nos viste. No, é que outro día pasou o mismo. Hubo tres ou catro máquinas que tiñan un gato distinto, estaba todo o mundo aí. Pero por que o noso é distinto? No, es que este se ve máis forte. Sí. No, o que pasa que este está vacío polo medio. Por aquí, o sea que non tendes que buscalo en ningunha página. Si non, polo que sea, non o encontrades ou a tarjeta non o ten ou o que sea, pois simplemente tendes que entrar en Google e buscar Creality Slicer, e xa a primeira página que vos sala xa vos vai salir para descargar, vale? Sería unha página como esta. Vale, veño aquí e busco Creality Slicer. E aquí en esta primeira página dadeslle un clic e vos van salir aquí un montón de modelos de máquinas. Vos tendes que buscar en concreto este que pon Ender 3V2 3D Printer. Este o que pasei por aí é este de aquí, vale? Nada, simplemente lle dades un clic aquí, vai vos dicir que aquí abaixo de todo que pa que sistema operativo queredes descargar, escolledes o que tal e listo. Vale. Entón, como funciona este Creality Slicer? Vale, entón, o primeiro que vamos ter que facer antes de nada é configurar a máquina que nos vamos a utilizar, que en este caso é esta Ender 3 V2, vale? Entón, en esa barra de aí arriba de todo, vamos configurar tres cousas. Por un lado, a máquina, que sería aquí en esta pestaña de aquí. Eu xa teño aquí, teño unha agregada, pero se lle dades aquí a agregar impresora, pois en este menú teríades que buscar Ender 3 V2. A mí non me sale aí porque teño unha versión máis antigua que a vosa, pero vos, se buscades na lista de impresoras que hai, veredes que hai unha que se chama Ender 3 V2. Non vos confundades, que hai unha que se chama V2 Neo. Sí. Windows, Linux e Mac. Sí. Onde estás mirando? En la página de esta gente, ¿no? No. Non é esa página. Dalle máis para arriba. É esta. É esa primeira. Vale, entón, unha vez que temos aquí configurada a impresora, eu poño esa que pon Ender 3, Ender 3 Pro, porque ao final todas teñen a mesma área de impresión e todas son iguales, vamos. Cambian algunhas cousas e tal, pero non afecta a hora do tamaño de impresión nin nada. Vale, entón, o primeiro que temos que facer, lógicamente, vos solo vades ter aquí unha impresora, que é a que tendes. Si polo que sea algún de vos na aula lle tocan máis de unha, Pois non tendes que poñer dúas aí, vale? Con que teñades unha configurada, esa configuración válevos para dúas ou tres que poidades ter na aula, vale? Entón, unha vez que temos aí a máquina configurada, a sección que temos no medio é a do material co que vamos a imprimir. Entón, se facedes clic aquí nesta pestaña, pois veredes que vos sale, por un lado, esta primeira pestaña que é para escoller o material, que en principio, nada, non te preocupes. En principio, eso, temos que ter seleccionado o PLA e despois o tamaño da boquilla, por si en algún momento cambiades de boquilla, pois aí o programa vos deixa seleccionar o tamaño de boquilla que tendes colocado, vale? En este caso, por defecto, xa vos ven a de 0,4. E despois, por último, aquí temos a sección de configuración da impresión, digamos. Entón, desde ese panel de aí, vos podedes facer cambios sencillos. Vale, podedes cambiar a altura de capa da impresión que vades facer, podedes cambiar o porcentaje de relleno e despois tendes aí as dúas casillas de abaixo, que son as que se suelen usar, a de relleno gradual non é unha cousa que se use de maneira habitual, vale? Pero despois tendes a casilla de soporte, que era o que vos comentaba antes, que se vos activades, pois o programa vai generar ese andamiaxe por vos, e, por último, esa casilla de adherencia, que a casilla de adherencia o que vai facer é, non sei se teño eu aquí algunha peza que teña eso posto. Creo que non. Bueno, esa casilla de adherencia o que vai facer é generar como dicilo, vou chamar unha falda, digamos, ao redor do objeto que eu coloque aí para aumentar a superficie de adhesión contra o cristal. Vale, isto utilízase moito, por exemplo, cando imprimimos obxectos pequeniños ou obxectos que teñen paredes moi finas. Para que se queden ben pegadas ao cristal, pois poñémoslle como un reborde todo ao redor para aumentar a superficie de adhesión contra o cristal, vale? Para que teña máis superficie de pegado. Ben, máis cousas que temos aquí. Vale, isto que vedes aquí, pois é unha representación do volumen de impresión que ten esta máquina en concreto, vale? O sea que calquer cousa que vos poñades dentro deste recuadro, pois vai entrar perfectamente no volumen de impresión da máquina. E despois, que máis temos? Temos tamén este botón que vedes aquí, por si despois algún quere trastear, ese que pon personalizado. Si lle dades un clic aí ese botón de personalizado, pois vos vai cambiar o menú e vos vai permitir cambiar os axustes da máquina para cambiar cousas. Por exemplo, que vos comentaba antes dos perímetros, pois se lle queredes meter máis perímetros, pois aquí, por exemplo, tendes unha pestaña que pon perímetros, que eu aquí lle podo modificar, vale? Esta, por exemplo, ten un grosor de pared un 32, pero eu lle podo poñer 1,5, por exemplo. Entón, o programa xa vai calcular para aumentar o meu grosor de pared para que polo menos teña 1,5, vale? Bueno, aí podedes, xa vos digo, podedes toquetear un pouquiño por aquí, que hai cousas para modificar, pero bueno, de primeira, se non vos queredes meter aquí, poñédelo en recomendado, entón só cambiades isto, que é o máis básico que podedes cambiar, vale? É a forma máis fácil de traballar ca máquina. Efectivamente. Vale, entón, si queredes cargar un ficheiro aquí, tendes dúas formas de facelo, ou directamente o colledes ou arrastrades pa dentro, ou podedes lle dar ese icono dunha carpeta que hai aí arriba, vai vos abrir un buscador de archivos, e buscades o archivo que queredes meter e colocádelo aí, vale? Entón, vamos buscar, antes de seguir aquí, vou vos enseñar unha página que se chama Thingiverse, na que vos podedes descargar ficheiros para ahora poder trastear un pouquiño aí co programa, vale, vades entrar en esta primeira página web que se ve aquí. Vale, vades ir a Google e vades poñer esta que vedes aquí, esta primeira, thingiverse.com. Vale, entón, esta web é unha web na que tendes aí un montón de cousas para descargar. Entón, como se descargan cousas de aquí? Pois moi fácil. Tendes un buscador aí na parte de arriba da web, aí onde pon Search Thingiverse, vale? Entón vos aí vades escribir e vanvos aparecer un montonazo de cousas. A única recomendación que vos dou en esta página web é que busquedes as cousas en inglés. O mismo exemplo que din a outra semana. Si vos queredes buscar pezas de axedrez, pois buscade chess. Non busquedes por ajedrez, porque vos van salir máis cousas se o poñedes en inglés que non se o poñedes en castelán ou en galego, vale? Despois, tamén, outra cousa que isto non o expliquei outro día, aquí tendes como unha especie de filtros que vos podedes filtrar obxectos, digamos, por categorías, vale? Entón, eu que sei, pois, por exemplo, aquí, si lle damos aquí en Learning Biology, pois van salir aquí modelos anatómicos, por exemplo, non ves aquí calaveras, células, osos, cousas dese estilo, vale? Entón que sepades que podedes filtrar un pouquiño por aquí con estas cousas que hai por aquí. Entón eu vou poñer aquí como sei que isto vos vai molar, hai aquí uns muñecos que están guapísimos, que si poñedes así, flexi, vos van salir uns muñecos deste estilo, que a todo o mundo lle se queda en plan estupefacto de que isto se pode imprimir nunha impresora 3D. Isto se imprime todo así dunha peza, na impresora. Sí. Entón, buscando aí por Flexi, vedes que vos salen un montón deles, vale? Entón, para descargar calquer ficheiro deste, pois pinchades, por exemplo, vou pinchar aquí, no nome, vaiseme abrir esta pantalla. Entón, agora tendes dúas formas de descargar ficheiros, porque moitas veces en estas webs, pois, o creador deste muñeco, por exemplo, pois ten como varias versións deste xoguete, vale? Entón, podedes darlle ali onde pon download all files, que vos vai descargar todo o que teña, ou podedes vir a esta pestaña de aquí abaixo que pon Think Files, aquí abaixo, vale? E dándolle aí, se baixamos un pouquiño, vedes que aquí pois me salen os modelos que el ten subidos, vale? Entón, se lle dades aquí a download, pois directamente o ordenador pois vai descargar ese ficheiro. Vale, vos buscade o que queirades, eh? Se queredes descargar outra cousa para despois poñer a imprimir, descargades o que queirades, vale? Entón, agora, co ficheiro aquí descargado, o que vou facer é traelo pa aquí, po Creality Slicer, e soltalo aí. Vale, entón agora xa me sale aí o modelo 3D. Vale, si, seguro que non vos fixáchedes porque estabades aí copiando cousas e tal, pero no momento no que eu carguei aí o ficheiro, aquí saleu unha barra de progreso, que ao cabo de un par de segundos, pois se me quedou o G-code generado, é dicir, eu agora aquí podríalle dar a onde pon aquí abaixo guardar en archivo, podría meter eso na tarjeta SD, poñer imprimir e imprimiría ese muñeco. Vale? Entón, que cousas podemos facer desde aquí con estos xoguetes, estas cousas que eses ficheiros que nos descarguemos de aí? Pois desde este programa, desde o Creality Slicer, podemos facer cousas sencillas. Podemos rotar o obxecto, podemos escalalo, podemos simetrizalo e cousas dese estilo, vale? Que todo eso se fai con este menú que tendes aquí no lateral, vale? Ese primeiro icono que está seleccionado é para desplazar o objeto pola base con estas flechas que vedes por aquí, vale? É dicir, eu os obxectos non teño por que imprimilos no medio da base, eu podo imprimilo nunha esquina se me dá a gana, vale? Entón con esas flechas, pois podedelo desplazar para poñelo onde vos queirades. O único que o programa non vos vai deixar facer é poñer cousas no aire, é dicir, se eu collo ahora o T-Rex este e tiro desta flecha como para levantalo da base, cando solte vai ir para baixo, vale? Porque o programa por defecto vai intentar poñerche sempre as pezas en contacto co cristal, porque senón, o que falábamos antes, se intentamos imprimir algo no aire, vai salir un churro. A vista, dis. A vista. Para rotar a vista, co rato, co botón dereito do ratón, pulsando e mantendo pulsado, rotades así a vista. E ca roda do rato, pa dentro e pa fora, facedes zoom. E pulsando a roda do rato e mantendo a pulsada, desplazades a vista sin cambiar a perspectiva. Vale? E despois, seguinte cousa que podemos facer, escalalo, vale? Podemos facelo máis pequeno, máis grande. O máis pequeno e o máis grande que fagamos podémolo facer tamén de maneira non uniforme, é dicir, vedes que aquí hai unha casilla que está marcada como escala uniforme. Se nós desmarcamos esa casilla, pois podería simplemente darlle máis altura, ao mellor, vale? Pero así, coa casilla marcada, eu cambio unha e cambian todas, vale? Si a desmarco, pois eu podo simplemente tirar desto para arriba e fago o llavero moito máis alto, vale? Fijadevos que aquí, cando eu teño o obxecto seleccionado, vedes que aquí me sale o tamaño que ten a peza en milímetros e tamén me sale o porcentaje ao que eu escalei o objeto, vale? Quero dicir que se o queredes facer máis grande, podedes vir aquí e marcar aquí 120%, entón xa automáticamente xa axusta todo, vale? Ou podo dicir por tamaño, pois quero que no eixe X mida 100 milímetros, e me axusta a escala para que o obxecto mida 100 milímetros. Vale, e despois temos a de rotar, que aí vedes que me salen estes tres círculos, co que eu podo mover a peza en cada un dos eixes para imprimila en outra orientación, vale? Entón, este muñeco, por exemplo, está feito para imprimir así. Entón, o chico que o diseñou, pois xa o deixou colocado para que o imprimades así. Pero hai veces que podedes descargar cousas que cando metedes aquí teñen unha orientación un pouco extraña. Vale? Ao principio vai vos costar darvos conta a orientación en que tendes que poñer as pezas para que vos salan ben, vale? Pero co paso do tempo, pois vos daredes un pouco conta de como hai que imprimir as cousas para que vos salan ben. Por exemplo, sí. Isto está feito para imprimilo así como está xa. Claro, que pasa? Que o mellor outro o descargas e o mellor che sale así, imagínate. Valo descargar e cando o metes aparece así o muñeco. Non ten moito sentido imprimir isto así, vale? Porque vai ser moi difícil imprimilo así. Entón é, por exemplo, vos poño de exemplo esta peza, vale? Esta peza, eu, por poder, podo imprimila así, podo imprimila así, podo imprimila así, podo imprimila na orientación que a mí me dé a gana, vale? Pero vendo a forma que ten a peza, isto o máis lógico é imprimilo así. Por unha razón moi sencilla, desta maneira eu non poño soporte ningún. Se a poño así, pois vou ter que meter soporte por aquí, porque aquí hai certas cousas que se van imprimir no aire e que non van salir, entón teño que meter soporte. Se a poño así, o mismo, teño que soportar todo isto de aquí, vale? Entón, xa vos digo, ao principio vai vos costar un pouquiño ver como tendes que orientar as pezas, pero a medida que vaiades imprimindo cousas, pois vai vos ser moito máis fácil saber como tendes que colocar os objetos, vale? Dime. Cargas e agora tiraches, Sí. Si queres a posición original como cargaches de primeiro, Correcto. Si queres poñelo como estaba de primeiras, si lle das este botón de aquí, xa cho volve colocar como estaba, vale? Despois tamén o programa ten esta opción que pon aquí aplanar, que isto tamén é bastante típico moitas veces cando descargamos cousas, que eu vou non exagerar un pouco, vale, vou poñer o objeto así, que é unha exageración bastante heavy, pero hai moitas veces que o objeto ven inclinado un grado, e ti non ves que está inclinado un grado, porque o sea, un grado así a ollo non o vas a ver, non o vas a notar, pero realmente está inclinado un grado. Entón, cando se genera o código, o que pasa é algo como isto. Si vos fijades, o obxecto empeza aí en esa esquiniña e a medida que vai subindo, pois vai aumentando a superficie. Entón, que pasa? Que un obxecto como este, feito así, pois realmente a peza só vai estar enganchada no cristal en un cachiño aquí de nada. Vale, entón para eso, o programa, o sea, a maneira máis fácil de visualizalo é así, vale? Isto xa é o propio G-code, vale? E vedes as líneas todas que ten que facer a máquina para imprimir esta peza. Entón, cando se genera o G-code, o entrar en el, pois vades ver algo así. Entón, se vedes algo así, volvedes á pestaña anterior, seleccionades, e, por exemplo, dándolle aquí a aplanar, ui, que se me foi a vista. Vale, dándolle aí a aplanar, pois, se ahora movo o obxecto pa aí, vamos deixar que segmente e vedelo outra vez. Vale, aí vedes que xa se imprime todo plano. Se baixo a primeira capa, vedes que aí xa está completamente plano, vale? Entón, eso, aquí para volver a poñelo como estaba, e isto é para que quede plano contra o cristal. Ben, aquí hai unha cousa que vos pode pasar cos obxectos que, se vos poñen os obxectos así, vedes que está como a rayas, cando o programa vos pon o obxecto a rayas, quere dicir que o obxecto sale fora da área de impresión da máquina. Entón, unha de dúas. Este aí a min se me puxo aí, o darlle a aplanar, se me puxo aí en esa esquina. Entón, o que teño que facer en este caso, porque o obxecto entra perfectamente na base, é desplazalo máis ao medio. Entón, aí xa se pon de color amarelo e xa se pode imprimir. Ben, e despois tendes aquí para facer unha simetría. As outras xa non vos las vou explicar, que non teñe moito sentido, pero esta sí que está interesante. Hai moitas veces que o mellor imprimimos algunha peza que descargamos por aí, é unha peza que hai unha peza de man dereita e unha peza de man izquierda, e son simétricas, no, a deste lado non vale pa este, a deste non vale pa outro, vale? Entón o programa ten esa opción aí que pon espello, que aquí non se vai notar porque este objeto é simétrico, pero si lle vou facendo clic aquí, vedes que vai facendo unha simetría deste obxecto, vale? Se coller un obxecto que non fora simétrico, se vería moito máis, pero vamos, simplemente que sepades que a opción está aí. E despois, outra cousa que podedes facer é, se facedes botón dereito en riba do obxecto, vale, vos sale ese menú contextual, e entón desde este menú contextual podedes centrar o obxecto na base, eliminar ese obxecto que tendes seleccionado, facer copias dese obxecto, vale? Vos na base non tendes por que imprimir un único obxecto, vos podedes meter 3, 4, 5, 6, 8, 20, os que entren. Si entran 20, pois podedes meter 20 á vez. A máquina vai facer a primeira capa dos 20, cando acabe esa subirá un pouco, fará a segunda, e así sucesivamente hasta que acabe todos, vale? Pero podedes meter todos os que queirades, vale? E, bueno, xa ver, mira, por exemplo, voulle dar aquí a multiplicar, e vou poñer, pois, eu que sei, dúas copias, vale? Entón aí me mete dúas copias. Esta, por exemplo, pois non entraría, entón aquí o que podo facer, pois é trampealo un pouco e xuntalos un pouquiño máis, porque hai espacio de sobra, para que se impriman os tres así xuntiños e xa entran todos, vale? Bueno, aquí funciona o control Z e todo iso, control I, control Z, funciona para ir para diante e ir para atrás. Entón, unha vez que teño o obxecto aí colocado, xa está rotado, xa está a escala que eu quero e todo iso, está todo correcto, pois o que teño que facer é, primeiro, mirar que teña a máquina correcta colocada, que teño o filamento, e virme aquí e dicir, vale, pois eu vou imprimir a capas de 0,2 e voulle meter pois un 20% de relleno en vez de un 40%, pois selecciono aquí o que quero e vaise segmentar. Unha vez que segmente, vamos pasar a folla de vista previa para que vexades o tema do G-code. Vale, entón, vedes que ali arriba, ahora estamos nun menú que se chama preparar, e despois de lado tendes un que pon vista previa e outro que pon supervisar, vale? O de supervisar é pa cando temos a máquina enchufada ao ordenador, o sea que non, en principio non o vades utilizar, pero se pulsades na de vista previa, pois aí vades ver o G-code. Vale, este é o propio ficheiro da máquina. Entón, desde esta ventana de G-code podedes facer dúas cousas. Unha, podedes, con esta barra lateral, podedes ver as capas, subir para arriba e para baixo para ver como se están generando as capas, e con esta de aquí abaixo podedes ver unha visualización do que vai facer a máquina para imprimir esa capa. Vale, entón aquí onde antes alguén me preguntaba dos números e tal, pois aquí vaise ver, se eu meto algo que teña letras moi pequenas, ou incluso con isto se pode ver. Esperade, vou facer un destes super pequeno. Sí, pero non desde aquí. Eso hai que facelo co outro programa que vamos a ver. Entón, eu aquí ahora este que fixen este super pequeniño. A ver si dá erro, ainda non, hai que facelo máis pequeno. Ui. Bueno, vou non facer bastante pequeno, a ver si así dá erro. Vale, entón, este, por exemplo, que se me vai... Vale, este fíxeno super pequeno. Entón, vedes que aquí hai cousas que xa non se empezan a generar. Se vos fijades, aquí se ve unha sombra de color gris oscuro, que é o objeto, o modelo 3D, digamos, e o que está en gris máis clariño é o propio G-code. Entón, por exemplo, aquí a máquina xa hai un cacho que non está facendo, Porque non é capaz de generar, o programa non é capaz de generar ese cacho de plástico que teóricamente tería que facer aí, porque eso é moi pequeno. Vale, entón, cando generedes o G-code, pois podedes facer unha comprobación desta maneira para ver si todo se salería, vale? Aquí estou non exagerando porque, lógicamente, porque quero que o vexades, vale? Pero entón, agora vos vou deixar 5 ou 10 minutiños para que trastedes un pouco por aí, para que cambiedes cousas aquí e vexades aquí en vista previa pois como cambia o feito de poñerlle máis relleno, menos relleno, entón, para que Lo de para que te muestro de las horas esas de tarde. Sí. Nunca nos lo mostró. Tendeslle que dar aquí a segmentación e aí vos pon as horas e os gramos. Vale, aquí cando hai veces que non vos segmenta o ficheiro de maneira automática. Entón, aquí abaixo, se non vos lo fai de maneira automática, vai vos poñer segmentación. Entón, se lle dades aí en segmentación, vai facer o G-code este, vale? E aí vedes, por exemplo, aquí me di as horas que lle vai levar este bicho e aquí me pon os gramos de filamento que vai consumir para. Aí non se ve porque está o de activar Windows, pero se o movo un pouco pa aquí, aí tendes, vale? Aquí me di que esta peza vai consumir 37 gramos de filamento ou 12,39 metros de fío, vale? Dime. Vale. Tes que meter ali no ordenador da esquina, tes que meter a clave que non lles deixe instalar. Como é para poñer un modo oscuro, como tes ti? Ah, este, mire, tema, Creative Black. Sí. Igual tes que cerrar e volver a abrir para que che colla. É Eh? unha estupidez. Sí. Eu, déixame que quero enseñar. Eu, se fago así, fago máis zoom ou non, pero estou así e quero movelo de ángulo, vale? Sí. Quero intentar encaixar tendo un ángulo así, que se me vexa todo máis ali. Tes que pulsar Shift neste ordenador, creo. Ah, eso. Vale. Co Shift e ca roda do rato. Igual, si queredes trasladar a vista, a min faimo simplemente pulsando a roda do rato e movendo. Mantendo a pulsada e movendo, eu facendo así me desplazo a vista. Pero pode ser que algún de vos non vos funcione e teñades que pulsar a tecla Shift a maiores, vale? Entón, no momento no que metades o lector do USB, xa vos vai aquí, vedes que xa se pon automáticamente. Guardar en unidade extraíble, dadeslle aí e xa automáticamente vos lo guarda na tarjeta SD. A mí xa mo tal. Este modelo como Sí. Este modelo como localizabas? Como Flexi. Tens que buscar por Flexi. Sí. Aquí por Flexi xa vos digo, tendes un milleiro deles. Eso non sei se saldrá como, non sei eso, Gecko, a lo mejor, Gecko Flexi ou algo así, salirá, supoño, porque ten pinta de que eso é un gecko ou algo así. Bueno, entón agora o que quero que fagades, primeiro trasteade un pouquiño co programa e todo iso, e cando acaben os gatos, que agora xa lle queda moi pouquiño para acabar, pois descargades calquer cousa que hayades generado aí e poñédelas a imprimir. Sí, é moi grande. É que si vos fijades, que isto non vos lo dixen, mirade. Cando nos vimos aquí o Creality Slicer, si vos fijades, a base ten esta zona gris clarita e esta zona gris oscura, vale? Esa zona gris oscura que vedes aí é pola volta esa que dá ao redor do obxecto. Entón, Si vos facedes o obxecto máis grande que a zona gris clarita, a máquina non vai dar generado ese contorno ao redor. Por eso, si te pasas un pouquiño desa zona gris clarita, o gato está pa acabar xa, eh. Está ca cabeza xa, eh. Mira, o gato está no 82%. Pero vamos, que si queredes poñer outra cousa, paramos os gatos e poñemos outra cousa, o sea, non... Eso non é o problema, vamos. Sí, na base, nese recuadro de color gris, vos podedes meter todo o que queirades. Non teñen por que ser pezas iguales, poden ser dúas pezas distintas, o que sea, non importa. Mentras entre dentro dese recuadro, podedes poñer o que queirades. Dime. Sí, efectivamente, sí. Sí. Eso con esta máquina non se pode facer. Ten que ser unha máquina que teña dous cabezales. O que sí se pode facer, por exemplo, é imprimir pezas a dous cores, por exemplo, isto. Pero dá chollo. O que podedes facer é isto. Isto, ao final, eu puxen a imprimir en amarillo, cando fixo aquí un par de voltas parei e puxen azul, imprimeu todo isto azul, cando acabou aí volvín cambiar o color, empezou co amarillo outra vez, puxenlle outro cacho de azul e despois outro cacho de amarillo. O sea, isto é parando e indo cambiando os cores. O outro, dentro da mesma capa, tes un cacho de gris e un cacho de amarillo, entón terías que cambiar moito máis a menudo. Eso, no programa. Sí. Xa ves na vista previa as cores ou é ti que decides, no, vou parar agora e cambio a cor? En este caso, tes que parar ti. Hai outras máquinas que pódelo facer de maneira automática. Esta en concreto non ten eso activo. Faime unha capa sola? No. Que xa sei que despois vou facer. En esta máquina en concreto tes que facer ti a man. É polo firmware que ten a máquina. O firmware que ten a pantalla da máquina, o sea, aquí hai dous firmwares. Hai un firmware que é o da propia pantalla da máquina e hai un firmware que é o da máquina en sí, non? O da electrónica da máquina. Entón, o firmware da máquina permitiríacho, pero como teñen unha versión na pantalla moi antigua, pois a versión da pantalla ao final é a que manda e a versión da pantalla non che deixa facelo. Pero sí que poderías poñerlle pa que de maneira automática se parara, que esperara hasta que ti viñeras e lle cambiaras a cor. Pasa que non o ten, por defecto non o ten activo. Non sei se ten unha versión máis actualizada do firmware de esa pantalla en concreto. É que ten que ser de esa pantalla, porque a pantalla leva o seu propio firmware, entón ten que ser propio da pantalla. Sí, é unha cúpula de... Sí. Aquí nos pone calidad normal 0,2. Sí. Pero podemos... Porque ten tanta cousa aí. Pois debe ser porque ven xa configurada pa outras boquillas. A máquina esa, con ese modelo. Pero bueno, solo vos deixo escoller estas catro. Con esta boquilla. Si aquí lle puxeras outra boquilla máis grande, mellor che deixaba escoller outras cousas, sabes? Bueno, pero nos imos pero sí, por eso. Ca de 0,4 solo che deixa escoller esas catro que teñen circulitos, entón vas pinchando. Bueno, e cada aconsellamos 0,28 vale, che ben, sí. Vale, venga. Tarda menos. En 0,28 tarda menos que en 0,2. Sementamos. E unha vez que está sementado, efectivamente, colles a tarjeta da máquina, métela aí e xa che sale para guardar automáticamente na tarjeta. Sí, de momento non se pode sacar. Claro, canto máis pequena sea a altura de capa, máis tempo lle vai levar. Dime. Sí. Vale, y ahora me voy a vista previa. Le digo a ver capas. Sí. Y lo normal es que me digan a ver. Que no se ve nada. Sí, se ve, pero es un pouco extraño. ¿Por qué se ve así? ¿Será porque no están separados? No tiene que ver con eso. ¿Qué otros materiales puede imprimir? Con esta solo vais a poder imprimir PLA. No sé decirte por qué sale así, la verdad. ¿Será porque metió tres? O sea, porque duplicaste la original. Ah, porque estaba esto desactivado. Vale. Sí. O sea, estaban, estos son desplazamientos, o sea, se eu quito todo esto, sí, non mostra non sale nada. Estos, as líneas azules son porque os desplazamentos que pasa, que fai a máquina sin imprimir. E o extrude cero é o propio, son os propio, é o propio plástico en sí, digamos. Vale. Por eso non salía. Sí. Mira, vos tendes aquí, aí arriba, del lado de combinación, bueno, en combinación de colores aquí, tendes esta pestaña, que lle pasou aí a unha compañeira, que se desactivades isto... Ostra. Bueno, a mí non me sale, pero hai unha compañeira aí que o modelo non lle salía. Tiña todo isto activo, pero non lle salía o modelo en sí, salíanlle como unhas líneas azules claritas. Si, tendes... Ah, bueno, claro, espérate. Que creo que xa sei por que non sale. Espera, Ahora non vai salir. Si desactivo isto, vedes que sale así, con líneas moi finas, pois se activades aquí onde pon extruder 1, xa sale de novo. Estas líneas azul claritas, se as queredes quitar, desmarcades aquí desplazamentos e xa salen, xa desaparecen. E só queda o amarillo. Como? Como llegamos aí? Vista previa. Ah, na vista previa. Aí o tes. Aí está, vale. Aquí, neste combinación de colores. Ah. Vale. O que vos comentaba antes, por exemplo, do tema do material de soporte, vou vos poñer eu aquí un exemplo cunha peza miña. Vale, entón, vou subir, por exemplo, esta, vou na rotar. Vale, entón, o que vos comentaba antes é isto. Vale, aquí se vos fijades, pois esta zona vermella que se ve aquí é unha zona que necesitaría soporte se imprimo esta peza así, que esta peza xa non está pensada para imprimir así. Pero en caso de que imprimira, pois esa zona roja é que me está indicando que isto pode necesitar soporte. Entón, se activo aquí a casilla, o que vai pasar é o seguinte, aí cando acabe de segmentar, se salto a vista previa, vedes que aquí pois aparece esta peza e aquí ao redor pois apareceu este elemento aí, aí vedes a diferencia dun a outro, vale? Que ese andamiaxe para que isto se poida imprimir ben, vale? Inda que aquí, por exemplo, pon estas caras en cor vermello, si lle dou a imprimir co relleno posto, vedes que aquí non lle está generando soporte, vale? Porque o programa entende que eso ten unha inclinación suficiente como para non necesitar soporte, vale? Si tuvera máis si fora máis plano, pois seguramente aquí poñería uns pilares pequeniños debaixo de cada unha destas cousiñas de aquí para que eso se mantuvera aí perfectamente, vale? E o da adherencia, para que o vexades, o que me refería eu antes, pois sería isto que vades ver aquí. Vale, se vos fijades aquí, vedes que ahora está este rollo que se salto da peza á vista previa, vedes que aquí se generou pois todo isto, que é o que vos comentaba, vale? Para aumentar a superficie de apoio da peza contra o cristal. Vale, a ver como van esos gatos. Podemos poñer... Si, a da adherencia, si activades, vai no poñer sempre. Pero non fai falta sempre, decir, eu que sei, por poñervos un exemplo, eh? Si vos imprimides, mira, si vos imprimides algo como isto, ves que é moi estreitiño, aquí sí que ven ben meterlle esa adherencia por aquí, porque isto é moi pouquichiño. Entón, con un pouquiño que contrae a peza cando se está imprimindo, pois pódese soltar perfectamente. Entón, para cousas así, é recomendable meterlle aí ese rollo de adherencia para que a peza non se despegue. Ahora, se imprimides, eu que sei, isto que se imprime así contra o cristal, a isto non lle fai falta que lle metades o de adherencia, vale? Porque ten moita superficie para pegar. Vale, teñen que ser, pois eso, ou cosas finas ou cousas que sean moi moi pequeniñas, vale? Eso gárdacho en G-code, que era o formato ese que hablamos antes. A tarjeta lecho en G-code. Que, o sea, cando lle das en guardar en archivo, xa cho garda en G-code. Sí. Sí, porque eu que descarguei. Sí. Pero sin comprimir, no, porque si quedaba as dúas posibilidades, comprimido, G-code comprimido, no? Puxamos para que non Sí, leve máis de normal. 2 horas. Sí. Aquí. Ah, no, ahora no. Pero antes sí quedaba G-code como comprimido, despois pois adicionado. non Pero sei. bueno, nada. O sea, si cando metades a tarjeta xa vos vai salir aquí en plan guardar en tarjeta, entón xa vos lo garda no formato que ten que guardarse, vale? 90, pon aí, pode ser? 88. 88. Bien, bien. Entón, algo que iba a decir que se me... Vale, entón este G-code, ao final, un pouco pa que vos fagades unha idea, o exemplo que poño eu normalmente, dime. Me he bajado esto. Sí. Me he bajado esto. Sí. Porque son de soporte, ¿no? Y me ha salido así. Pois, non sei, porque sí, o sea, quero dicir, non é que fixeras ti nada, pero o ficheiro que teñen aí seguramente sea ese. Pero non fixeches ti nada mal, sino que o ficheiro que está aí subido. Lo voy a poner rojo y que parece el de San Francisco. Ti cal lle diches? A este? A este, no, a la misma imagen. Sí, pero para... Este. Ah, cargaste la imagen. O sea, tú descargaste una imagen. Ah, no, tengo que... Entonces, vale. Claro, tú cargaste una imagen y la subiste aquí, claro. Fala ben galego, é que a mí cóstame falar. Vale, pois ti descargaches esta imagen e metíchela no Cura. Non descargaches o módulo 3D, é dicir, se ti descargas isto... Pero ese non é. E o metes aquí. Ah, tú la arrastras. A ver si quere aparecer. No, dale a control Z y ya deshaces, o suprimir. Eso. Y ahora te vas a archivo. Sí. Non, si se Bueno, pode, sí, podes sí. arrastrar, eh. Sí, claro, sí. Vale, isto, por exemplo, é a carretera. Que pasa? Que eso que fixeches ti é unha cousa que se chama litofanías, que lle chama litofanías. Unha litofanía é unha peza que ti imprimes en 3D, en plano, que despois cando pos nun cristal ou cunha luz por detrás, é como se fora unha foto. Vese totalmente como se fora unha foto, é isto. Vale, por exemplo, ti vas a imprimir esta peza de aquí e cando lle pos unha luz por detrás parece unha foto, vale? Pero xogas co grosor do plástico para facer máis oscuridade ou menos oscuridade para que pareza unha foto. Por iso cando subiches a foto, o sea, por exemplo, non sabía que eso cho facía de maneira automática. Hasta fai 4 días tiñas que meter a foto nun programa, ese programa dábache o STL, despois ti o STL o metías aí, pero non sabía que Que cho facía automáticamente. Que pasa? É o día dos puentes hoxe. Ali van facer o de San Francisco, aquí outro. É pequeniño. No, lévalle menos que un Flexi Rex desos, eh? Este debe ser del Ikea, porque yo tengo este. Sí, este, sí, sí. El acople este. Sí. O barco ese cantas horas le leva? O barco, que barco? Ese barco. Este barco lévalle menos das que pensas porque este barco está feito cunha pedazo boquilla. No, xa, claro. Pero mira como apostamos. Pesa, pesa. Aí hai material, eh? Sí, está feito como que agora. No. Ten estas aristas, pero bueno, Eso, mira, esto por ejemplo, ahora que veixo por aquí, esta tira que eu saco de aquí, esa de adherencia de marras que poñía aí. Vale. Es hora de metes una mano de una paseita así con una lija. Bueno, este material en concreto, se o lijas, fai bolas. Quéntase moito o lijar, entón... No, para aguantar un pouco las aristas, además. Sí, sí. Vale. Bueno, pois a ver si acaba isto, xa nos poñemos co Tinkercad. Este, por ejemplo, que tiene 8 artistas. Sí. Hai que descargar solo STL. Efectivamente. O sea, realmente ti tes que descargar este, ese e máis ese. Estos tres, ¿no? Sí. Y esto nada. Eso nada. Ah, Esos son estos son ao final son os ficheiros, digamos, originales que el fixo para que por si queres modificalos. Son 4, ¿no? Sí, terías que descargar ese tamén, sí. Ese é a pista, este é os laterales, as bases e o de arriba de todo é a parte de arriba do puente, a tapa de arriba. Ah, vale, vale. Esta peza, o lateral deste, a pista, máis os... Fixéronlle un grafiti aí, claro, tes que facer dous. E os laterales o mismo, tes que facer dous. Isto é un vicio. Isto é un peligro, isto é un peligro. Vou facer ali un rollo pa as cápsulas do café, pa a casa. Mira, teño que estar aquí 8 horas na aula, meto de sol, cocho este maiores, o curso de maiores, cando salgo me meteré bajo unha chapa tes impresora a traballar. Ala, cada día. Unhas baldas para a biblioteca, para sujetar os libros. Mira, vai. Non sei como se di baldas en inglés. Busca por book ou algo así. Sería máis barato comprar. Xa comprei unhas, e custame 99 euros, pero houve que buscalas, cortalas. Pero que compraste, tío? Que eran de madeira? No, pero é desta... Non sei como se chama isto conocido. Pódenche salir, pois, si pos por book, pódenche salir perfectamente. Shell. Mas tú me pedí un favor que me iban a buscar. No, aí está. Mira. Ah, a ver. Book stand, pon book stand. Pois eso que me facía falta, ves? Eso é de verdad, eh? Cantas necesitas desas? Pois fan falta para a aula infantil, número 6. Mira, hasta aí aquí para poñer o libro da misa. Da Thermomix, da Thermomix. Así, esto sí, facía falta eso, pues así, ou así. Eso de verdad. Para que? Teño libros así en vertical, e ahora teño postos así libros para que non me caian. Esto. Eso mismo, eso me fai falta. Ou esto. Ou eso ou moi... Ou esto. Si xa che digo que vai haber aí 400.000 millóns de cousas para que escollades. Vale, veña, que os gatos... Ide preparando os ficheiros que os gatos están para acabar, eh? 95%. Estamos no 95%. Moi ben, pois nada. Eu non sei se está ben, hai que ver se está ben. 93 por aquí. Pero ves, estas, sí, a mí me parece así, por así. No, pero un edificio de 3 plantas ou 4 plantas. Dime. Hai que dejar impreso algo de drones, como sea para enseñarle a Kiko, porque si no nos degollo. Vale. Lo pongo yo en la del medio. Sí, sí. Si no bajamos una de las de allí, ponemos algo ahí de eso. Sí, sí. Kevin. ¿Cómo se llamaba el dron? ¿Cómo es el modelo del dron? Es el modelo. O sea, es así, se escribe así, ¿no? Trello. Tello Edu. Ah, Tello. Tello Edu. Edu. Creo que es. Sí, será ese, ¿no? Tello Edu. Es parecido a este, sí. Pues, bueno, este, por ejemplo, pues con los pies igual. Sí, no, es que algo así. Esto es lo que imprimieron el otro día. Mira, por ejemplo, es que es la hostia. Ellos el otro día imprimieron esto, que debe ser el original, y mira este. Ya, claro, sí, tiene mucho más... Tiene mucho más robusto. Igual, por ejemplo, los pies, como tenía ese que dar ahí arriba, del todo, que sí. es el dron, lo que es. Sí, este de aquí. Eso, rollo, algo así, no sé si se puede. Sí, perfectamente. Y si no tarda mucho, primero no, esto no tarda una mierda. Pero le voy a bajar esto, más le voy a bajar esto, que es lo que él descargó el otro día, pero este está más... Está sí, mejor. Se ve más, un poco se ve, ya se ve. Sí. Es que esto es brutal, tío. No, eso es lo que mola, claro. Una caja para guardarlo, yo que... A ver, si al final aquí hay de todo, joder. Vale. Pues párame el flexi ese, quítalo de ahí y ponemos esto. Sí. Sí, no te preocupes. ¿Cuánto tarda eso, supón? 3 horas. O pondremos uno solo. Pondremos uno solo, por si acaso. O bajarle un poco la... No, sí, es que está al máximo. Yo le ponía menos, a ver si soy capaz de ponerle menos altura de capa, pero... Ahí estamos, 2 horas. Yo solo estoy viendo y calculando, no debe tardar, ¿eh? ¿Cómo recalculando? Vale. Bueno, los gatos están ya casi todos, o sea que en cuanto acaben los gatos... Bueno, vosotros si queréis podéis ir parándolo, que total este no va a acabar. O sea que... Ademais está desequilibrado, ¿eh? Sí. No, no está imprimiendo nada, pues se rompió el filamento. Claro. Está ahí. Nada, esta habrá que poñerlle unha marca e revisala. Esta máquina está flipada. Ahora el cristal no se movió. No, puse las pinzas ahí en el medio. Sí, se o deixas enfriar sale solo. De todas formas, o tema das pinzas non parece moi... Que debía ter máis de dúas. Con que teña o... Debía ter o mellor... Ou calquera historia, De todas formas, luego no hay material para poner encima del cristal que incluso son mejores para la adherencia y cosas así. Hai un spray. En principio este cristal en principio non fai falta botarlle nada. Pero se lle queres botar, podeslle botar un pouco de laca. Laca Nelly, por exemplo. Nada, aí xa podedes vos, se queredes, podedes ir metendo o que queirades. A ver, facédeme un pouco de hueco. Ai, ai, que non me falta nada. Está en que punta das orellas. Mallao, que ben. 7:30. Tienes 2 horas y pico. Me facedes un pouco de hueco aquí. Tienes hasta las 7 y pico. Mira el gatuno ese. Sí, ¿Entiendes? Le puedes subir a 55, ¿cuánto? Una hora. Bueno, pues 55. Yo incluso hasta 60 lo dejaba, ¿eh? Álvaro, conoces esto, ¿verdad? ¿Cómo? No, xa está. Porque era para enseñar, é bastante máis rápido, joder, os putos anuncios. Bastante máis rápido que imprimir todo isto. Mira. Sí, unha fresadora. É unha duplicadora de 3D. Eu fixen o mismo. Sí. Funciona de puta madre para facer poteras para pescar, sabes? Teño aquí de feito. E a idea que teño é intentar facer algunha con isto. Porque te quedas moi limitado se non fas algo con tridimensional. A especie de bastón ese era pa... Ese é o soporte, efectivamente. Que parece? Aún está acabando. Ai, o jatiño. Vale, entón, ahora temos que sacar un segundiño. Dime. Esto es un pulpo de esos flexíveis. Sí. Pero ¿cómo gestionaría esta punta, esta así suelta? Claro, ese é moi pequeniña, a ver se te fijas. Esa punta de aí non xa vai facer. No. Non vai ser capaz. Aumentando e disminuyendo el pulpo da igual, ¿no? Terías que facelo máis grande para que cho dera feito. Pero así, con ese tamaño non cho vai dar feito. Pero bueno, ao resto vai salir. Para despegar? Sí, vou a eso. Un segundo. Vale, entón, agora tendes aí o gato, e o gato hai que despegalo. Vale, entón, aquí o que deberíades facer é deixar que a máquina se enfriara sola, e ao cabo duns minutos, en canto se enfríe, o gato vaise despegar solo, vale, non vades ter que facer nada. Que pasa? Ahora aquí, como queremos poñer algo a imprimir, pois vámoslo ter que despegar. Entón, para despegalo, pois uns golpes secos e xa sale. Isto é o que vos comentaba antes, vale? Se vos fijades aquí, pois hai un material de soporte aquí nesta patiña, que tiro dele xa sale, hai outro por aquí dentro tamén que sale, fácil, e despois tendes esta aquí no frontal, que tendes que facer un pouco de palanca e xa sale tamén, vale? Aí estaría o gatiño. Non sale tan fácil, eh? Sale, sale. Eu delle ahora e... Sale, sale, mira, mira como sale. Ah, porque, claro, eu non aguantei no gato. Ah, trucos, trucos. Isto como se para, non? Si, é truco. Sí, isto tiras así del. Isto mellor é máis fácil que a espátula, este porque non tes moito hueco, entón se fas así un pouco de palanca, xa sale. Os outros tiras así deles e xa salen. Ah, moi ben. Que guai. Así, espera, espera, stop, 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 stop. Así, así, nunca, nunca. Como moito podes agarralo por aquí e darlle uns golpes así en seco pola parte de abaixo e xa despega, pero non poñes nunca a man aquí porque se escapa a espátula vai ao teu dedo e digo eu que cortei moitas veces as mans facendo esa xogada. Vamos poñer isto aquí no medio. Que se guarda na viva tarjeta? Sí, ahora colledes a tarjeta, descargad e guardades dentro da tarjeta. Que soporta verán 50 grados. Bien. Sí, sin reblandecer, sí, por aí 50 grados máis ou menos. Ai, falta yo a puntiña dunha orella na máis. Sí. Vale, entón, mentres... Bueno, ahora vades poñer a imprimir e vos vou explicar aquí unha serie de... Vou vos dar unha serie de recomendacións á hora de poñer... De gestionar o fío e todo isto. Vale. De todas formas, cas cousas, o sea, xa vos digo, eu vos vou pasar unha presentación similar a esta, pero con máis información, vale? Vamos pasar tamén uns vídeos con, pois, como se nivela a cama, como se cambia o fío, como se cambia unha boquilla, como se desatasca unha boquilla, esas cousas habituales que tendes que ter, vale? E vos vou pasar tamén unha folla como con unhas recomendacións de seguridade, por si a queredes imprimir, a queredes poñer ali de lado da impresora, pois as cousas que se... O sea, o típico, non? Non tocar a máquina cas mans molladas e todo ese tipo de cousas. Non tocar cerca da boquilla porque queima, ese tipo de cousas, vale? Pero o que non veñen esas instruccións de seguridade é aquí como temos que traballar ca nosa amiga a bobina. Vale. O tema máis habitual con isto das bobinas é que a xente te chame e che diga: no, mira, é que me mandaches unha bobina que ten un nudo. Eu digo, non pode ser, o nudo fixéchelo ti. Vale, entón, isto, cando vos abrides a bobina ven co fío metido por aquí, así. Entón, a vosa bobina vos ven cerrada así nunha bolsa ao vacío e cando abrides, pois vos ven con este extremo metido por aquí por estes dous buratiños, vale? Entón, cando abrides a bobina, pois vos tendes que coller este extremo de aquí, sacalo destes dous buratos e vos quedades con este extremo na man. Isto desde o momento no que o fío está fora dese burato, isto non se solta nunca. Porque se o soltades, vale, vais ir desfiando. Que pasa? Hai veces que as bobinas, cando as embobinan, é como que o fío ven moi tenso, entón cando ti as soltas, desenfíase moito. Entón, o que pode pasar cando ocurre eso é que eu veña así, vou non facer máis na punta, se non vou ter que dar 50.000 voltas despois, vale? Entón, eu veño así, e agora, pois se me pode cruzar un fío así por debaixo do outro. Entón aquí xa a teño liada. Eu aquí se vou tirando, vedes que se genera un nudo. Pero se eu isto o deixo aí metido, aquí non parece que haxa nada, verdad? Pois se vou tirando, vedes o que pasa aí? Entón, que pasa? Que este nudo que se ve aquí, pode ser que a máquina vaia tirando del e non o vaia enganchando, e de repente chega un momento que o enganche de tal maneira que non dá girado. Entón, ti tes a bobina aquí colocada, isto está metido por aquí, pero o carrete non vai para ningún lado porque ten aí ese nudo, vale? Entón, sempre que abrades a bobina, pois eso, nunca soltedes o extremo, e sempre co extremo collido, pois vides para aquí, metedes a bobina aí polo burato, unha vez que está metido aí xa non hai peligro de que se faga ningún nudo, vale? E o mismo descargala, unha vez que descarguedes o fío da máquina, pois sempre se mete o fío por un deses buratos, así xa non hai problema ningún. Unha bobina ten sobre 350 metros de fío, máis ou menos. Na medida internacional, cantos gatos son esos? Na medida internacional, eso veñen sendo, pois si cada gato ponlle que poden ser 15 gramos, pois cunha bobina podes facer 30 e pico gatos. 30 e pico, casi 40 gatos, o mellor. Sí. Claro. O sea, ti pensa que a bobina ten 1 kilo de filamento, entón aí, eu, por exemplo, isto que está facendo aí, esas dúas pezas son 18 gramos de filamento. Entón, con 18 gramos de filamento, cunha bobina, cantos podo facer desos? Moitísimos, vale? Ben, outra... Esta máquina, non sei eu. Outra cousa con respecto á bobina, aquí non o vichedes porque xa estaba aberta e a bolsa non sei pa onde foi, pero estas bobinas veñen sempre cunha bolsa de gel de sílice, vale? Entón, a medida que vaiades abrindo bobinas, pois vades ir guardando estas bolsiñas. Entón, pa guardalo, unha de dúas. Hai algunhas bobinas deste fabricante que os van chegar ás aulas que esta bolsa onde ven metida a bobina ven cunha bolsa de cierre zip, vale? Si é o caso, a miña recomendación é que, si non estades utilizando a bobina, que a metades, que a descarguedes da máquina e a teñades dentro da bolsa, vale? Porque todo o filamento que se utiliza para as impresoras, pois vai collendo humedad e co paso do tempo, se ten moita humedad, vólvese quebradizo, vale? Non lle vai pasar nada, podedelo imprimir igual, pero pódese romper polo camiño. Mellor estás imprimindo, parte e deixa de imprimir porque se queda sin fío, vale? Non porque te quedaras físicamente sin fío, sino porque parteu e como a máquina non detecta si se quedou sin fío, pois a máquina sigue imprimindo en vacío, digamos. Entón, se tendes unha bolsa con zip, pois gardádea e cando acabedes de imprimir, pois metedes a bobina dentro, vale? Tampouco é necesario gardar a bobina despois de cada impresión, quero dicir, si eu que sei, hoxe imprimín algo e mañán vou volver a imprimir, pois non fai falta que de hoxe pa mañán quitedes a bobina. Pero se o mellor, eu que sei, en Nadal, nas vacacións de Nadal, no que sei, marchades pa casa, vai estar unha semana sin tocar a impresora, pois é recomendable descargar o rollo de filamento da máquina para que non colle excesiva humedad, vale? Gardámoslo nunha bolsa, ou se non tendes unha bolsa con zip destas, pois podedes comprar unha caixa destas con cierre hermético de plástico míticas e tendes as bobinas aí dentro metidas para que non collan humedad. Son pesados. O sea, que No, dime, dime. Cantas veces preguntei xa. Que a humidade entonces deterioras o. Sí. A ver, a humedad pódeselle quitar, pero hai que metelo nun forno, no forno de casa a 40 grados, sacalle humedad. Pero bueno, hai que meter o carrete de plástico no forno da casa, que non mola moito. No, a máquina non ten, é dicir, eu agora aquí collo, parto aquí, a máquina vai seguir funcionando como si nada pasara, non ten un sensor que detecte si se queda sin fío. Pero se ti o detectas, podes parala e Sí, ti podes lle dar a pausa, quitas o fío, metes un fío novo, e seguirías imprimindo sin problema ningún. Unha bobina ven costando entre os 20 e os 25, dependendo do fabricante. Unha bobina destas creo que anda sobre os 20 euros, máis ou menos. En función do fabricante, pois pode costar un pouquiño máis ou un pouquiño menos, vale? Entón, nada. A poñer, eso, ahora colle de tal. Cando o gardas aquí, é que nos guardamos un e decía que non podía dar datos, non sei que datos, bueno, eso estaba 70 do que era. É porque había tempo, eh. Era que costaba 70, 2 horas, ás 5 ás 7. Vale, así. Vale, agora vou no guardar, vale? Xa non quero modificar nada. Aquí. Sí. Daslle aí. Vale, vou meter xa no open. Aí. Así xa. Sí. Es que no estaba metiendo era. Bueno, estaba Ahí metiendo está. la medalla aquella, pero no más vueltas. Vale. Hay que darle otra vez. Está, no, está calentando la cama. Cuando acabe de calentar la cama empezará a calentar el fusor. Pensé que hacía todo. No. Esta, yo creo que esta está escarallada. Se para sola, está imprimiendo y se para sola, como si se le fuera la luz, cuando yo no la desenchufé en ningún momento. Porque ahí se paró. ¿Y volvió a empezar o qué? Tiene pinta de que está volviendo a empezar, aunque le di a que continuara, vamos, pero sí, tiene pinta de que está volviendo a empezar. Está echando como otra capa de plástico por encima. Bueno, esta hay que marcarla y revisarla. No sé si le podemos poner un. Cogemos un cacho de celo y le ponemos aquí un papel o lo que sea para. Esta más había otra, que no me acuerdo cuál era. 2 horas y media. No da tiempo. Había otra más, pero no me acuerdo cuál era. No. Yo creo que esta. Esta rueda gira. Aquella no, acabo de probar y aquella está bien. Sí, esta está bien. Ponemos otro cacho a esa. Tienes tú ahí. Pues te dejo aquí el cacho de papel. Le das aquí donde pone save, sí. Si te descargas directamente a la tarjeta, que será ese de ahí, y ahí le das a guardar. Si te descargas directamente a la tarjeta, lo que te descargas de la página, sí. No te vale. No. No, porque hay que procesarlo. Claro, porque tú le estás metiendo un STL, la máquina no lee STL, lee G-code. Vale. Entonces tienes que pasarlo obligatoriamente por la... Dime. El archivo que te aparece aquí, que pone Sí. archivo, es el mismo que desde que Windows actualización. Efectivamente. G-code. STL é o que metes no Creality Slicer, e o G-code é o que lee a impresora. Vale. Teño aquí, botas. El gato volador. Claro. Dime. Ahora queres que compramos outra cousa, non? Sí. Quitamos así tal cual a tarxeta para metela no lector. Efectivamente. Non hai que facer nada. Non hai que facer absolutamente nada. Tiras dela para atrás e listo. Por que? Non queres eso? Sí, ou se non, a ver, se é un flexi dese, se o facedes máis pequeno, mellor non funciona ben, sabes? Porque ao facelo máis pequeno, as tolerancias esas que ten, pois vanse facer máis pequenas, e o mellor non... Sin miedo, sin miedo, sin miedo, sin miedo. Non pasa nada, non pasa nada. Sin miedo ninguno. Eso vais a rascar, pero non ten problema. Se para sola, coge una de las de arriba. ¿Eh? No, digo para poner a imprimir las piezas estas. Para poner a imprimir las piezas estas. Bajamos una de las de arriba. Sí, la dejamos aquí imprimiendo. Ya no bajes ni cable, solo bajas la máquina y listo. No, que esa hai que revisala, que esa non funciona ben. Non te preocupes que la reviso yo. Párase sola. Dan garantía, ¿no? Sí. Xa mando que revise. Claro, pero se lle mandas que revisen, vai me vir a min de volta. Entón, pa eso, xa levo de volta para revisala. Non é lo mismo que te la mando yo, que luego me tengas que volver a que te la lleves tú y se la devuelvas aquí. No, porque estas, teóricamente, son das que van directas pas aulas, eh? Estas xa non veñen pa aquí de volta, estas van directas pas aulas xa, eh? Xa van usadas, mandan aí, va, desde logo. De segunda mano. De segunda mano, ya esas xa... A ver, usadas iban ter que ir que hai que testealas, non as vamos mandar sin testear. Ah, bueno. Pero supongo que as testellan os chinos, digo eu. Sí, bueno, os chinos mandan xa na caixa, e eu xa che digo eu que non poñen nada a imprimir. Sí. Que estás imprimiendo aí? ¿Cuánto tiempo es? ¿Qué? ¿Por cuánto tiempo tenéis puesto el Está una hora y pico, ¿eh? Ah, bueno, ese es el primer Ese es fuera. el... Ese es el primer tipo fuera, sí, luego igual... No hice un poco fuera. No sé qué está haciendo. Por 38 minutos. Dime. O 70%. Se che sal para descargar en vez de STL SVG, eso non o acepta o programa. No. Terías que convertir. Claro, solo podes guardarlo en G-code. Calquer outro formato que lle metas non... Digo, descargalo no Ah, programa sí, ten que ser en STL, en SVG, a ver, un SVG normalmente é un vector, non é... mirando e salía Sí. pero SVG. Claro, porque igual che sale, igual SVG porque che mandan o icono do rollo, si queres Modificalo, o que sea, claro. Porque eso é o mellor é para outro tipo de impresora. SVG o mellor é por se o queres meter nun programa destos de diseño vectorial tipo o Inkscape ou algo así, e se lle queres facer algunha modificación pa despois extruílo en algún programa de edición e cambialo, sabes? Supoño que antes, por exemplo, un aí que me descarguei do dron, estaba tamén o ficheiro do SolidWorks pa facer modificacións, por exemplo. Que hai xente que cho sube. Bastante por el día. ¿Eh? Haciendo cursos, pero con videoconferencias. Vale. Ben. Entón, como vamos? Son as 5, 7:30, vale, ela lle fan falta 2 horas, temos 2 horas. Vale. Eh? A ver, algo de margen sempre hai, pero bueno. Depende, porque o tempo Windows vai un pouco así, daquela maneira. Porque despois os programas tampouco che teñen en conta as aceleracións máximas que pode coller a máquina, nada. Entón, inda que aí che poñen 1 hora 58, despois o mellor tarda 2 horas e media. Entón, pois bueno. Vale. A ver, os que aínda non estendes imprimindo as vosas cousas, douvos 5 minutos que temos que poñernos co programa de modelado 3D. Entón, tendes 5 minutos para poñer algo a imprimir. Como no? Nada, nada, vos xa estades imprimindo, xa que non hai problema. O que non este imprimindo, como en 5 minutos non imprima. Sí, este mismo rollo. Sí, tengo que a ver si tengo algo. ¿Media hora te llega? ¿O quieres más? Vale. No, puedes poner hasta las 7:30 que nos marchemos. Una hora mínimo, porque Vale, no me voy a explayar mucho en lo del final porque ya necesito una aplicación Creality. Vale. Como mucho el paso a MeshLab y ya. Vale. Pero quiero explicar Una hora. punto por punto del escáner. Vale, perfecto. O sea, hasta las 6:30. O sea, una hora y media. Eso vamos agora. Eso es o seguinte Se punto. pode diseñar aquí directamente? No. Bueno, vou enseñar agora Tinkercad, pero poderías en Blender perfectamente. Si controlas Blender, pódelo facer en Blender sin problema. No, ahora non hai que instalar nada. É un programa a través dunha página web. Vale, entón, agora o que vamos facer é: vouvos enseñar como modelar cousas sencilliñas utilizando Tinkercad, vale? Dime. Cada canto máis ou menos hai que nivelar a bandeja? Vai ser moi relativo. Non che podo decir. Sí, es que ahora, por exemplo, para imprimir outra cousa non faría. En principio non deberías ter nin que tocarlle nada. Pero o mellor, eu que sei, se moves a máquina, calibraches, polo que sea tes que mover a máquina de aquí pa ali, o máis probable é que haxa que nivelala. Que sin querer desplazamos un pouco a bandexa, non sei se por eso. No, en principio non debería afectar demasiado, pero bueno, o de nivelar a bandexa non é unha cousa que teñes que facer cada vez que imprimes. O sea, é algo que tes que facer de vez en cando cando ti xa vexas que non pega. Vale. Claro. Vale, entón, o que vamos facer é modelar agora usando este Tinkercad. Vale, entón vades ir a Google e vades buscar esa web que tendes aí que se chama Tinkercad. Vale, tinkercad.com. Sí, se tes un Gmail, podes meter o Gmail directamente e faiche unha conta xa automáticamente. Mierda. Vale, entón, eso, vades a Google e metedes esta dirección de aquí, que vedes aquí, tinkercad.com. Vale, si tendes unha conta de Gmail ou algo así, lle podedes dar iniciar sesión ca conta de Gmail, vamos mandar un correo de confirmación e tal, tendelo que aceptar, e xa vos entra automáticamente no Tinkercad. Si non, vades ter que crear unha conta, vai vos levar un pouquiño máis de tempo, pero podedela crear. Despois, o que recomendación que lle din eu aos chicos da semana pasada é que vos podedes crear unha conta, eu que sei, pois por exemplo, eu son da aula CEMIT de Padrón, pois eu podo crear un Gmail que sea aula CEMIT Padrón. Entón, para non estar poñendo o voso Gmail personal, pois podedes crear esa conta para que despois a xente da aula pois poda entrar na conta con ese propio Gmail. Entón, pois é un pouco máis fácil, digamos. Dime. De cara a las formaciones, Sí. pues a lo mejor en los salas CEMIT tienen que pensar la idea que si van a dar talleres y tienen ordenadores y quieren que sus alumnos trabajen, que les dé más la Ya, cuenta que hacer un tienen de aula. CEMIT, de hacerla de educador y que creen el aula con los alumnos para que no tengan que registrarse y tal. Sí, ahora cuando les explique aquí ya les explico eso de las clases. Sí. No, pero el otro día crearon las cuentas súper rápido, ¿eh? Sí. Vale, ¿estáis dentro ya? Vale. Perfecto. Aquí estamos también. Ahí estamos. Tinkercad, abrid. Bueno, vale. Vale. Bueno, lo que podéis hacer, de todas formas, que es lo que me decía ahí la compañera, es que aquí vosotros podéis crear una clase, ¿vale? Podéis tener una cuenta vosotros y dentro de vuestra cuenta crear una clase de tal forma que los niños o la gente que vaya a hablar de CEMIT puede entrar en el Tinkercad simplemente metiendo el código de la clase y su nombre. De tal forma que vosotros podéis tener una clase con los nombres de los niños y entonces los niños con el código de la clase y con su nombre pues pueden acceder al Tinkercad sin tener que poner una cuenta de correo, ¿vale? Entonces, cuando estamos todos con el Tinkercad abierto, vale, estoy registrando por aquí, vale, aquí ya está abierto. Necesitamos outro software diferente, que aquí instalamos o outro, sabes? No, esto vai a través de internet. Simplemente tendes que buscar eso, tinkercad.com en Google. Así, cad.com. Sí. Esa primeira que che sale, ese link. Ese de aí. Y decías tú de o bien crear una cuenta o bien meter la cuenta Efectivamente, de si Gmail, tendes unha cuenta de Gmail, dalle aí a iniciar sesión. Vale. Claro. Sí, y si no, E aí si, crear una. dalle aquí acepta. Que xa che sale aí abaixo. No, no tienes. Sí, si non, si tes, pois Ah, vale, meto una y Sí. Sí, ya creo una del aula. Vale. Na miña conta meto os nombres deles. Vale, perfecto. Vale. A ver, que por esta banda está todo, el fondo norte está todo, el fondo sur está todo. Aquí, vale. Entonces, el Tinkercad, bueno, es este, cuando entréis en el Tinkercad os aparece esta ventana que veis aquí. Vale. Non sei se hai unha. Sí. Claro, ahí en el móvil te tiene que salir un código y tienes que marcarle ese. Bueno, mientras les abre ahí un poco, os voy explicando cómo funciona el Tinkercad, ¿vale? Entonces, simplemente por si en algún momento después de esta formación os queréis poner, que sepáis que aquí en esta pestaña, no, perdona. Aquí, si le dais aquí a recursos ahí arriba, pues por ahí tenéis tutoriales donde podéis ver cómo se hacen cosas en el Tinkercad, ¿vale? O si no, si buscáis en YouTube también tenéis 200.000 millones de vídeos de cómo modelar en Tinkercad, ¿vale? Os lo digo por si en algún momento os queréis poner de aquí, de cara aquí a que os llegue la impresora al aula, ¿vale? Entonces, para crear un diseño en Tinkercad, tenéis que darle allí a ese botón que pone nuevo. Entonces hacéis clic ahí donde pone nuevo, le dais aquí a nuevo diseño 3D y se os va a abrir el Tinkercad, ¿vale? Que es esto de aquí que vais a ver ahora. Entonces, esto es Tinkercad, ¿vale? Este es el espacio de trabajo, es decir, todo lo que modeléis se va a modelar aquí. Y después el Tinkercad tiene en este lado la barra de objetos, ¿vale? Que tenéis diferentes formas para modelar. Y simplemente quedaros aquí con esto, ya no os voy a enseñar todos los objetos que hay, pero en este menú de aquí de formas básicas, si hacéis clic, pues aparecen muchas más cosas, ¿vale? Que podéis ir investigando por ahí y hay un montonazo de objetos para coger, para diseñar cosas, ¿vale? Nosotros nos vamos a quedar con las formas básicas, que es lo que vamos a hacer ahora, ¿vale? Después tenéis en este lado la barra de visualización, o no sé cómo llamarla, ¿vale? Que aquí es donde tenéis, pues, podéis hacer zoom de encuadre, podéis rotar la vista usando este cubito que está aquí, os vais desplazando por la perspectiva y demás, ¿vale? O eso, zoom para adentro, zoom para afuera, podéis hacer un encuadre en una pieza que tengáis aquí colocada, bueno. Después el ratón funciona exactamente igual que en el Cura. Con el botón derecho del ratón, manteniéndolo pulsado, podéis rotar la perspectiva, con el ratón para adentro y para afuera, como con la rueda del ratón, hacéis zoom, y manteniendo pulsada la rueda del ratón y usando Shift, pues podéis desplazar la vista para encuadrar el objeto sin cambiar la perspectiva, ¿vale? Bien, entonces, lo primero que vamos a hacer ahora en Tinkercad, que lo voy a hacer yo con vosotros, es vamos a hacer aquí un llavero, ¿vale? Entonces, para hacer un llavero, lo primero que tenemos que hacer es, pues por ejemplo, voy a empezar con este cubo, entonces lo voy a seleccionar con el botón izquierdo del ratón, manteniendo pulsado, y lo voy a soltar ahí en el espacio de trabajo, ¿vale? Os fijaréis que cuando yo tengo aquí un cubo seleccionado, pues me aparecen dos cosas. Por un lado me aparece este menú de aquí, ¿vale? Y después me aparecen aquí una serie de cuadraditos blancos, unos negros, unas flechas y demás, ¿vale? Entonces, estas flechas que veis aquí valen para cambiar el tamaño de los objetos. Entonces, con los cubos de color blanco estos, modificáis el tamaño del objeto en dos dimensiones a la vez, ¿vale? También podéis pulsar aquí en estos numeritos y escribir lo que queréis que mida el objeto, ¿vale? Pues yo, por ejemplo, le voy a poner aquí 40 por 20, ¿vale? Después, con los de color negro, lo que hacéis es modificar el objeto solo en una dimensión, ¿vale? Con el blanco yo podía cambiar las dos a la vez, con el negro solo cambio una a la vez, ¿vale? Después, para cambiarle la altura a esto y hacerlo más pequeño, pues tengo que tirar de este cubito blanco de aquí, y si tiro del para abajo, pues se hace más fino, si tiro del para arriba, se hace más alto, ¿vale? Y tenemos también esta flecha de color negro que veis aquí, que se utiliza para elevar el objeto con respecto al suelo. Es decir, ahí estoy al ras del suelo, y si hago esto, pues subo y bajo el objeto con respecto al plano de trabajo, ¿vale? Y aquí veréis que pone dos medidas, pone esta de aquí, que es, como pone la medida ahí, es la altura que hay desde el plano de trabajo hasta la parte de abajo del objeto, y después está esta, que es lo que acabo de subir y bajar el objeto, es decir, esto está ahora mismo a 21 milímetros del suelo, pero si yo cojo esto y lo bajo, veis que aquí pone menos 6, eso me quiere decir que he bajado el objeto 6 milímetros, ¿vale? Pero el objeto sigue estando a 15 milímetros del suelo, entonces si lo queréis poner en el suelo, podéis directamente venir aquí, poner un 0, y ya se pone pegado al suelo, ¿vale? Después, las flechas estas que veis aquí, que tiene tres flechas, una por cada eje, me sirven para rotar el objeto. Entonces, pinchando encima de una de ellas y moviendo el ratón, pues puedo rotar la pieza. Y os fijaréis que esta rueda regulada que sale ahí, pues tiene como dos secciones. Veis que ahí se ve como un círculo de color azul, que en función de donde ponga el ratón, pues se cambia de un sitio a otro, ¿vale? Entonces, en el círculo interior veréis que el objeto se mueve de 22 grados y medio en 22 grados y medio, y no me puedo escapar de un ángulo que no sea ese, y si me voy afuera, Pues tengo como mucho más margen de control, ¿vale? Va de grado en grado. Entonces yo lo suelto ahí y se queda ahí. Si por lo que sea rotasteis el objeto, os equivocasteis y queréis volver a ponerlo como estaba, control Z. Le dais a control Z y vuelve un paso hacia atrás, ¿vale? Bien, y lo último que queda aquí, que es en este menú que sale aquí contextual, bueno, aquí vosotros podéis también regular el tamaño del objeto desde aquí. En vez de hacerlo con los cubitos de aquí, pues aquí le podéis poner las medidas de ancho, alto y largo y lo cambia de la misma manera, pero lo hacéis desde aquí en vez de hacerlo con los cuadraditos, ¿vale? Y después tiene esta opción de aquí de radio, que es para redondearlo un poquito las esquinas si queréis, pues lo podéis hacer con esa herramienta de radio. Y bueno, si le queréis cambiar el color, desde aquí, desde este circulito donde pone sólido, podéis pinchar y se os cambia de color, aunque después a la hora de imprimirlo da igual del color que lo pongáis, porque va a salir del color del filamento que haya cargado, pero bueno, que si queréis cambiar el color, pues lo podéis cambiar desde aquí. Y por último, tenéis esto aquí que pone hueco, que después más adelante os explico para lo que vamos a utilizar el hueco, pero que simplemente sepáis que esto es si lo ponemos en hueco, este objeto lo ponemos en hueco, sería como para usarlo como para recortar esto a otro objeto, y si lo ponemos en sólido es para que sea un objeto en sí, ¿vale? Es decir, en hueco sería como un objeto de recorte y en sólido sería un objeto en sí, ¿vale? ¿Para qué vamos a utilizar el hueco? Por ejemplo, para hacer el agujerito este de donde vamos a poner la hebilla del llavero, ¿vale? Entonces, ahí lo que vamos a hacer es con esto, vamos a cambiarle aquí un poco las medidas para que tenga más sentido, vamos a ponerlo así. Entonces ahora voy a arrastrar un cilindro aquí, al que le voy a cambiar las medidas, le voy a poner pues 10 por 10, y le voy a bajar la altura también. Vamos a ponerle a los dos lo mismo. Vale, entonces yo voy a colocar esto así. Y me hace falta otro cilindro, que es para hacer el hueco de la hebilla. Pues voy a ponerlo así. Vale, tal que así. Entonces esto lo voy a poner en hueco. Entonces ahora lo que vamos a hacer es convertir estos objetos, que son tres objetos por separado, en un único objeto. Entonces para hacer eso lo que voy a hacer es seleccionar todo, así haciendo un cuadro de selección, y veis que al seleccionar todo se me ha activado aquí un menú en la parte superior. Este botón es el botón de agrupar, entonces si yo doy aquí en agrupar, lo que va a pasar es que estos que antes eran tres objetos, ahora es uno solo. Si lo quiero desagrupar, pues vengo aquí, ahora me sale desagrupar y puedo hacer cambios aquí, pues si quiero cambiar alguna cosa, pues quiero alargar esto un poquito más, pues lo desagrupé, lo cambio, lo vuelvo a agrupar, ¿vale? Entonces, el objetivo ahora es intentar que consigáis tener eso en la pantalla, ¿vale? Que lo agrupéis y que hagáis esa forma en la pantalla. Dime. No, que aquí deuse de alto, pero non sei si está... No, fui capaz. A ver... Claro, la abriste como educador, ¿no? Entiendo. Non sei. Deulle a crear conta, pediulle o usuario e contraseña, despois pediulle país e data, e xa está. Nin siquiera ningunha referencia a unha conta de correo. Claro. Porque en vez de utilizar o Gmail, pois quixo meter outra conta. No, pero utilizo el Gmail, si es más fácil. Porque aparte non me acuerdo de la Claro, é que é como se che fixera unha conta de alumno, entón é como que necesitas a aprobación dun adulto para que che deixen entrar na web, digamos. Que de todos os botóns que salía aquí cando lle diches iniciar sesión, a cal lle diches? A este primeiro? No, le di a contas personales, creo. Y le di ahí a correo electrónico, nombre de usuario. É o que che digo, eu que pide... Xa. Bueno. Y no, creo que luego le di a crear una cuenta. Claro. Y ahí me pidió el país, todo el tal. A ver. Despois cerrámola, pero pa que non te líes máis, poño vos a miña. Despois cerrademe a conta para que non se me quede aquí aberta e listo. Vale. Porque debería quedarle si no, ¿no? No, si terías que crear unha conta, o que non sei é por que che está pedindo eso da autorización, que non ten sentido ningún. Aí está. Nada. A ver, non me podo creer que de momento nadie me haxa preguntado que como se fai para alinear os objetos. O sea, non hai nadie aquí que teña un toque de alineación. O teu está... Como podo superpoñelos? Porque o teu, por exemplo, este tapa os outros, o teu non. No, non o tapa. Ai, non o tapa, non. É mellor dache impresión, pero non o tapa. Bueno, e como se alinea logo? Aquí. A ver. Bueno, si algún dos presentes ten un trastorno obsesivo compulsivo ca alineación das cousas, pois, si queredes alinealo, seleccionades o que queredes alinear, que podedes utilizar o Shift, escolledes solo isto, por exemplo. Entón, cando tendes estes dous objetos seleccionados, aquí aparece este icono que é o de alinear, entón, se facedes clic aquí, vos aparecen estos circuliños aí ao redor da peza. Vale, entón, isto funciona como alinear texto do Word. Vos podedes alinear a dereita, alinear a izquierda ou alinear o centro. Solo que aquí, pois eu podo alinear a izquierda, a dereita ou o centro no eixe X, no eixe Y e no eixe Z. Entón, en este caso, para que me quedara no centro, eu tería que alinear o centro en este eixe, vale? Isto sería alinear a dereita, isto sería alinear a izquierda, isto sería alinear o centro, e en este eixe, para que me quede completamente centrado. Aí me quedan as dúas centradas, entón agora podo agrupar, esta xa me queda, entón agora podría agrupar estes dous, que tendría que agrupar simplemente aquí. E aí dámoslle a agrupar outra vez, entón xa se queda completamente centrado. A ver. Eu creo que está ben feito, pero... Ah, porque o tendes aquí, mira, ves que aquí está así como multicolor. Aquí. Entón, o ter activado multicolor, amigo, vale, mantenche os colores. Vale. Sí, está perfecto. Bueno, el di que está alineado dirá o ben. Oye, por favor, eh. Que? Digo eu, no, ti no, digo por nada, non está alineado, eso non está alineado, ahora sí que está alineado. Ahora sí. No, facía un que non A cal lle diches? Cando lle diches alinear, a que botón lle diches? A este. O sea, ti diches aquí alinear, pero non lle diches a nada máis. Simplemente lle dices alinear. No, sí. Tes que dar en este, por exemplo, para que che alinee o centro en este eixe. Vale. Si lle dou aquí, por exemplo, pois vaime alinear todo ao medio e medio. Perdona, amigo, non vean. Ahora, para cambiarlle o color, efectivamente. Pois querémoslo todo igual. Eso, cando agrupes, xa cho vai poñer todo igual. O sea, ahora seleccionas todo e agrupas. E agrupar? O de aquí, ese. E aí xa cho pon todo igual. É o tipo que tes... Ah, xa está. Temos a arandela. Vale. Non estou vendo aquí nadie que fixera isto que me fixeron outro día, entón xa vos lo vou comentar, porque, sobre todo, moitas veces pasa cos nenos. Cando un neno quere facer unha arandela, pa que me visualicedes o que me quero explicar, hai moitas veces que o que fan é collen unha esfera e achatan a esfera moito, hasta que queda algo que parece un cilindro. Vale? Pero realmente unha esfera achatada nunca é un cilindro. Entón, se eu collo aquí unha esfera, a poño aquí, agora me vou poñer así de canto, non? E voulle cambiar a altura aquí, entón os nenos o que fan é isto. Entón, claro, eso despois, a hora de imprimilo, O problema que temos é que esa esfera empeza nun circuliño moi pequeniño e no momento no que sube unha capa aumenta moitísimo. Entón, simplemente que cando vexades que están usando cousas así redondas, pois que comprobedes que están utilizando un cilindro e non que están utilizando unha esfera, vale? Porque, xa digo, porque é unha cousa bastante habitual. De feito, alguén outro día facendo este ejercicio do llavero, en vez de coller un cilindro, colleu unha esfera para facer o rollo da argolla. Para centrar eses dous, terías que escoller solo eses dous, co shift. E entón, ahora daslle a alinear solo eses dous. Vale, entón, agora o que nos quedaría deste ejercicio é poñerlle o nome aí en riba no llavero. Entón, aquí hai xente que xa lle puxo nome en riba, pero eu vou vos enseñar como lle tendes que poñer o nome en riba pa que vos sea máis fácil. Vale, entón, o Tinkercad aquí en riba do menú das formas básicas ten aí unhas ferramentas, vale? E a que máis vos interesa é esta que está aquí. Isto que se chama herramienta plano de trabajo. Vale, entón, esta ferramenta o que vai facer é que cando eu a selecciono, pois me aparece eso na pantalla. Entón, isto, se vos fijades, cando eu me movo polas caras do objeto con este rollo, vedes que aí ese plano que se genera ponse perpendicular á cara que eu estou tocando. Vale, entón, se eu pincho aquí arriba, o que vai pasar é que o plano de traballo vai pasar de aquí abaixo á parte de arriba da peza. Se pincho aquí no lateral, pois o plano vaise poñer en esa cara. Vale, entón, que vamos facer? Vamos utilizar o plano de traballo este para pinchar aquí en riba. Entón, unha vez que estou pinchado aí en riba, vou arrastrar a ferramenta de texto e agora aquí, pois, cambiades o tamaño e todo iso, normal, como fixechedes co resto de cousas, pero a diferencia é que agora eu este texto que estou poñendo está xusto en riba desta cara. Se eu non fago isto así, o texto, cando eu o arrastro, se vos fijades, está no suelo. Entón, para poñelo aquí arriba, teño que levantalo. Vale, da outra maneira, coa ferramenta esta de plano de traballo, pois directamente o poñedes na cara que vos queirades. E o texto para modificalo, aquí no menú contextual onde vos pon texto, pois aquí poñedes o que queirades. Vale, ahora aí o resto xa modificades como queirades e todo iso. Alineades e todo o que queirades, vale? O que si vos vou dicir, que isto lle pasou a todo o mundo outro día. Teño o conxunto do llavero alineado, todo, está perfecto, está centrado, e agora voulle poñer o texto por riba e quero alinear o texto co rectángulo. Se eu alineo o texto con todo o llavero, o que vai pasar é que o texto centrado vai quedar moi para aquí, porque estou contando tamén co burato da argolla, vale? Se selecciono todo e alineo o centro, pois vedes que, lógicamente, o texto queda moi cerca desto. Entón, o que podedes facer para alinear o texto solo é desagrupades isto, entón agora collemos o texto e o recuadro e alineamos o texto e o recuadro e agora volvemos a agrupar todo. O sea, ao final o Tinkercad é un programa que traballa por acumulación de operacións. Vos podedes directamente ir facendo cousas en riba do que fochedes modelando ou podedes ter todo separado e no momento final podedes agrupar todo xunto. Inda que teño o burato da argolla, o texto, cando agrupedes, pois vais vos facer un único obxecto. Vale. Perfecto. Perfecto, perfecto, perfecto. Vale, bueno, sodes uns profesionales. Vale. Un último consello que vos vou dar agora antes do seguinte ejercicio que vamos facer. Vale. Cando modeledes cousas no Tinkercad para desplazalas en horizontal, é dicir, se eu teño este cuadrado aquí e quero colocalo en un sitio concreto, aquí en riba do llavero, a miña recomendación é que vos poñades mirando desde arriba. Por qué? Porque para desplazalo por X, Y é moito máis fácil. Se eu teño unha vista así e quero desplazar isto pa a esquina dali, pois vaime ser moito máis difícil colocalo onde eu quero. Se estou Máis así desde arriba, pois vai ser moitísimo máis fácil colocalo onde a min me dé a gana, vale? Porque o habitual é que a xente arrastre un cuadrado aquí, teno aquí, despois fai así e mándao alá onde Cristo perdeu a boina, vale? Entón, sempre que colocades cousas e queredelas mover ao redor do plano de traballo, sempre é mellor estar o máis vertical posible con respecto da peza, vale? Simplemente esa recomendación. Entón, todo o mundo ten o llavero feito? Dime. Si quixeras o texto, pero que non fuera relieve, como se faría? Vale. Pois mira, si quixeras recortalo, en vez de que este así para arriba, por exemplo, pois primeiro terías que baixalo un pouco, vale? Tal que, bueno, vou non baixar un pouco menos, porque senón vaimo cortar de todo. Voulle poñer aquí, bueno, vouno poñer así, vale? Entón, agora isto tería que convertilo en un obxecto hueco. Entón, cando ahora agrupara isto con isto, aí se me genera un hueco. En vez de un texto para arriba, hai un hueco. Vale? Ben, entón, unha vez que fixechedes isto, agora o seguinte que vamos facer é isto. O proceso é exactamente o mismo, son as mesmas operacións que fixechedes hasta agora, pero en vez de facer un llavero, pois vamos facer unha casa. Dime. Que ves que non ten o borde fixo... Eso porque será? O que? Este? Sí, por que fixo o borde así? Pois porque no Cura debía de ter activado a casilla de adherencia. Creo que non. Que esta de aquí, ves? Entón, o tal, pois vos fixo eso todo ao redor. Vale, podedes diseñalo en esta mesma folla de lado do llavero ou podedes cerrar este, abrir un obxecto novo e facedelo nun obxecto aparte, vale? Non se borran os obxectos. O sea, no momento no que vos lle dades ao botón que tendes arriba na esquina que pon Tinkercad, vai vos volver ao menú inicial e todo o que fixeches quedase guardado. É dicir, se un neno cerra o explorador sin querer, vaise quedar todo guardado, vale? Non vai perder nada. Mira, decía, para guardalo, sí. Para exportalo, sí. Se queremos imprimir directamente o sí. Que exportamos non nos vale o STL, que o que dixetes antes, tiene que ser un OBJ. No, tes que exportalo en STL. Entonces, teño que abrirlo despois, no, e despois o STL pásalo ao Creality Slicer, exactamente. No, sempre tes que pasar polo Creality Slicer. Vale, a ver. Vale. Aquí solo unha cousa co rollo este da casa. Xa sei que isto aquí ten un triángulo marrón e despois ten o teito e tal. Non me fai falta que fagades todo ese detalle. O único que quero é que fagades algo que se parece a unha casa. Pois uns muros con unha pirámide de teito e unhas portas e unha porta e un par de ventanas. Con eso non me fai falta nin que lle poñades o picaporte, que outro día houbo xente que hasta lle puxo o picaporte. O sea que simplemente, pois eso, unha casa que teña paredes, que teña un teito e que teña un par de ventanas e unha porta. Veña, que temos unha hora escasa, quédenos unha hora escasa. E a casa, vos digo unha cousa, non ten nin por que ser exactamente igual a esa, eh? Si queredes facer o chalé de Amancio Ortega, vos deixo facer o chalé de Amancio Ortega, non me importa, eh? Dime. Sí, vaise seguido. Sí, esta hai que revisala, sí. Te robo el boli un segundo. Coño, estrellitas y duendes. Vale. Bueno, señores. Voy a hacer una cosa. Ella do país, non? E esta. Sí, pero ahora como los pagos. Pois con esa última ferramenta que vos enseñei antes de plano de traballo. Ai, con esta. Claro, mira, é que este aquí é onde pasa sempre esa historia. Entón, vos poñedes aquí o cubo da casa, poñedes o teito, entón, hai moita xente que quere poñer o teito aquí en riba e o que se lle ocurre é facer isto. Vale, entón, realmente, pa poñelo aquí arriba, se queredes facelo así, tendes que tirar desta flecha pa levantalo. Entón, agora sí que o podes poñer en riba, pero tes que tirar da flecha pa arriba, porque se non tiras da flecha pa arriba, isto está aí no suelo. Entón, por moito que ti o movas pa atrás, nunca o vas chegar a poñer en riba da casa, vale? Terías que levantalo. Se non, o que vos enseñei antes, vindes aquí a de plano de traballo, pulsades aquí, entón agora calquer cousa que poñas vai estar xusto aí en riba. Entón agora solo terías que alinealo, se queres alinealo, pois alineas e listo. E xa se queda aí centrado. Sí. Vale. Simplemente, si utilizades a ferramenta de plano de traballo, que o que tendes que entender é que cando vos utilizades a ferramenta de traballo, non? Por exemplo, esta é a miña peza. Este é o cubo que eu teño aí, vale? Entón eu utilizo a ferramenta de plano de traballo, entón o que estou facendo que este plano de traballo que originalmente estaba aí abaixo, estou no cambiando para aquí. Entón, se eu agora quero poñer un cilindro en esta cara, o que estou facendo é poñer o cilindro aquí. Pero o cilindro non pasa para dentro. É dicir, se vos utilizades a ferramenta de plano de traballo como para facer un recorte dunha ventá, tendes que empuxar despois a ventá para dentro do obxecto para recortala. Se non, a ventá está apoiada aquí, pero non chega a cortar o obxecto. Non sei se me explico. Zoom, zoom, zoom. Pero en que momento foi para atrás que non tiñamos isto? E ahora como movo? Co shift e ca roda do rato, pulsa a roda do rato e mantena pulsada, aí está. Pero non quería... Tío, que queres? O cubo máis pequeno, queres facer? Non, estaba máis pequeno, en que momento se agrandou isto? Pois non o sei, tú vaichelo que agrandar ti. Pois sí, hombre, sí. Sin querer, obviamente. Podes mirar, si queres podes mirar polas medidas. Como si ti pinchas aquí e pinchas no cuadrado este, xa che di, isto mide 48 por 51, entón ti podes vir aquí agora e dicirlle, pois isto ten que medir 48 por 51, pa que teña exactamente as mesmas medidas que isto, pa que che cuadre xusto en riba, porque aínda así o teito é un pouco máis pequeno que a casa, entón cas propias medidas, pois pódelo deixar exactamente igual que este. Non me facía falta que fixeras o rollo exactamente igual, e con que lle puxeras o triángulo verde encima, chegábame de sobra. Pois ora, pa empuxalas pa dentro, pero vos estas puxechedes, non cambiachedes o plano de traballo, entón, o non cambiar o plano de traballo, esta xa che cruza pa dentro, non ves? Sí, pero é o meu objetivo, porque quero cortar. Claro, entón terías que pañelas en tal, entón agora cando agrupes, aí vaiche facer un burato. Vale, teño que quitarlle o color sólido, non? Efectivamente, aquí agrupamos. Aí xa está o burato feito. Vale, de todas formas, xa che digo que esa casa é oca por dentro, esta non. Esta non. Claro, esta casa, este é un, claro, terías que meter aquí un destes, cambiarlle a medida. Para facerlle as paredes á casa, digamos, pero con paredes. Entón agora agruparías estes dous e despois lle cortarías a ventana. Entón aí se che corta a ventana toda a parede. Non che queda simplemente un hueco pa dentro. Vale. Eso, que as ventás que hai aí, as ventás que hai aquí son recortes, non son huecos. É dicir, aquí hai un hueco, non hai simplemente un recorte cuadrado que este un pouquiño pa dentro da parede. É dicir, esta casa é oca por dentro, ten paredes, non é un cubo simplemente. Aí hai un cubo, dentro dese cubo hai un cubo que recortamos para facer como as paredes da casa, e despois ten o triángulo por riba. Para facer o tellado, Sí. isto de simetría como no outro programa, sabes, para que copiar e pegar e No. porque de maneira exacta para encuadralo un co outro. É que ese que está aí non está feito como vos pensades que está feito. Este de aquí está feito así. Este está feito así. Entón aquí fago un hueco, entón ahora ao recortar este con este xa me queda ese triángulo aí. E simplemente teño que meter outro triángulo a maiores aí debaixo para que me faga o efecto de ter o tellado así a dúas aguas, digamos. Sí. A ver, a maneira de facelo hai 50.000 millóns de maneiras de facelo, vale? Todo, ao final, o resultado vai ser o mismo. Pasa que despois aí cada un de como decida facelo, pois hai métodos que che poden dar un pouco máis de traballo, outros che darán un pouquiño menos, pero ao final é o mismo, vamos. Dime. Eu estaba intentando facer o tellado, pero xa vin que non é o de recortar que fixeche aí, pero Sí. o detalle. Claro, esa peza que está feita aí. Espera, nós fixemos, sí. Espera, perdón. Nada. É que tiña, non me deixo ir pa diante. É que tiña pa atrás e non volví a Non facer pasa nada. Ese tellado aí está feito da seguinte maneira. Estos fixeron o tellado así un pouco máis grande, pos lados, e despois o que fixeron foi traer aquí un trianguliño destos. Entón, ese triángulo está posto aí, bueno, hai que cambiarlle as medidas e demais, non? Pero ese triángulo é un triángulo así. Entón, eles o que fixeron foi recortar este con este. Efectivamente, entón lle quedou como as dúas aguas do tellado. Despois acabaron metendo aquí outro triángulo máis aí para tapar o burato aí, digamos, encima da casa. Non hai forma, hai que facelo máis ou menos a man, non hai forma de dicir, vexo aquí un hueco, rellénamo. No, eso non podes facelo. Xa é demasiado. Claro. A ver, ao final pensa que este é un programa para modelar cousas cos nenos, sabes? Non é... Si fora outro programa máis profesional, pois sí que se podería facer, sabes? Pero aquí, ao final, é un programa moi sencilliño. Son 20 e 50. Vale. Álvaro, Dime. Como podo poñer isto en vertical? É unha ventana, eh? Control Z, control Z. Non, é que non se puxo en vertical cando se puxo, eh? Aí está en vertical. Entón, o que tes que facer agora é rotala con respecto a este. É que os tiradores eses... Aí estás. Os tiradores eses confunden moito, eh? Porque non conoces un... Nin os outros. Entón agora tes que poñelo aquí, E tirar e aí arriba. terías que cambiar a medida, Aí a está. poñer a medida que ti queiras, Sí, hai que e despois colocar ben o colocalo aí na parede, ben cerquiña da parede. Aí está. Pois está Mas que temos así. que tamén cambiar a forma de ver as cousas, porque non estamos vendo en 3D. Claro. A mí, bueno, a mí cóstame moito ver eso. Sí, é normal, eh. Falta de A ver, que despois hai xente tamén que estas cousas... Non o ve. Claro, hai xente que ten visión espacial e hai xente que non a ten. Entón, hai xente que por moito que lle queres explicar, nunca na súa vida vai ser capaz de modelar en 3D. Entón... Pero bueno, nada é imposible. Sí, control C, control V. Claro, después lo vas a tener que mover. No te lo pega donde tú quieras, te hace una copia. Lo puedo mover desde aquí ya. Sí. Imagínate, control X. Y te pones en la puerta control V. No, no funciona así. Ah. O sea, tú haces control C, control V y te lo copia en otro lado, pero lo copia aleatoriamente donde no te lo va a copiar. Si tú pones el ratón en un sitio, no te lo va a copiar en ese sitio. Ah, bueno, vale, vale. Pues ponlo dentro de ese. De tanto en tanto que... Este era el de abajo. Mira qué rápido hice yo en mi casa. Bueno, porque buscou aí seguro, hai un modelo aí. Levades aí 40 horas facendo unha casa e resulta que había unha feita xa. Haberá que pedir os permisos de obra. E despois tamén aquí, a modo interesante, mira, aquí no selector de ficheiros tendes aquí unha categoría que se chama generador de formas. En este generador de formas, se isto xa, se o queredes xa petar moitísimo, pois podedelle poñer baldosas á vosa casa e xa quedades aquí impresionante, eh? Entón, desde aquí, pois isto que vos permite é modificar a textura usando estes manejadores de aquí para adaptalo un pouco que vos queirades. Vale, e aquí hai un montón, o sea, se vades ampliando por aquí, veredes que hai un montón de cousas, vale? Se lle dades aquí a todos, pois aquí hai un montón. Mira, isto é para poñerlle ladrillos ás paredes, vale. Textos con distintas fontes, engranaxes, bueno, aquí hai un pouco de todo. Aquí falta poñer o jacuzzi xa. No, jacuzzi non sei, pero mira, mira. O sea, este programa que parece unha tontería, verdad? Igual flipades a de cousas que fai a xente con este programa. O sea, quero dicir, ao final é un programa super sencillo, pero podedes complicar as cousas o que queirades e máis, o sea... Isto darlle un neno un rollo destos e vamos, faiche aquí, en 3 días estache facendo as de Dios aquí. Vale, mira, un ajedrez dos Minions. E mira, isto é un proxecto dun colegio. E fixeron aí un ajedrez aí dos Minions. Sí, sí. Pos frikis de Star Wars, un halcón milenario feito no Tinkercad. Xa vos digo, aquí podedes vos complicar. Non sei se nas aulas, por un casual, tendes Minecraft educativo. Por un casual. Bueno, pois simplemente que o sepades que aquí o Tinkercad ten un rollo que eles poden diseñar cousas en Minecraft e pódenas meter aquí e despois sacan o modelo 3D para imprimilo na impresora. Digo, sobre todo pos nenos, porque como hai moitos nenos que xogan ao Minecraft e tal, pois os rollos que fagan, pois pódenos exportar aquí a Tinkercad e despois pódenos imprimir. Bueno, facemos ahora un descansillo. O problema da orientación. Claro, tendes o problema da orientación porque hai que poñerse desde arriba, como os dixen antes, pa mover as cousas. Dios, hai que miralo, non de frente. Claro. Ainda que, bueno, vos tiñelas xa non sei nin falar. Tiñela colocada aquí, entón sería máis fácil, porque ahora o poñela é porque tendes ese plano aí, se o plano de traballo está en outro lado. Porque poñéramos un plano de traballo para o teito. Vamos poñer aquí un 0. Isto temos que facer ya moito. Ahora vamos a rotar. Entón, ahora simplemente lle tendes que cambiar o tamaño á porta. E ahora aí podedela colocar onde vos queirades. Nosotros non nos iba. Esa se quedaría aí a porta. Perfecto, moi bonito. O sea, o que vos decía antes, é mellor vindes aquí, poñedes o plano de traballo onde queredes e ahora arrastrades a porta contra aí. Claro. Que pasa? Isto non sei por que está poñendo así, supoño que será por como está diseñado tal, o que pasa que ahora aquí teríades que girala. Entón agora coa flecha poñédela aquí a 0 para que se quede pegado ese plano. Entón agora é simplemente cuestión de cambiarlle a medida á porta. E a porta xa está en riba do plano. Pero é por como está feita a porta, porque seguramente isto lle pasa o mismo, non ves? Entón aquí, pois o mellor, poñedes o plano de traballo abaixo e colocádela aí pegada á parede, por exemplo. Entón agora simplemente tendes que cambiar o tamaño da porta. Que cosas. Ainda que, bueno, isto está do revés tamén, eh? É igual. Que o dibuixo ten o país. Bueno, está ben, está ben. É fozar un pouco con el, vamos. Vale, pois facemos aí un descansillo de... porque tiñamos que habelo feito antes. Bueno, se non xa a volta... Sí, que descanse un pouco, 10-15 minutos, que si tamén me dá sí. Un pouco antes de conectar. A volta xa te pos ti, porque 10-15 minutos xa van a ser as 6:15. Bueno, que se tomen un aire si quieres, 10 minutos, o si quieres sí. Sentados, que se sienten. Una pregunta. Dime. Porque vale, el martillito es para Minecraft, la ¿Sí? pieza de Lego es para... La pieza de Lego, no, la pieza de Lego es para diseñar con bloques de Lego. Entonces aquí pois agora, antes de que pasen aquí os compis a explicarvos o tema do escáner, simplemente vos vou dicir como se exporta do Tinkercad, vale? Que xa veredes que é super fácil. Si vindes aquí ao Tinkercad, vale? Aí na parte de arriba tendes un botón que pon exportar e un botón que pon importar, vale? O de exportar, pois cando lle dades exportar, pois vai vos salir esta pantalla e vos vai preguntar en que formato queredes exportalo. Vos tendes que exportalo en STL. E despois ese STL metédelo no Creality Slicer e despois de aí xa é o mismo proceso que vimos antes, vale? Por outro lado, vedes que tamén hai un botón que pon importar. Ese botón que pon aí importar é porque vos podedes coller un diseño que descarguedes de internet, por exemplo, calquer cousa destas que descargachedes de internet, poderíadelas meter no Tinkercad e facerlle modificacións. Pois se lle queredes cortar un cacho, vale? Pois podedelo meter no Tinkercad, cortadeslle un cacho e volvédelo a exportar como STL. Simplemente, tendo un pouco de paciencia, porque hai veces que cargamos ficheiros que pesan un pouco, entón o Tinkercad cóstalle un pouco cargar o objeto hasta que cho abre. Unha vez que o abre, en principio, vai bastante fluido como vai agora, vale? E, en principio, nada, despois cando entre as cousas que eu pola miña parte vos vou pasar a maiores dos vídeos esos que comentamos antes, eu vos vou pasar un PDF que despois desde o CEMIT, desde a Antega me imagino que vos lo colgarán nunha aula virtual ou o que sea. Vos vou mandar unha serie de PDFs que basicamente son, en concreto, un é pois como este, un é como este, vale? Que é unha guía de resolución de errores que basicamente o que ten son imáxenes. Entón, vendo un pouco o que a peza que vos imprimíchedes, pois podedes un pouco comparar co que vades ver aquí en esta presentación para ver si ese é o error que tendes, vale? Basicamente, todos os que vos poño aquí, vale? Vos digo o que está pasando, vale? Cal é a posible causa que está ocasionando isto e como solucionar ese problema, vale? Así con todos os que hai. Nada, simplemente eso, que sepades que vos vamos pasar toda esta información para que despois o día de mañán, cando vos estedes na aula, pois se tendes algún problema, pois que teñades un sitio que recurrir. Se aí non encontrades, pois pa eso estamos nós, vale? Así que nada, ahora quedades aquí cos compis que vos van a explicar o rollo do escáner para que vexades un pouco como se utiliza o escáner. Ponte aí el micro. Ah, outra cousa que non vos lo dixen antes. Aí nas ferramentas que vos viñan ca máquina, veredes que hai unha agulla metálica finiña. Esa agulla metálica é para cando vos podedes ter un atasco na máquina, e hai moitas veces que a maior parte das veces os atascos son... Onde tes o HDMI aquí? Aí el primeiro. Son realmente... non se pode nin chegar a considerar que eso sea un atasco. Entón a máquina, nas ferramentas que vos trae, traemos este rollo aquí que ven clavado nunha espuma, que é unha agulla de acupuntura, vale? Esta agulla, podedela meter, tendes que sacar o fío, todo isto en quente, lógicamente, tendes que sacar o fío e meter a agulla esta polo burato da boquilla. Entón, con eso que facedes é limpiar un pouco o conducto, entón volvedes meter filamento, e volve a extruir normal, pois xa está. Si non extruye ben, ainda despois de haber que pasado a agulla, pois hai que cambiar a boquilla, vale? Entón, pois, bueno, deses vídeos que vos enviaremos, pois será como cambiar esa boquilla. Vale, a verdade é que non ten moita ciencia facer o cambio da boquilla. Listo, eso é todo pola miña parte. Así que nada, despois, cara ao final, se tendes algunha duda, pois antes de marchar me preguntades. Vale. Bueno, recuerdo mi nombre, yo me llamo Aurora, ¿vale? Algunos de los que vinisteis a la formación de drones de la semana anterior, os acordaréis de mí. Entonces os voy a explicar un poco y rápidamente el escáner 3D. No os lo voy a hacer montar, como la impresora. Entonces sí que voy a poner un pequeño vídeo rápido de montaje, son como 2 minutos, para que veáis qué partes lo componen sobre todo, ¿vale? Y luego lo explicamos bien. Un escáner es lo que tenemos aquí delante, todos lo vemos, y ahora nos va a ir mostrando. La base, el rodamiento que lleva, las piezas que sujetan ese rodamiento, con los tornillos. El montaje suele llevar unos 30 minutos, no es un montaje lento. La placa y la alfombrilla para colocar la figura, que no resbale. Las varillas largas, que son las que unen la base con el cuerpo de la placa circular. La torre de control, que llamo yo siempre. Este es un modelo un poco más complejo, el nuestro es más simple, vais a ver que no tiene tanta tornillería y tanta pieza por detrás. Pero en sí, los componentes son los mismos. Por si en algún momento tenéis que desmontar o montar algo, pero bueno, es muy sencillo. Esas son las barras laterales, las cuatro que van en la parte de arriba sujetando los láseres. Las piezas son unos pequeños rectángulos que van aquí, que sujetan los láseres a ambos lados. Ese engranaje va debajo de la placa y es lo que sujeta al motor para que gire la placa. Lo sujetamos bien a la base y luego esa pequeña piecita encajamos la base redonda y nos produce el giro. Ambos láseres que van colocados uno a derecha y otro a izquierda. La cámara es una cámara web normal y corriente que podéis comprar, es una Logitech C270, una muy sencilla, que la encontramos en cualquier lado, viene con el soporte, obviamente, para colocar en un ordenador, que le quitamos antes de colocarla en nuestro escáner. Y la tapa también le tenemos que quitar. Viene desprovista todo ello, viene guardado en la caja de materiales que vienen con ella. Va colocada en la parte central, como vemos. Y ahora colocamos la pieza fundamental, que es una placa. Nosotros lleva un sistema Arduino, donde lleva todo el software necesario para hacer funcionar todos los programas necesarios para hacer funcionar la placa. Se conectan ambos láseres, conectamos la cámara, conectamos fuente de alimentación, motor, cerramos. Sujetamos con unas piezas que en este caso no vienen, normalmente luego los sujetaremos con unas bridas. Este viene suelto porque estuve trasteando con los cables. Ese es el patrón que vamos a usar para calibrar, que os explicaremos por qué es así. Y en principio, ese es nuestro escáner. Piezas fundamentales: el motor que hace que gire nuestra base, la cámara que determina la imagen, los dos láseres, es un escáner de dos láseres que tenemos que triangular y en esa superficie va girando el motor y nos va escaneando, y la placa base que llevamos detrás, ¿vale? ¿Qué tenemos que hacer lo primero? Directamente conectamos fuente de alimentación a fuente de alimentación y ambos cables, el de la placa de Arduino, que viene en azul, y el de la cámara, que viene en negro, a nuestros puertos USB del ordenador. El software ya va a estar descargado. Tenemos que tener los drivers de la cámara para que nos la reconozca, si no nos va a tender a reconocer siempre la del ordenador que tengamos. Si es un portátil o si tenemos conectada una cámara web en un ordenador fijo, siempre nos tiende a detectar esa. Entonces, le descargamos bien los drivers de la cámara Logitech para que tienda a ello. Y el programa Horus, que es el principal. Voy a abrir y vamos explicando. ¿Vale? Esto es lo que nos aparece cuando abrimos. Viene en español y lo que nos dice es que primero hagamos un wizard. Un wizard es como un calibrado final. Es una vez que yo ya tengo controladas todas mis partes, me hace un calibrado del motor y me hace un calibrado de los láseres. Pero ¿qué pasa? Que a veces en ese calibrado me da errores. Y entonces tengo que ir a menú principal y ponerme a retocar cada parte. Con lo cual, yo en lugar de empezar siempre por aquí, primero configuro mi escáner. Luego ya si una vez que lo tengáis fijo en una posición y calibrado, ya directamente cuando entréis podéis darle a Wizard y que vaya haciendo los pasos y ya escaneáis. Pero yo de primeras, la primera vez que instalo, siempre cierro. Voy a ampliar aquí. ¿Vale? Tenemos esta parte principal de ahí arriba, archivo, editar y vista. En el archivo tenemos lo que más o menos en cualquier pestaña de programa. Lanzar el wizard, que es lo que nos mandaba hacer al principio. Cuando lo tengamos hecho todo lo que os voy a explicar, ya podemos lanzar el wizard. Cargar un modelo que ya tengamos hecho, guardar un modelo que acabamos de escanear, borrar el modelo, abrir un perfil que ya tenía creado, etc. En editar tengo las preferencias, ¿vale? En qué puerto, normalmente esto sale de serie, ni lo tocamos, en qué puerto estamos conectados, la placa, fijaros, la placa VR que sea la Arduino 1. Hay veces que por defecto nos viene BQ, ¿vale? Porque el software original y el prototipo original era de BQ. Luego es un sistema de código abierto, como ya nos explicó como otras aplicaciones Álvaro antes, con lo cual ahora lo trabajamos con placas de Arduino. Tenemos que tener bien marcado que sea una placa de Arduino, porque si no, no va a reconocerla, va a intentar conectar a un software, a una placa que no existe, que no está. Y que tengamos invertida la dirección del motor, ¿vale? Porque si no el motor va a ir en un sentido y necesitamos que vaya al contrario completamente, si no te va a dar siempre problema el calibrado del motor, siempre calibrado del motor. En vista, yo tengo tres menús, control, calibración y escaneo, son los tres pasos que yo voy a hacer ahora, viendo todas las opciones. Lo que me dice en vista es qué quiero ver cuando yo estoy haciendo eso. Por ejemplo, en esta pestaña en la que estoy ahora, en esta ventana que estoy ahora, sería la ventana de escaneo. Fijaros allí en la zona superior derecha de la pantalla, que aparece escaneo. Y yo tengo un primer menú de opciones, tengo uno en negro que me aparece desconectado porque ahora mismo no tengo la máquina conectada, la cámara no está detectando imagen, y tengo la zona de escaneo, mi plataforma, tengo tres, y eso lo selecciono aquí, en vista. En escaneo yo tengo marcado que aparezca el panel, el vídeo y en la escena. En la calibración, el panel y el vídeo. Y en control, panel y vídeo. Yo siempre los tengo todos, para tener toda la imagen, siempre es más cómodo. Y en ayuda, pues nos da información sobre las actualizaciones, una bienvenida, fuentes, foro, pero normalmente muchas cosas de estas, al ser de código abierto, vas a entrar y resulta que ya no existe, que ya caducó, nadie lo modificó, entonces no es una pestaña que usemos para nada. Lo primero que hacemos es conectar. Debajo de archivo, editar, vista y ayuda, vemos aquí los enchufitos. Conectar, desconectar, un play para empezar el escaneado, un stop para parar y un pausa. Vamos a conectar. Y ya veis que la cámara de mi escáner está conectada y está enfocando hacia el fondo del aula. Una vez que ya la tengo conectada, voy a empezar con control, ¿vale? Probablemente la desconecte otra vez. No pasa nada si desconecta la cámara, que luego volvemos a conectar. Estoy en control y en las opciones de control. Lo primero que me aparecen es el control de cámara, ¿vale? Aquí controlo un poco la luminosidad de la cámara, el contraste, la saturación, la exposición. Normalmente en esta parte no tocamos, la solemos dejar como está. Donde vamos a tocar es en la siguiente parte, que es donde necesitamos calibrar. ¿Qué miramos de aquí o qué es lo importante de aquí? Sobre todo, control de láseres. Nos aparece izquierdo y derecho. Espera, que me siento para que podáis ver bien la pantalla. Izquierdo y derecho. Voy a poner el patrón aquí para que sea más obvia la imagen. Compruebo que mis láseres funcionan. Derecho, izquierdo, perdón, derecho. Todo depende desde la zona en la que la miréis. Si consideráis esto derecho, esto izquierdo, si los enchufáis al revés, da lo mismo, va a escanear exactamente igual, porque depende si lo estás mirando desde atrás o desde adelante, uno va a ser derecho, uno va a ser izquierdo, con lo cual ni os preocupéis. Que ambos dos enciendan y que ambos dos aquí, estén paralelos. Si no están paralelos o no están así de finos, para que el láser me quede fino, porque a veces que vamos a encender y vamos a ver que tiene un grosor como de mi dedo, enorme. Tiene unas rueditas aquí delante los láseres, damos a la ruedita hasta que se nos quede una línea fina y probablemente nos aparezca así, así, girada. Movemos el láser, aflojamos el tornillo que tiene en el lateral y lo movemos hasta que las líneas estén ambas paralelas verticales, ¿vale? Porque si no, no nos va a calibrar. Ambas paralelas y en vertical. El control del motor. Usamos esta parte para comprobar que el motor funciona. Yo, si doy aquí, no sé si os fijáis, mirad mi escáner, cada vez que yo toco mover, veis que hace un kit, tenemos que comprobar que eso lo haga. Si yo toco en mover y eso no lo hace es porque algo falla en el motor. O está defectuoso directamente el motor, o la pieza que hemos colocado para que encaje la base está tan apretada que no permite el giro, aunque nosotros a mano sí veamos que va, necesitamos que se mueva aquí. De aquí importante el control de láseres, que estén paralelos, que el motor se mueva. En calibración. Vale. Porque aquí es donde vamos a tener nuestros pequeños problemas y donde vamos a tener que trabajar un poco. Cero problemas. ¿El qué? ¿Me pones una sombrita? Es por la luminosidad. No, no me va. Tengo que mover... ¿Qué tal? Voy a tener que... Voy a tener que calibrar. Quítame la caja, que me vale mejor. Sí, sin la caja. Para comprobar, porque antes sí me salían un poco, entonces tengo que jugar. Porque lo tenía calibrado para aquella oscuridad. Esta es la parte más larga y más complicada. Necesito que me aparezca un haz de luces de colores. Si no me aparece, tengo que estar hasta que lo consiga. Colócamelo ahí centrado. Pero es por la luminosidad, porque lo probé en las gradas y me iba. Pero es por la luminosidad de la pantalla que tengo detrás. Salgo y vuelvo a entrar porque a veces... Si es por la luz que te viene de atrás. A ver, porque ahora me parece muy oscuro. No. Con el brillo y con el contraste. No, ahí me tapa demasiado. Ahí pilla. Vale, déjamelo ahí. Vale, chicos, miramos la pantalla, a ver si no se me va. ¿Veis ese haz de luces de colores que me aparece en mi pantalla? Vale, eso es lo que tengo que conseguir. Utilizamos este patrón como de ajedrez, como de piezas de ajedrez, porque yo puedo... Te levanta, siéntate. Porque al estar de pie, ando te moviéndome por el medio y cambia la luz y entonces no se ve. Vale. Ya veis lo sensible que es. Con lo cual, una vez que lo instaléis, en el sitio donde lo vayáis a tocar, ni mover, calibrar y con la iluminación que esté, ¿vale? Si es posible, que no sea lámpara regulable. No lo tengáis cerca de una ventana, o si lo tenéis cerca de la ventana, si un día que hace sol hay más luz que un día que está nublado. Correcto, si no vais a tener que calibrarlo, siempre... En una esquina donde no esté directo bajo la luz de una ventana. Es lo más sensible, es decir... Esto es lo más complicado, ya visteis, hay que andar tapando, hay gente incluso que en algunas habitaciones le pone como una fuente de iluminación debajo. Se han probado distintas opciones, lo mejor, poca iluminación, una iluminación media en una esquina, muy lejos de ventanas o de fuentes regulables de luz, que siempre sea la misma intensidad de luz. Utilizamos ese patrón para que reconozca las esquinas. Yo con un cuadrado blanco y un cuadrado negro veo bien dónde están más las esquinas. Con cualquier otro dibujo me es más complicado y necesito que me aparezca ese patrón. Si no, tengo que estar intentándolo hasta que lo consiga. No voy a poder escanear si no tengo ese patrón reconocido. Como si no hiciera nada. Tengo un pisapapeles muy bonito, pero no me hace nada. Importante. Y con eso jugamos en estos valores, ¿vale? Parámetros de patrón. Estamos hablando de este patrón. Nos da el ancho del cuadrado en milímetros. Es 1,3 centímetros, que son 13 milímetros. Es definido, el patrón es definido. Si lo cortáis por la línea que marca exactamente, este ya está recortado, pero si vosotros cortáis por la línea que marca y lo pegáis al ras, va a tener estas medidas. 13, 1,3, número de filas 6 y de columnas 11 y distancia del patrón 35. La distancia del patrón se mide desde la base, la parte de abajo de la base roja, hasta la esquina del primer cuadrado negro, el primer punto azul oscuro que vemos, esa distancia, y son 3,5 centímetros, o debería ser, si no a lo mejor es porque el patrón vino mal, lo recortamos mal, o vino más pequeño. Si tenemos una medida inferior, lo medimos con una regla, con un calibre, la cambiamos aquí, que tengo 34, véase por el motivo que sea. Me vino mal recortado, lo que sea, o la base me vino defectuosa, me vino más fina, a él le va a dar exactamente igual. Tú márcale la distancia bien del patrón y él te lo va a reconocer, no va a haber problema. Parámetros de láser, lo mismo que vimos antes. Láser izquierdo, láser derecho. Vuelvo a clicar y los apago, simplemente es para comprobar. Triangulación láser, ¿vale? Es muy importante realizar la triangulación láser. ¿Por qué? Porque eso nos va a dar la superficie en la que va a escanear, en la que va a reconocerme la figura. Si mi triangulación láser hace así y yo coloco la figura fuera, no me va a escanear, me va a escanear en vacío, ¿vale? Y simplemente le doy a iniciar. Sigo las órdenes que me ha dado, que con esta iluminación no sé yo si haremos algo, pero bueno. Coloco la figura de patrón tal cual me aparece en la imagen y simplemente le doy a calibrar. Probablemente me dé error, porque si os dais cuenta, mis cuadraditos desaparecieron, mis líneas de colores. Al cambiar a una ventana con más iluminación, ¡buah!, me ha venido un foco de luz. No pasa nada, vosotros con la misma iluminación os va a realizar la triangulación perfectamente. No, que si me lo oscurece mucho y luego no me va a reconocer. Tal, bueno, a ver, pero luego cuando cambie de pantalla... Sí. No, como le vas a tener que dar a calibrar otra vez, por eso te lo decía. ¿Vale? Esa es la triangulación que él me ha hecho. Damos a aceptar y la calibración estaría realizada, ¿vale? Vamos a escaneo y a mirar las opciones que tenemos de escaneo, los parámetros. Tenemos escaneo con textura o simple. Ambos son similares, lo único que en el escaneo con textura me va a reconocer los colores de la figura que yo le estoy escaneando. Nada más, no hay mucha diferencia. Sí que tendemos a hacerlo con textura, prácticamente siempre. Podemos usar ambos láseres o solo el izquierdo o solo el derecho. Cuando usamos ambos láseres vamos recorriendo una mayor superficie, más completa. Si yo solo uso un láser, por mucho que le ponga al motor, siempre va a haber más zonas en blanco. No me va a reconocer exactamente igual, es como dos manos haciendo una tarta, solo una. Es decir, con una voy haciendo, con otra voy colocando, si yo solo tengo una cosa, solo hago una. Con dos láseres tengo dos puntos desde el que cuando va girando la figura me va escaneando y me hace una figura mucho más completa, ¿vale? Plataforma giratoria. Aquí lo que nos importa es el paso en grados, que sea superior a 0,1 siempre, 0,4, 0,3. Cuanto más alto sea, más pasitos nos va dando y más fotitas, por decirlo de alguna manera, nos van sacando los láseres. Nos va haciendo una imagen más definida. Cuanto más bajo se lo pongo, menos definida. El valor o el parámetro base es 0,45, es con el que se trabaja habitualmente. Cuanto más alto se lo ponga, más tiempo va a tardar en el escaneo. Al final es como darle calidad o no a una figura a lo mejor en tres dimensiones. Cuanto más complejo y más se lo pongo, más tiempo va a tardar. Cuanto menos complejo lo pongo, menos tiempo. Pues aquí lo mismo. Adquisición de imagen, ¿vale? Aquí nos da el brillo, el contraste, la saturación y la exposición a la hora de escanear una figura, ¿vale? Por ejemplo, voy a quitar mi patrón. Y voy a meter esta mano, por ejemplo, ¿no? Entonces veo, mi imagen tiene que verse ni muy oscura ni muy brillante. Al final tiene que verse definida. Y con eso juego en los valores. Si la veo muy oscura, le doy más brillo. Si la veo muy brillante, le bajo el brillo. Segmentación de la imagen. Con la segmentación lo que tratamos es que no haya mucho ruido. ¿A qué llamamos ruido cuando estamos escaneando? Cuando yo escaneo una figura, vamos a ver que en determinados momentos me aparecen como puntos sueltos, como zonas de escaneo que me salió como un puntín por el suelto. A eso es a lo que llamamos ruido. No debería estar ahí, pero quizás nos detectó, a veces pues detecta una mota de polvo que pasó o una mosca que te pasó y detecta un punto. A veces es porque no lo tengo muy fino calibrado, entonces detecta lo que detecta. El pobre, si le pongo una figura muy compleja o a lo mejor un arbolito que tiene ramas, aunque sea una sombra, y te detecta que ahí hay algo, ahí hay ruido. Generación de puntos. Lo más importante para mí es esta parte a la hora del escaneo, ¿vale? Porque yo ahora mismo con mi mano impuesta, yo no sé si solo estoy escaneando la zona de la mano o estoy escaneando la base entera. ¿Y dónde lo trabajo? Aquí, en el ROI. Si yo se lo marco, vemos que aparece un cilindro, ¿verdad? Esto me reduce la superficie de escaneo e intento evitar ese ruido que hay. Intento evitar que si el objeto es más grande, por ejemplo aquí, yo no quiero escanear toda mi mano. No quiero, no apetece, no me interesa. Lo que quiero es, por ejemplo, una base. Yo con esto trabajo el diámetro. Cuanto más diámetro le doy a la base, es más posible que salga más ruido. Yo pongo escanear y sí me va a escanear la figura del centro, pero me van a salir un montón de puntos sueltos que no me va a permitir luego transformar bien esa imagen para poder llegar a imprimirla. Necesito ajustar a la superficie, ¿vale? Y esta nos permite trabajar la altura. Yo puedo hacer un escaneo muy alto o puedo hacer un escaneo de una parte sectorial, porque solo me interesa esa parte. Por ejemplo, aquí voy a escanear solo esta parte de base. Podemos escoger el color de la nube de puntos. Yo aquí, la verdad, no... El que viene predefinido, no le di a ningún color en concreto, porque además le hemos dado que escanee con textura. Si yo le doy un color, lo que va a hacer es cambiarme ese diseño de textura por el color de la nube de puntos que yo he generado. Yo quiero que me escanee con la textura. Puedo dejar que permanezca ese círculo o no, eso me es indiferente a la hora del escaneado, ¿vale? He visto los tres menús. Uy, qué susto. Y un susto de pa' qué, ¿vale? Control. Importante que teníamos en la parte de control. Láseres y motor, es lo que voy a trabajar. En la calibración, los parámetros de la cámara, que me aparezca el patrón, los parámetros del patrón que yo tengo que darle, altura, distancia, etcétera, que me funcionen los láseres y la triangulación láser. Eso es lo más importante. Los valores intrínsecos y los parámetros extrínsecos, que son de la matriz de rotación, la traslación, y aquí de la matriz de la cámara, sirve para cámaras más potentes que esta, cuando enfocan y desenfocan. Esta cámara viene tal cual es, ni enfoca ni desenfoca, tiene la calidad que tiene. No necesitamos calibrarla ni modificarla, aunque venga esa opción. Son dos opciones que ni tocamos, los valores intrínsecos y los extrínsecos. No los necesitamos, solo los parámetros, ¿vale? Una vez que yo tengo esto, sí que voy a lanzar el wizard y voy a hacer el calibrado final, por decirlo de alguna manera, ¿vale? Necesitamos poner nuestro patrón y así nos lo indica la imagen y nos indica en qué posición ponerlo. Uy. Aquí en editar ajustes puedo decirle qué tipo de luminosidad tengo, si la tengo baja, si la tengo media, si la tengo alta. Vamos a ponerle media a ver cómo lo hace aquí. Volvemos a medir el patrón, La distancia del patrón, si queremos, nos explica cómo, desde la base hasta la esquina. Y hago una comprobación automática. Comprueba el giro del patrón, el giro del motor y el patrón y prueba de nuevo. Veis que la imagen está súper oscura, ¿verdad? Necesitamos... No, dale, no hace falta que salga, dale para atrás. Dale ahí a prep y sale. Pero necesito pasar a los otros menús y ahí no me deja hacerlo. Tengo que salir otra vez. Ahí el problema. Vale. Es la luminosidad del ambiente. Si tienes mucha luz, le ponemos luminosidad, que la luminosidad que tienes es alta. Si tenemos una luminosidad media o baja, le marcamos media o baja, pero eso apenas nos ayuda a lo otro. Tenemos que volver a darle todo el calibrado otra vez. A ver, realmente aquí el problema es que esa pantalla da muchísima luz. Entonces, cada vez que salto de una pantalla a otra, me va a dar problemas. É que o rollo é que non ten nada que ver, porque aquí tes esas dúas franjas negras, entón esta pantalla dá moi pouca luz en comparación ca outra, que ten moito máis gris, entón dá moita máis luz. Entón é máis, en ese sentido, é máis complicado. Pero se non, probamos ahora aí, si queres. Vamos a probar. Pero la apago, si quieres, Juan. Claro, non sei se se pueden apagar las de aí arriba. Vale. Vamos a ver que tenemos el patrón. Vamos a intentar. Claro, si apagamos la pantalla tampoco ves lo que está haciendo el escáner. Al final es que se muerde la cola. Vale. ¿Veis que ahora ya aparece todo ok? Le cambié en el calibrado, opción de calibración, hasta que volvió a aparecerme mi patrón de colores, volví a darle al autocheck y ahora sí. Si nos vuelve a dar fallo del motor, que puede ser posible porque lo da muchas veces, levantamos, es que no me quiero levantar para no cambiar la iluminación, levantamos la base negra circular, ¿vale? Y tenemos el rotor, el motor, y tenemos esa piecita pequeñita que hace que gire. La sacamos, la volvemos a meter sin apretar mucho, porque a veces es que está muy apretada, la metemos sin apretar mucho, metemos la base, le damos unos cuantos giros y probablemente ya nos dé todo ok. De todas maneras, no es una parte fundamental esta. Si necesitamos saltárnosla, como aparece aquí una parte abajo que aparece saltar, nos da un error, podemos saltárnosla, no es un fallo grave directamente porque luego él mismo al hacer el escaneado va corrigiendo el motor, con lo cual no es una parte fundamental, es una comprobación de que bueno, que podemos mirar que igual tenemos el tornillo muy apretado, que el motor puede pasar algo, pero en sí no es fundamental. Damos al siguiente. Colocamos bien en posición y vamos a calibrarlo. No tiene mucha luminosidad ahora. De todas maneras, de todo esto que yo estoy haciendo se va a grabar vídeo de grabación de pantalla y lo voy a hacer en un entorno donde la iluminación sea correcta para que podáis ver todos los pasos en orden, bien y correcto. Que no ahora entro, salgo y os puede dar lugar a confusión. Pero bueno, de momento reconoció los láseres, está reconociendo nuestro patrón de colores. Veis que a veces la cámara va con un pelín de retraso en cuanto al movimiento, no os preocupéis, es normal. Todo ok, está perfecto. Pues doy a siguiente. Vale. ¿Qué resolución quiero que tenga mi figura o mi escaneo? Media. Normalmente le damos a media. El escáner no es tan potente y si depende de la pieza que le pongamos, lo compleja que sea, si le ponemos una alta calidad lo que va a hacer es dejarnos un montón de huecos y vacíos. Porque las zonas que son muy figuras pequeñas y que tienen mucho recoveco, esas zonas de sombra no las escanea bien, con lo cual vamos a ver en nuestra figura que va a dejar un montón de huecos. ¿Qué láser quiero usar? ¿Izquierdo, derecho o ambos? Elegimos que ambos. Y aquí nos vuelve a preguntar, ¿escaneo con textura o simple? Pues con textura. Damos al siguiente, hemos acabado el wizard y estamos preparados para escanear. ¿Me quitas la tal y me pones la mano, por fin? Ay, que nos encaje en el cilindro. Así por ahí, más o menos. Ahí un pouco máis adelante. Ahí, perfecto. Ahí nos vale. Una vez tenemos colocado nuestro objeto, decidimos cómo lo queremos de tamaño, simplemente voy a play. Ni más ni menos. A ver cómo nos escanea con la luz, ¿eh? No digo nada. Podemos quitar el ROI o dejárselo, ¿vale? No hay problema. Quítaselo, si eso que se ve mejor lo que está haciendo. Yo creo, ¿eh? De todas maneras nos va a dar problema la iluminación. Luego enseño un archivo escaneado bien. La plataforma, yo aquí la puedo girar para ver lo que va escaneando desde todos los ángulos, ¿vale? Aquí en la vista, en el ojito, yo tengo seleccionado el láser. Ahora mismo estoy viendo el láser. En la zona gris tengo que ver una línea definida gris. Si veo una línea muy gorda, es que algún problema hay ahí. Y tengo que trabajar con la segmentación de imagen. Esta parte que vimos antes, de usar open o usar umbral, es aquí donde voy ajustando valores para que esta línea permanezca lo más fina posible. Aparece una línea punteada o la imagen en color. Nosotros seleccionamos siempre el láser. Vemos cómo va escaneando. Vemos que está dejando zonas sin escanear. Es problema de la iluminación, no os preocupéis. Luego os enseño otro escaneo que hizo más completo. Porque los cambios de luz es muy sensible. De todas formas, muy sensible. Esto ainda non é un STL, vale? Este software o que está facendo é generando como un montón de puntos. Si nos acercamos, que ten eso, fijaros. Eso non é un STL, é unha nube de puntos. Veis que no tiene, que es una malla. Sala por outro programa para que vos genere o STL. E ao mellor isto de aquí tamén é probable que non o esté escaneando porque o mellor non entraba moi ben dentro do cilindro que definimos. Es que con la iluminación, la triangulación de los láseres no fue totalmente correcta. Daros cuenta que estuvimos cambiando de iluminación, pantalla, no pantalla, pantalla, no pantalla. Esos cambios de iluminación a la hora de triangular nuestros láseres hace que realmente el espacio que triangulan no sea totalmente correcto. Por lo tanto, nos va a dejar huecos. Seguir siempre los pasos y siempre con la misma iluminación. Si vosotros no tenéis cambio de iluminación mientras estáis calibrando, no vais a tener los problemas que estoy teniendo yo con la pantalla detrás. No os preocupéis, que a la primera va a reconocer láseres porque siempre reconoce. Si no reconoce un láser es porque está estropeado, no hay más, hay que cambiarlo. No hay más misterio, lo reconoce sí o sí. El patrón de colores es lo complicado y es donde jugamos un poco con los valores. Vamos dándole, como fui haciendo yo, muevo, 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 es como calibrar la impresora. Tengo que ir ruedina aquí, ruedina allí, ruedina allí, ruedina en el otro lado, hasta que tengo todo perfectamente calibrado, pues hasta que aparezca mi patrón. Y una vez que la tengo calibrada, yo los valores con los que venía mi programa obviamente son los del escáner que yo uso en mi oficina en Asturias. Vine con unos valores, aquí tengo que andar modificando porque obviamente no me reconoció la iluminación que tengo aquí, ni los valores lumínicos que tengo en este momento en concreto, o en cada momento que yo estoy dándole. Vemos cómo va dejando huecos. ¿Vale? ¿Vale? El escaneo terminado. Si quieres guardar en la nube este modelo, simplemente vamos aquí a archivo a guardar, de aceptar. Vemos como la parte de arriba más o menos y esta parte de aquí la escaneo bien, como en esta zona probablemente por la triangulación de los láseres o por una zona mala lumínica no ha escaneado. ¿Vale? Lo ideal sería que todo tuviese esta misma forma y esta misma textura, con el veteado de la madera que vemos. Si nos acercamos, vemos realmente lo que es, que son una serie de puntos que tenemos que convertir en otro tipo de archivo. Tenemos que hacer una malla, mallarlo. A lo mejor es una simple nube de puntos. Necesito crearle una malla y con esa malla es como un molde que yo relleno en mi programa para decirle, vale, esta figura es la que quiero ahora. Por ejemplo, Para pasar de este archivo, perdona, una vez que lo guardo, guardo modelo, donde quiero guardarlo, con el nombre que quiero guardarlo. Eso con cualquier otro tipo de archivo. Necesito abrir este programa, el MeshLab. Ya os lo incluiremos en el software, que este no venía en el último incluido. Ahora mismo yo no tengo nada, está vacío, ¿vale? Voy a abrir uno que se vea mejor, por ejemplo este. ¿Vale? Este es otro escaneo, que lo dejé además a posta, para que vierais. Sí, se ve un poco oscurito, es normal, ¿eh? ¿Veis estos puntos que aparecen por aquí? Ruido, eso es ruido, ¿vale? El escáner en ese momento no estaba todo lo calibrado que necesitaba estar, los láseres no estaban del todo calibrados, la iluminación no era la correcta y generó ruido. No le había dado a mi cilindro, en concreto, que escaneara bien esa figura. Le había puesto un marco muy general y generó ruido, ¿vale? Un buen escaneo no nos genera ruido, nos generaría la imagen limpia. Vale, ahora tengo aquí mi mallita de puntos. ¿Qué hago con ella? Son pasos muy sencillos y os los anotaremos. Voy a los filtros, al point set, y lo primero que hago es computar los valores normales, ¿vale? Tengo que darle aquí, en vértices y demás, en el vecindario, como lo llamo yo, el neighbor, el vecindario, ¿vale? Le tenemos que dar un valor entre 10 y 50, son mis valores mínimos y máximos. Yo le doy siempre un valor medio, 50, y aplicamos. Entre 10 y 100, entonces. ¿Qué dije? Entre 10 y 50. Ah, no, perdón, entre 10 y 100, y el valor medio 50. Vale. Entre 10 y 100, 50, la mitad, vale. Vemos como ya hemos transformado un poco mi figura. ¿Qué necesito ahora? Necesito comprobar antes del último paso que mi figura no esté invertida. Quiere decir que luego cuando la vaya a rellenar, no, en lugar de rellenarme desde adentro para crearme esa figura, no me rellene desde afuera. Y eso lo miro aquí en mostrar normal. ¿Veis esos pelitos de peluche que llamo yo? Esos pelitos tienen que partir de nuestra figura hacia afuera. Aquí hay errores y vacíos, por eso vemos alguno por adentro, ¿eh? Por las partes donde hay ruido que no generó contenido. Pero vemos que esos pelitos salen hacia afuera, ¿verdad? Si esos pelitos están hacia adentro, es que tenemos un problema. Probablemente no hayamos aplicado bien el valor anterior, a veces damos un negativo sin darnos cuenta, o hemos escogido otra opción que no era la correcta, ¿vale? En lugar de, por ejemplo, en point set, computar los valores normales, pudimos haber ido aquí, a Smooth Normal Set, que es otra opción parecida, pero no es la misma, y entonces no nos genera pelitos o nos los genera hacia adentro, ¿vale? Vemos aquí las zonas de ruido, cómo estarían. ¿Qué necesito hacer ahora? Necesito reconstruir esa figura. ¿Cómo la reconstruyo? Aquí, reconstrucción, y necesito aquí, reconstruir de cara. Normalmente aquí me da unos valores entre 2 y 16, yo le dejo el 8, que es un término medio. Aplicamos. Luego le quito los pelitos que no se los quité antes. Tarda un poquito, ¿eh? No os preocupéis. Vale. Vamos a quitar aquí. Uy. Vale. Que vuelvo a abrir el archivo. Se me quedó ahí pillado. Un momento que vuelvo a hacerlo, ¿vale? El paso. Aquí. Vale. Normal, vale. Volvemos a estar en el proceso de rellenado. ¿Veis aquí en la zona derecha que me aparece una ventanita aquí pequeña? Vale. Cuando yo hago el rellenado, aquí me aparece la base de la mano y el rellenado, ¿vale? Si yo cierro el ojito, quito lo que es mi base, me queda solo lo que tenía de relleno. Si yo quito el relleno, me queda lo que tenía antes, ¿vale? Esto es lo que él ha rellenado, incluso con lo que me faltaba de nube de puntos, este sería mi archivo. A ver, eso es ya casi un STL. Casi. De momento es solo una superficie. Para que después nosotros lo podamos imprimir, eso tiene que ser sólido. La máquina, una superficie, o sea, el crear este slicer, una superficie no la puede imprimir, porque una superficie no tiene grosor. Entonces lo que faltaría ahora es darle grosor a eso, para que el Creality Slicer te pueda reconocer que eso es un sólido y lo puede imprimir. Bueno. Básicamente hasta aquí es donde está el lío y el problema. ¿Dudas por aquí del escáner y de esto? Porque esto es lo fundamental. El escaneo sobre todo, calibrar bien todos los láseres, calibrar la iluminación, porque esto luego no hay problema. De estos vamos a grabar vídeos porque la aplicación es extensa de trabajar cada paso desde que paséis, desde la primera. Quería que vierais la mezcla para que vierais cómo se transforma, pero de ahí todavía tenemos que hacer varios pasos y eso va a requerir más formación. De ahí grabaremos aplicación por aplicación el paso, porque va extenso y nos daría para otras 4 horas de formación mínimo. Entonces, intentar condensar todo en 10 minutos es liaros más la cabeza, con lo cual prefiero que tengáis bien claro el escáner, porque si no lo conectamos bien da exactamente igual. Es como si tienes un coche sin motor. Te puede hacer mil virguerías el coche, que si no tiene motor no va a andar directamente. Si el escáner no lo calibro bien, si el escáner no me marca bien el patrón, si yo no conozco bien las opciones de mi escáner, da exactamente igual lo que yo vaya a hacer. ¿Sí? Aquí. ¿Dudas que podáis tener de aquí o del escáner? Contarme. Vale, os voy a decir una cosita, por si acaso. Imaginaros que conectáis, descargáis drivers, los encendéis, los descargáis todos, lo tenéis todo perfecto, conectáis Horus y os conecta la cámara web del ordenador. Y no hay tutía, le dais a conectar y cámara web del ordenador. Y le damos a conectar y cámara web del ordenador. Bueno, voy a salir y vuelvo a entrar. ¿Vale? Que hay veces que pasa, sobre todo en portátiles. Los hay que son un poco pejigueros y en las opciones tienen configurada que sea su cámara web la que trabaje siempre, que haya algún problema y quitarle esa preferencia. Hay veces que no es posible porque no nos deja y tenemos que ir por la vía trasera de Horus, ¿vale? Entonces, descargamos todos los drivers y demás. Voy a cerrar aquí, yo conecto mi cámara. Tiene que conectarse mi cámara. Imaginaros que esta no se conecta, ¿vale? Que se conecta la del ordenador. Me estoy viendo ahora mismo la cara ahí plantada. Vale. Voy aquí. Voy a editar. Uy, a ver, a editar y a preferencias, ¿vale? El puerto de serie siempre suele ser el COM23, que es el puerto USB donde lo tengo conectado. No os va a aparecer ninguno diferente, ¿vale? Lo mismo que la base. En la cámara es donde puedo tener problemas, 0, 1, incluso a veces os aparece 2 y 3. Lo genera el mismo ordenador, que a veces genera o tiene lugar para varios dispositivos o permite tener varios dispositivos de ese tipo y te da como una serie de puertos. Es ir cambiando de puerto en puerto. Pruebo con el 0, le doy a OK, salgo, conecto la máquina, que me sigue conectando esa, pruebo el puerto 1, que me sigue conectando esa, pruebo el puerto 2. Uno de los puertos es siempre, ¿vale? Siempre os va a conectar en alguno de los puertos. No se dio nunca el caso, o por lo menos a mí nunca se me dio el caso, de que ningún puerto conectara. A veces se puede quedar como un poco pillado. Entonces, pruebo con el puerto 0, no me da, cierro Horus, vuelvo a abrir y cambio de preferencia, porque a veces si se las cambio todo una y otra vez con el abierto, parece como que se queda pillado a veces. Cierro y vuelvo a dar opciones. Y cada cierto tiempo cargamos el firmware, ¿vale? Nos sirve para escáner pequeñas modificaciones que van haciendo. Como es de código abierto, pues hay veces que hay alguna modificación, otras no. Cada cierto tiempo simplemente doy a cargar el firmware. ¿En qué idioma lo tengo? En español, y ya carga automáticamente. No tenemos que hacer nada, ni elegir ni nada. Cargar el firmware y el idioma español. Si os viene en inglés, cuando descargáis Horus la primera vez, normalmente detecta el idioma de tu ordenador y dónde estás. Si por cualquier motivo os viniese en inglés, lo mismo, vais aquí a editar y cambiáis el idioma por español. Y ya directamente cierras la aplicación, vuelves a abrir y ya te lo reconocería en español, ¿sí? Y acordaros, invertir la dirección del motor. Invertimos. Tiene que ir en sentido contrario siempre, ¿vale? Si veis que os da error una y otra vez, cuando dais a mover, a controlar y dais a mover, el motor no se mueve, vais a calibrar y os da una y otra vez problema en el motor, problema en el motor, problema en el motor, darle una comprobación a ver si tenéis el motor invertido, porque debería venir marcado, debería venir predefinido, pero es cierto que a veces no viene predefinido, véase el motivo que sea. Tenemos cuidado, ¿vale? ¿Dudas? ¿Preguntas? ¿Quejas? ¿Sugerencias? ¿Qué os parece más complicado? También. Linux tiene que estar. Porque quiero decir, yo no lo tengo descargado porque yo tengo Windows, pero sí que he visto el software descargable de Horus está para Mac, para Windows y para Ubuntu. El MeshLab también, porque cuando lo descargué vi el icono de Ubuntu. Los drivers van genéricos en cualquier sistema, van exactamente igual, no dan problemas a la hora de descargar. Esas en principio. El Creality, la aplicación de Creality también, que vais a tener que pasar por ella, lo mismo que en impresora, también descarga en Linux, porque lo hemos comprobado antes. No la tenemos descargada porque no trabajamos con Linux, pero sí que hubiese la opción de descargarlo para Linux. Y en principio, por lo que he visto, porque no he trabajado en Linux con él, pero sí he visto formación de otra gente con Linux, la interfaz de Horus es prácticamente la misma. Te puede cambiar a lo mejor que en lugar de estos dos tonos de grises sea un gris más oscuro y otro más, vamos, diferente un poco el color del fondo, pero lo que son las opciones, esas son exactamente igual, da igual que te lo instales en Mac, en Linux o en Windows, no te va a cambiar para nada. Siempre todo lo que os traemos aquí, bien es una aplicación de móvil o tablet, o cualquiera que vaya en el ordenador, ya hemos comprobado que existiera para Linux, siempre. Si no, buscaríamos otra opción para trasladar archivos. Sé que lo que es el Horus y qué más, y el del Creality ya comuniqué en un correo que sí existía, pero miro busco dónde está exacta, porque les envié además el link de descarga, y busco la del MeshLab y demás para que tengan también el link de descarga, eso no hay problema, me comunico sin problema. ¿El qué? Pues en principio, chicos, esto se acabó. ¿Alguna duda o pregunta más? A ver, esto es un poco más pejiguero que la impresora. La impresora, dentro de lo que cabe, calibrarla es mover unas rueditas, es más físico y lo vemos. Esto es más sensible. Por eso ya lo comentábamos con Kiko el otro día. Es muy sensible. Ya veis, solo la iluminación de una pantalla trasera, los problemas que a mí me dio. Entro, salgo, trabajo con los valores. Calibrarlo la primera vez es la más complicada. Una vez que ya tengáis esos valores calibrados, nada. Y os vamos a dar los pasos, en el vídeo formativo van a ir cada paso. Y ese es el problema de que vais a tener es en el patrón. Es donde vais a tener que trabajar con los valores. En principio los láseres no os van a dar ningún problema. Lo mismo que la figura, si vemos que en la zona, cuando voy a escanear, la veo muy oscura, sí, aclaro un poquito, tiene que verse definido. Si yo veo muy oscuro, el haz no me va a reconocer. Pero en principio lo que más nos va a complicar es los patrones y es ir jugando, trabajar. Ya veis que tengo que tener una iluminación ni muy alta ni muy baja, una iluminación intentar media y luego ir jugando con los valores, sobre todo con el brillo y con la saturación al final. Voy trabajando. Ay. El escáner es más complicado, ¿verdad? Es más complicado, sí. Quiero decir, a mí me costó, yo nunca había trabajado. Pois agora, antes de que pasen aquí os compis a explicarvos o tema do escáner, simplemente vos vou decir como se exporta do Tinkercad, vale? Que xa veredes que é super fácil. Si vindes aquí ao Tinkercad, vale? Aí na parte de arriba tendes un botón que pon exportar e un botón que pon importar, vale? O de exportar, pois cando lle dades exportar, pois vai vos salir esta pantalla e vos vai preguntar en que formato queredes exportalo. Vos tendes que exportalo en STL. E despois ese STL metédelo no Creality Slicer e despois de aí xa é o mismo proceso que vimos antes, vale? Por outro lado, vedes que tamén hai un botón que pon importar. Ese botón que pon aí importar é porque vos podedes coller un diseño que descarguedes de internet, por exemplo, calquer cousa destas que descargachedes de internet, poderíadelas meter no Tinkercad e facerlle modificacións. Pois se lle queredes cortar un cacho, vale? Pois podedelo meter no Tinkercad, cortadeslle un cacho e volvédelo a exportar como STL. Simplemente, tendo un pouco de paciencia, porque hai veces que cargamos ficheiros que pesan un pouco, entón o Tinkercad cóstalle un pouco cargar o objeto hasta que cho abre. Unha vez que o abre, en principio, vai bastante fluido como vai agora, vale? E, en principio, nada, despois cando entre as cousas que eu pola miña parte vos vou pasar a maiores dos vídeos esos que comentamos antes, eu vos vou pasar un PDF que despois desde o CEMIT, desde a Antega me imagino que vos lo colgarán nun aula virtual ou o que sea. Vos vou mandar unha serie de PDFs que basicamente son en concreto un é pois como este. Un é como este, vale? Que é unha guía de resolución de errores que basicamente o que ten son imáxenes. Entón, vendo un pouco o que a peza que vos imprimichedes, pois podedes un pouco comparar co que vades ver aquí en esta presentación para ver si ese é o error que tendes, vale? Basicamente, todos os que vos poño aquí, vale? Vos digo o que está pasando, vale? Cal é a posible causa que está ocasionando isto e como solucionar ese problema, vale? Así con todos os que hai. Nada, simplemente eso, que sepades que vos vamos pasar toda esta información para que despois o día de mañán, cando vos estedes na aula, pois se tendes algún problema, pois que teñades un sitio que recurrir. Se aí non encontrades, pois pa eso estamos nós, vale? Así que nada, ahora quedades aquí cos compis que vos van a explicar o rollo do escáner para que vexades un pouco como se utiliza o escáner. Ponte aí el micro. Outra cousa que non vos dixen antes. Aí nas ferramentas que vos viñan ca máquina, vedes que hai unha agulla metálica finiña. Esa agulla metálica é para cando vos podedes ter un atasco na máquina. E hai moitas veces que a maior parte das veces os atascos son... Onde tes o HDMI aquí? Aí, el primero. Son realmente... Non se pode nin chegar a considerar que eso sea un atasco. Entón a máquina, nas ferramentas que vos trae, traemos este rollo aquí que ven clavado nunha espuma, que isto é unha agulla de acupuntura, vale? Esta agulla, para meter, tendes que sacar o fío, todo isto en quente, lógicamente, tendes que sacar o fío e meter a agulla esta polo burato da boquilla. Entón, con eso que facedes é limpiar un pouco o conducto, entón volvedes meter filamento, e volve a extruir normal, pois xa está. Se non extruye ben, ainda despois de haberlle pasado a agulla, pois hai que cambiar a boquilla, vale? Entón, pois, bueno, un deses vídeos que vos enviaremos, pois será como cambiar esa boquilla. Vale, porque a verdade é que non ten moita ciencia facer o cambio da boquilla. Listo, eso é todo pola miña parte. Así que nada, despois, cara ao final, se tendes algunha duda, pois antes de marchar me preguntades. Vale. Bueno, recuerdo mi nombre, yo me llamo Aurora, ¿vale? Algunos de los que vinisteis a la formación de drones de la semana anterior, os acordaréis de mí. Entonces os voy a explicar un poco y rápidamente el escáner 3D. No os lo voy a hacer montar, como la impresora. Entonces sí que voy a poner un pequeño vídeo rápido de montaje, son como 2 minutos, para que veáis qué partes lo componen sobre todo, ¿vale? Y luego lo explicamos bien. El escáner es lo que tenemos aquí delante, todos lo vemos, y ahora nos va a ir mostrando. La base, el rodamiento que lleva, las piezas que sujetan ese rodamiento, con los tornillos. El montaje suele llevar unos 30 minutos, no es un montaje lento. La placa y la alfombrilla para colocar la figura, que no resbale. Las varillas largas, que son las que unen la base con el cuerpo de la placa circular. La torre de control, que llamo yo siempre. Este es un modelo un poco más complejo, el nuestro es más simple, vais a ver que no tiene tanta tornillería y tanta pieza por detrás. Pero en sí, los componentes son los mismos. Por si en algún momento tenéis que desmontar o montar algo, pero bueno, es muy sencillo. Esas son las barras laterales, las cuatro que van en la parte de arriba sujetando los láseres. Las piezas son unos pequeños rectángulos que van aquí, que sujetan los láseres a ambos lados. Ese engranaje va debajo de la placa y es lo que sujeta al motor para que gire la placa. Lo sujetamos bien a la base y luego esa pequeña piecita encajamos la base redonda y nos produce el giro. Ambos láseres que van colocados uno a derecha y otro a izquierda. La cámara es una cámara web normal y corriente que podéis comprar, es una Logitech C270, una muy sencilla, que la encontramos en cualquier lado, viene con el soporte, obviamente, para colocar en un ordenador, que le quitamos antes de colocarla en nuestro escáner. Y la tapa también le tenemos que quitar. Viene desprovista todo ello, viene guardado en la caja de materiales que vienen con ella. Va colocada en la parte central, como vemos. Y ahora colocamos la pieza fundamental, que es una placa. Nosotros lleva un sistema Arduino, donde lleva todo el software necesario para hacer funcionar todos los programas necesarios para hacer funcionar la placa. Se conectan ambos láseres, conectamos la cámara, conectamos fuente de alimentación, motor, cerramos. Sujetamos con unas piezas que en este caso no vienen, normalmente luego los sujetaremos con unas bridas. Este viene suelto porque estuve trasteando con los cables. Ese es el patrón que vamos a usar para calibrar, pero os explicaremos por qué es así. Y en principio, ese es nuestro escáner. Piezas fundamentales: el motor que hace que gire nuestra base, la cámara que determina la imagen, los dos láseres, es un escáner de dos láseres que tenemos que triangular y en esa superficie va girando el motor y nos va escaneando, y la placa base que llevamos detrás, ¿vale? ¿Qué tenemos que hacer lo primero? Directamente conectamos fuente de alimentación a fuente de alimentación y ambos cables, el de la placa de Arduino, que viene en azul, y el de la cámara, que viene en negro, a nuestros puertos USB del ordenador. El software ya va a estar descargado. Tenemos que tener los drivers de la cámara para que nos la reconozca, si no nos va a tender a reconocer siempre la del ordenador que tengamos. Si es un portátil o si tenemos conectado una cámara web en un ordenador fijo, siempre nos tiende a detectar esa. Entonces, le descargamos bien los drivers de la cámara Logitech para que tienda a ello. Y el programa Horus, que es el principal. Voy a abrir y vamos explicando. ¿Vale? Esto es lo que nos aparece cuando abrimos. Viene en español y lo que nos dice es que primero hagamos un wizard. Un wizard es como un calibrado final. Es una vez que yo ya tengo controladas todas mis partes, me hace un calibrado del motor y me hace un calibrado de los láseres. Pero ¿qué pasa? Que a veces en ese calibrado me da errores. Y entonces tengo que ir a menú principal y ponerme a retocar cada parte. Con lo cual, yo en lugar de empezar siempre por aquí, primero configuro mi escáner. Luego ya si una vez que lo tengáis fijo en una posición y calibrado, ya directamente cuando entréis podéis darle a wizard y que vaya haciendo los pasos y ya escaneáis. Pero yo de primeras, la primera vez que instalo, siempre cierro. Voy a ampliar aquí. ¿Vale? Tenemos esta parte principal de ahí arriba, archivo, editar y vista. En el archivo tenemos lo que más o menos en cualquier pestaña de programa. Lanzar el wizard, que es lo que nos mandaba hacer al principio. Cuando lo tengamos hecho todo lo que os voy a explicar, ya podemos lanzar el wizard. Cargar un modelo que ya tengamos hecho, guardar un modelo que acabamos de escanear, borrar el modelo, abrir un perfil que ya tenía creado, etc. En editar tengo las preferencias, ¿vale? En qué puerto, normalmente esto sale de serie, ni lo tocamos, en qué puerto estamos conectados, la placa, fijaros, la placa VR que sea la Arduino 1. Hay veces que por defecto nos viene BQ, ¿vale? Porque el software original y el prototipo original era de BQ. Luego es un sistema de código abierto, como ya nos explicó como otras aplicaciones Álvaro antes, con lo cual ahora lo trabajamos con placas de Arduino. Tenemos que tener bien marcado que sea una placa de Arduino, porque si no, no va a reconocerla, va a intentar conectar a un software, a una placa que no existe, que no está. Y que tengamos invertida la dirección del motor, ¿vale? Porque si no el motor va a ir en un sentido y necesitamos que vaya al contrario completamente, si no te va a dar siempre problema el calibrado del motor, siempre calibrado del motor. En vista, yo tengo tres menús, control, calibración y escaneo, son los tres pasos que yo voy a hacer ahora, viendo todas las opciones. Lo que me dice en vista es qué quiero ver cuando yo estoy haciendo eso. Por ejemplo, en esta pestaña en la que estoy ahora, en esta ventana que estoy ahora, sería la ventana de escaneo. Fijaros allí en la zona superior derecha de la pantalla, que aparece escaneo. Y yo tengo un primer menú de opciones, tengo uno en negro que me aparece desconectado porque ahora mismo no tengo la máquina conectada, la cámara no está detectando imagen, y tengo la zona de escaneo, mi plataforma, tengo tres, y eso lo selecciono aquí, en vista. En escaneo yo tengo marcado que aparezca el panel, el vídeo y en la escena. En la calibración, el panel y el vídeo. Y en control, panel y vídeo. Yo siempre los tengo todos, para tener toda la imagen, siempre es más cómodo. Y en ayuda, pues nos da información sobre las actualizaciones, una bienvenida, fuentes, foro, pero normalmente muchas cosas de estas, al ser de código abierto, vas a entrar y resulta que ya no existe, que ya caducó, nadie lo modificó, entonces no es una pestaña que usemos para nada. Lo primero que hacemos es conectar. Debajo de archivo, editar, vista y ayuda, vemos aquí los enchufitos. Conectar, desconectar, un play para empezar el escaneado, un stop para parar y un pausa. Vamos a conectar. Y ya veis que la cámara de mi escáner está conectada y está enfocando hacia el fondo del aula. Una vez que ya la tengo conectada, voy a empezar con control, ¿vale? Probablemente la desconecte otra vez. No pasa nada si desconecta la cámara, que luego volvemos a conectar. Estoy en control y en las opciones de control. Lo primero que me aparecen es el control de cámara, ¿vale? Aquí controlo un poco la luminosidad de la cámara, el contraste, la saturación, la exposición. Normalmente en esta parte no tocamos, la solemos dejar como está. Donde vamos a tocar es en la siguiente parte, que es donde necesitamos calibrar. ¿Qué miramos de aquí o qué es lo importante de aquí? Sobre todo, control de láseres. Nos aparece izquierdo y derecho. Espera, que me siento para que podáis ver bien la pantalla. Izquierdo y derecho. Voy a poner el patrón aquí para que sea más obvia la imagen. Compruebo que mis láseres funcionan. Derecho, izquierdo, perdón, derecho. Todo depende desde la zona en la que la miréis. Si conseguís esto derecho, esto izquierdo, si los enchufáis al revés, da lo mismo, va a escanear exactamente igual, porque depende si lo estás mirando desde atrás o desde adelante, uno va a ser derecho, uno va a ser izquierdo, con lo cual ni os preocupéis. Que ambos dos enciendan y que ambos dos aquí, estén paralelos. Si no están paralelos o no están así de finos, para que el láser me quede fino, porque a veces que vamos a encender y vamos a ver que tiene un grosor como de mi dedo, o sea, enorme. Tiene unas rueditas aquí delante los láseres, damos a la ruedita hasta que se nos quede una línea fina y probablemente nos aparezca así, así, girada. Movemos el láser, aflojamos el tornillo que tiene en el lateral y lo movemos hasta que las líneas estén ambas paralelas verticales, ¿vale? Porque si no, no nos va a calibrar. Ambas paralelas y en vertical. El control del motor. Usamos esta parte para comprobar que el motor funciona. Yo, si doy aquí, no sé si os fijáis, mirad mi escáner, cada vez que yo toco mover, veis que hace un kit, tenemos que comprobar que eso lo haga. Si yo toco en mover y eso no lo hace es porque algo falla en el motor. O está defectuoso directamente el motor, o la pieza que hemos colocado para que encaje la base está tan apretada que no permite el giro, aunque nosotros a mano sí veamos que va, necesitamos que se mueva aquí. De aquí importante el control de láseres, que estén paralelos, que el motor se mueva. En calibración. Vale. Porque aquí es donde vamos a tener nuestros pequeños problemas y donde vamos a tener que trabajar un poco. Cero problemas. ¿El qué? ¿Me pones una sombrita? Es por la luminosidad. No, no me va. Tengo que mover... Tal. Voy a tener que... Voy a tener que calibrar. Quítame la caja, que me vale mejor. Sí, sin la caja. Para comprobar, porque antes sí me salían un poco, entonces tengo que jugar... Porque lo tenía calibrado para aquella oscuridad. Esta es la parte más larga y más complicada. Necesito que me aparezca un haz de luces de colores. Si no me aparece, tengo que estar hasta que lo consiga. Colócamelo ahí centrado. Pero es por la luminosidad, porque lo probé en las gradas y me iba. Pero es por la luminosidad de la pantalla que tengo detrás. Salgo y vuelvo a entrar porque a veces... Si es por la luz que te viene de atrás. A ver, porque ahora me parece muy oscuro. No. Con el brillo y con el contraste. No, ahí me tapa demasiado. Ahí pilla. Vale, déjamelo ahí. Vale, chicos, miramos la pantalla, a ver si no se me va. ¿Veis ese haz de luces de colores que me aparece en mi pantalla? Vale, eso es lo que tengo que conseguir. Utilizamos este patrón como de ajedrez, como de piezas de ajedrez, porque yo puedo... Siéntate, siéntate. Porque al estar de pie, ando te moviéndome por el medio y cambia la luz y entonces no se ve. Vale. Ya veis lo sensible que es. Con lo cual, Una vez que lo instaléis, en el sitio donde lo vayáis a tocar, ni mover, calibrar y con la iluminación que esté, ¿vale? Si es Que no sea lámpara regulable. No lo tengáis cerca de una ventana, pues si lo tenéis cerca de la ventana, si un día que hace sol hay más luz que un día que está nublado. Correcto, si no vais a tener que calibrarlo, siempre. En una esquina donde no esté directo bajo la luz de una ventana. Es lo más sensible. Es decir, esto es lo más complicado, ya visteis, hay que andar tapando, hay gente incluso que en algunas habitaciones le pone como una fuente de iluminación debajo. Se han probado distintas opciones, lo mejor, poca iluminación, una iluminación media en una esquina, muy lejos de ventanas o de fuentes regulables de luz, que siempre sea la misma intensidad de luz. Utilizamos ese patrón para que reconozca las esquinas. Yo con un cuadrado blanco y un cuadrado negro veo bien dónde están más las esquinas. Con cualquier otro dibujo me es más complicado y necesito que me aparezca ese patrón. Si no, tengo que estar intentándolo hasta que lo consiga. No voy a poder escanear si no tengo ese patrón reconocido. Como si no hiciera nada. Tengo un pisapapeles muy bonito, pero no me hace nada. Importante. Y con eso jugamos en estos valores, ¿vale? Parámetros de patrón. Estamos hablando de este patrón. Nos da el ancho del cuadrado en milímetros. Es 1,3 centímetros, que son 13 milímetros. Es definido, el patrón es definido. Si lo cortáis por la línea que marca exactamente, este ya está recortado, pero si vosotros cortáis por la línea que marca y lo pegáis al ras, va a tener estas medidas. 13, 1,3, número de filas 6 y de columnas 11 y distancia del patrón 35. La distancia del patrón se mide desde la base, la parte de abajo de la base roja, hasta la esquina del primer cuadrado negro, el primer punto azul oscuro que vemos, esa distancia, y son 3,5 centímetros, o debería ser, si no a lo mejor es porque el patrón vino mal, lo recortamos mal o vino más pequeño. Si tenemos una medida inferior, lo medimos con una regla, con un calibre, la cambiamos aquí, que tengo 34, véase por el motivo que sea. Me vino mal recortado, lo que sea, o la base me vino defectuosa, me vino más fina, a él le va a dar exactamente igual. Tú márcale la distancia bien del patrón y él te lo va a reconocer, no va a haber problema. Parámetros de láser, lo mismo que vimos antes. Láser izquierdo, láser derecho. Vuelvo a clicar y los apago, simplemente es para comprobar. Triangulación láser, ¿vale? Es muy importante realizar la triangulación láser. ¿Por qué? Porque eso nos va a dar la superficie en la que va a escanear, en la que va a reconocerme la figura. Si mi triangulación láser hace así y yo coloco la figura fuera, no me va a escanear, me va a escanear en vacío, ¿vale? Y simplemente le doy a iniciar. Sigo las órdenes que me ha dado, que con esta iluminación no sé yo si haremos algo, pero bueno. Coloco la figura de patrón tal cual me aparece en la imagen y simplemente le doy a calibrar. Probablemente me dé error, porque si os dais cuenta, mis cuadraditos desaparecieron, mis líneas de colores. Al cambiar a una ventana con más iluminación, ¡buah!, me ha venido un foco de luz. No pasa nada, vosotros con la misma iluminación os va a realizar la triangulación perfectamente. No, que si me lo oscurece mucho y luego no me va a reconocer. Tal, bueno, a ver, pero luego cuando cambie de pantalla... Sí. No, como le vas a tener que dar a calibrar otra vez, porque tú lo decías. ¿Vale? Esa es la triangulación que él me ha hecho. Damos a aceptar y la calibración estaría realizada, ¿vale? Vamos a escaneo y a mirar las opciones que tenemos de escaneo, los parámetros. Tenemos escaneo con textura o simple. Ambos son similares, lo único que en el escaneo con textura me va a reconocer los colores de la figura que yo le estoy escaneando. Nada más, no hay mucha diferencia. Sí que tendemos a hacerlo con textura, prácticamente siempre. Podemos usar ambos láseres o solo el izquierdo o solo el derecho. Cuando usamos ambos láseres vamos recorriendo una mayor superficie, más completa. Si yo solo uso un láser, por mucho que le ponga al motor, siempre va a haber más zonas en blanco. No me va a reconocer exactamente igual, es como dos manos haciendo una tarta, solo una. Es decir, con una voy haciendo, con otra voy colocando, si yo solo tengo una cosa, solo hago una. Con dos láseres tengo dos puntos desde el que cuando va girando la figura me va escaneando y me hace una figura mucho más completa, ¿vale? Plataforma giratoria. Aquí lo que nos importa es el paso en grados, que sea superior a 0,1 siempre, 0,4, 0,3. Cuanto más alto sea, más pasitos nos va dando y más fotitas, por decirlo de alguna manera, nos van sacando los láseres. Nos va haciendo una imagen más definida. Cuanto más bajo se lo pongo, menos definida. El valor o el parámetro base es 0,45, es con el que se trabaja habitualmente. Cuanto más alto se lo ponga, más tiempo va a tardar en el escaneo. Al final es como darle calidad o no a una figura a lo mejor en tres dimensiones. Cuanto más compleja y más se lo pongo, más tiempo va a tardar. Cuanto menos complejo lo pongo, menos tiempo. Pues aquí lo mismo. Adquisición de imagen, ¿vale? Aquí nos da el brillo, el contraste, la saturación y la exposición a la hora de escanear una figura, ¿vale? Por ejemplo, voy a quitar mi patrón. Y voy a meter esta mano, por ejemplo, ¿no? Entonces veo, mi imagen tiene que verse ni muy oscura ni muy brillante. Al final tiene que verse definida. Y con eso juego en los valores. Si la veo muy oscura, le doy más brillo. Si la veo muy brillante, le bajo el brillo. Segmentación de la imagen. Con la segmentación lo que tratamos es que no haya mucho ruido. ¿A qué llamamos ruido cuando estamos escaneando? Cuando yo escaneo una figura, vamos a ver que en determinados momentos me aparecen como puntos sueltos, como zonas de escaneo que me salió como un puntín por el suelto. A eso es a lo que llamamos ruido. No debería estar ahí, pero quizás nos detectó, a veces pues detecta una mota de polvo que pasó o una mosca que te pasó y detecta un punto. A veces es porque no lo tengo muy fino calibrado, entonces detecta lo que detecta. El pobre, si le pongo una figura muy compleja o a lo mejor un arbolito que tiene ramas, aunque sea una sombra, y te detecta que ahí hay algo, ahí hay ruido. Generación de puntos. Lo más importante para mí es esta parte a la hora del escaneo, ¿vale? Porque yo ahora mismo con mi mano impuesta, yo no sé si solo estoy escaneando la zona de la mano o estoy escaneando la base entera. ¿Y dónde lo trabajo? Aquí, en el ROI. Si yo se lo marco, vemos que aparece un cilindro, ¿verdad? Esto me reduce la superficie de escaneo e intento evitar ese ruido que hay. Intento evitar que si el objeto es más grande, por ejemplo aquí, yo no quiero escanear toda mi mano. No quiero, no apetece, no me interesa. Lo que quiero es, por ejemplo, una base. Yo con esto trabajo el diámetro. Cuanto más diámetro le doy a la base, es más posible que salga más ruido. Yo pongo escanear y sí me va a escanear la figura del centro, pero me van a salir un montón de puntos sueltos que no me va a permitir luego transformar bien esa imagen para poder llegar a imprimirla. Necesito ajustar a la superficie, ¿vale? Y esta nos permite trabajar la altura. Yo puedo hacer un escaneo muy alto o puedo hacer un escaneo de una parte sectorial, porque solo me interesa esa parte. Por ejemplo, aquí voy a escanear solo esta parte de base. Podemos escoger el color de la nube de puntos. Yo aquí, la verdad, no... El que viene predefinido, no le di a ningún color en concreto, porque además le hemos dado que escanee con textura. Si yo le doy un color, lo que va a hacer es cambiarme ese diseño de textura por el color de la nube de puntos que yo he generado. Yo quiero que me escanee con la textura. Puedo dejar que permanezca ese círculo o no, eso me es indiferente a la hora del escaneado, ¿vale? He visto los tres menús. Uy, qué susto. Y un susto de pa' qué, ¿vale? Control. Importante que teníamos en la parte de control. Láseres y motor, es lo que voy a trabajar. En la calibración, los parámetros de la cámara, que me aparezca el patrón, los parámetros del patrón que yo tengo que darle, altura, distancia, etcétera, que me funcionen los láseres y la triangulación láser. Eso es lo más importante. Los valores intrínsecos y los parámetros extrínsecos, que son de la matriz de rotación, la traslación, y aquí de la matriz de la cámara, sirve para cámaras más potentes que esta, cuando enfocan y desenfocan. Esta cámara viene tal cual es, ni enfoca ni desenfoca, tiene la calidad que tiene. No necesitamos calibrarla ni modificarla, aunque venga esa opción. Son dos opciones que ni tocamos, los valores intrínsecos y los extrínsecos. No los necesitamos, solo los parámetros, ¿vale? Una vez que yo tengo esto, sí que voy a lanzar el wizard y voy a hacer el calibrado final, por decirlo de alguna manera, ¿vale? Necesitamos poner nuestro patrón y así nos lo indica la imagen y nos indica en qué posición ponerlo. Uy. Ahí. Aquí en editar ajustes puedo decirle qué tipo de luminosidad tengo, si la tengo baja, si la tengo media, si la tengo alta. Vamos a ponerle media a ver cómo lo hace aquí. Volvemos a medir el patrón, la distancia del patrón si queremos. Nos explica cómo, desde la base hasta la esquina. Y hago una comprobación automática. Comprueba el giro del motor y el patrón y prueba de nuevo. Veis que la imagen está súper oscura, ¿verdad? Necesitamos... No, dale, no hace falta que salga, dale para atrás. Dale ahí a prep y te sale... Pero necesito pasar a los otros menús y ahí no me deja hacerlo. Tengo que salir otra vez. Ahí el problema. Vale. Es la luminosidad del ambiente. Si tienes mucha luz, le ponemos luminosidad, que la luminosidad que tienes es alta. Si tenemos una luminosidad media o baja, le marcamos media o baja, pero eso apenas nos ayuda a lo otro. Tenemos que volver a darle todo el calibrado otra vez. A ver, realmente aquí el problema es que esa pantalla da muchísima luz. Entonces, cada vez que salto de una pantalla a otra, me va a dar problemas. É que o rollo é que non ten nada que ver, porque aquí tes esas dúas franjas negras, entón esta pantalla dá moi pouca luz en comparación ca outra, que ten moito máis gris, entón dá moita máis luz. Entón é máis, en ese sentido, é máis complicado. Pero se non, probamos ahora. Si queres. Vamos a probar. Pero la apago, si quieres. Claro, non sei se se pueden apagar las de aí arriba. Vale. Vamos a ver que tenemos el patrón. Vamos a intentar. Claro, si apagamos la pantalla tampoco ves lo que está haciendo el escáner. Al final es que se muerde la cola. Vale. ¿Veis que ahora ya aparece todo ok? Le cambié en el calibrado, opción de calibración, hasta que volvió a aparecerme mi patrón de colores, volví a darle al autocheck y ahora sí. Si nos vuelve a dar fallo del motor, que puede ser posible porque lo da muchas veces, levantamos, es que no me quiero levantar para no cambiar la iluminación, levantamos la base negra circular, ¿vale? Y tenemos el rotor, el motor, y tenemos esa piecita pequeñita que hace que gire. La sacamos, la volvemos a meter sin apretar mucho, porque a veces es que está muy apretada, la metemos sin apretar mucho, metemos la base, le damos unos cuantos giros y probablemente ya nos dé todo ok. De todas maneras, no es una parte fundamental esta. Si necesitamos saltárnosla, como aparece aquí una parte abajo que aparece saltar, nos da un error, podemos saltárnosla, no es un fallo grave directamente porque luego él mismo al hacer el escaneado va corrigiendo el motor, con lo cual no es una parte fundamental, es una comprobación de que bueno, que podemos mirar que igual tenemos el tornillo muy apretado, que el motor puede pasar algo, pero en sí no es fundamental. Damos al siguiente. Colocamos bien en posición y vamos a calibrarlo. No tiene mucha luminosidad ahora. De todas maneras, de todo esto que yo estoy haciendo se va a grabar vídeo de grabación de pantalla y lo voy a hacer en un entorno donde la iluminación sea correcta para que podáis ver todos los pasos en orden, bien y correcto. Que no ahora entro, salgo y os puede dar lugar a confusión. Pero bueno, de momento reconoció los láseres, está reconociendo nuestro patrón de colores. Veis que a veces la cámara va con un pelín de retraso en cuanto al movimiento, no os preocupéis, es normal. Todo ok, está perfecto. Pues doy a siguiente. Vale. ¿Qué resolución quiero que tenga mi figura o mi escaneo? Media. Normalmente le damos a media. El escáner no es tan potente y si depende de la pieza que le pongamos, lo compleja que sea, si le ponemos una alta calidad lo que va a hacer es dejarnos un montón de huecos y vacíos. Porque las zonas que son muy figuras pequeñas y que tienen mucho recoveco, esas zonas de sombra no las escanea bien, con lo cual vamos a ver en nuestra figura que va a dejar un montón de huecos. ¿Qué láser quiero usar? ¿Izquierdo, derecho o ambos? Ya dijimos que ambos. Y aquí nos vuelve a preguntar, ¿escaneo con textura o simple? Pues con textura. Damos al siguiente, hemos acabado el wizard y estamos preparados para escanear. ¿Me quitas la tal y me pones la mano, por fin? Ay, que nos encaje en el cilindro. Ah, así por ahí, más o menos. Ahí, un poco más adelante. Ahí, perfecta. Ahí nos vale. Una vez tenemos colocado nuestro objeto, decidimos cómo lo queremos de tamaño, simplemente voy a play. Ni más ni menos. A ver cómo nos escanea con la luz, ¿eh? No digo nada. Podemos quitar el ROI o dejárselo, ¿vale? No hay problema. Yo creo, ¿eh? De todas maneras nos va a dar problema la iluminación. Luego enseño un archivo escaneado bien. La plataforma, yo aquí la puedo girar para ver lo que va escaneando desde todos los ángulos, ¿vale? Aquí en la vista, en el ojito, yo tengo seleccionado el láser. Ahora mismo estoy viendo el láser. En la zona gris tengo que ver una línea definida gris. Si veo una línea muy gorda, es que algún problema hay ahí. Y tengo que trabajar con la segmentación de imagen. Esta parte que vimos antes, de usar open o usar umbral, es aquí donde voy ajustando valores para que esta línea permanezca lo más fina posible. Aparece una línea punteada o la imagen en color. Nosotros seleccionamos siempre el láser. Vemos cómo va escaneando, vemos que está dejando zonas sin escanear. Es problema de la iluminación, no os preocupéis. Luego os enseño otro escaneo que hizo más completo. Porque los cambios de luz es muy sensible. De todas formas, muy sensible. Esto ainda non é un STL, vale? Este software o que está facendo é generando como un montón de puntos. Si nos acercamos, fijaros. Eso non é un STL, é unha nube de puntos. Veis que no tiene, que es una malla. Sala por outro programa para que vos genere un STL. E ao mellor isto de aquí tamén é probable que non o esté escaneando porque ao mellor non entraba moi ben dentro do cilindro que definimos. Es que con la iluminación, la triangulación de los láseres no fue totalmente correcta. Daros cuenta que estuvimos cambiando de iluminación, pantalla, no pantalla, pantalla, no pantalla. Esos cambios de iluminación a la hora de triangular nuestros láseres hace que realmente el espacio que triangulan no sea totalmente correcto. Por lo tanto, nos va a dejar huecos. Seguir siempre los pasos y siempre con la misma iluminación. Si vosotros no tenéis cambio de iluminación mientras estáis calibrando, no vais a tener los problemas que estoy teniendo yo con la pantalla detrás. No os preocupéis, que a la primera va a reconocer láseres porque siempre reconoce. Si no reconoce un láser es porque está estropeado, no hay más, hay que cambiarlo. No hay más misterio, lo reconoce sí o sí. El patrón de colores es lo complicado y es donde jugamos un poco con, con los valores. Vamos dándole, como fui haciendo yo, muevo, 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 es como calibrar la impresora. Tengo que ir ruedina aquí, ruedina allí, ruedina allí, ruedina en el otro lado, hasta que tengo todo perfectamente calibrado, pues hasta que aparezca mi patrón. Y una vez que la tengo calibrada, yo los valores con los que venía mi programa obviamente son los del escáner que yo uso en mi oficina en Asturias. Vine con unos valores, aquí tengo que andar modificando porque obviamente no me reconoció la iluminación que tengo aquí, ni los valores lumínicos que tengo en este momento en concreto, o en cada momento que yo estoy dándole. Vemos cómo va dejando huecos. ¿Vale? ¿Vale? El escaneo terminado. Si quieres guardar en la nube este modelo, simplemente vamos aquí a archivo, a guardar, de aceptar. Vemos como la parte de arriba más o menos y esta parte de aquí la escaneo bien, como en esta zona probablemente por la triangulación de los láseres o por una zona mala lumínica, no ha escaneado, ¿vale? Lo ideal sería que todo tuviese esta misma forma y esta misma textura, con el veteado de la madera que vemos. Si nos acercamos, vemos realmente lo que es, que son una serie de puntos que tenemos que convertir en otro tipo de archivo. Tenemos que hacer una malla, mallarlo. Hablamos ahora es una simple nube de puntos. Necesito crearle una malla y con esa malla es como un molde que yo relleno en mi programa para decirle, vale, esta figura es la que quiero ahora. Por ejemplo, para pasar de este archivo, perdona, una vez que lo guardo, guardo modelo, donde quiero guardarlo, con el nombre que quiero guardarlo. Eso con cualquier otro tipo de archivo. Necesito abrir este programa, el MeshLab. Ya os lo incluiremos en el software, que este no venía en el último incluido. Ahora mismo yo no tengo nada, está vacío, ¿vale? Voy a abrir uno que se vea mejor, por ejemplo este. ¿Vale? Este es otro escaneo, que lo dejé además a posta, para que vierais. Sí, se ve un poco oscurito, es normal, ¿eh? ¿Veis estos puntos que aparecen por aquí? Ruido, eso es ruido, ¿vale? El escáner en ese momento no estaba todo lo calibrado que necesitaba estar, los láseres no estaban del todo calibrados, la iluminación no era la correcta y generó ruido. No le había dado a mi cilindro en concreto que escaneara bien esa figura, le había puesto un marco muy general y generó ruido, ¿vale? Un buen escaneo no nos genera ruido, nos generaría la imagen limpia. Vale, ahora tengo aquí mi mallita de puntos. ¿Qué hago con ella? Son pasos muy sencillos y os los anotaremos. Voy a los filtros, al point set, y lo primero que hago es computar los valores normales, ¿vale? Tengo que darle aquí, en vértices y demás, en el vecindario, como lo llamo yo, el neighbor, el vecindario, ¿vale? Le tenemos que dar un valor entre 10 y 50, son mis valores mínimos y máximos. Yo le doy siempre un valor medio, 50, y aplicamos. Entre 10 y 100, entonces. ¿Qué dije? Entre 10 y 50. Ah, no, perdón, entre 10 y 100, y el valor medio 50. Vale. Entre 10 y 100, 50, la mitad, vale. Vemos como ya hemos transformado un poco mi figura. ¿Qué necesito ahora? Necesito comprobar antes del último paso que mi figura no esté invertida. Quiere decir que luego cuando la vaya a rellenar, no, en lugar de rellenarme desde adentro para crearme esa figura, no me rellene desde afuera. Y eso lo miro aquí en mostrar normal. ¿Veis esos pelitos de peluche que llamo yo? Esos pelitos tienen que partir de nuestra figura hacia afuera. Aquí hay errores y vacíos, por eso vemos alguno por adentro, ¿eh? Por las partes donde hay ruido que no generó contenido. Pero vemos que esos pelitos salen hacia afuera, ¿verdad? Si esos pelitos están hacia adentro, es que tenemos un problema. Probablemente no hayamos aplicado bien el valor anterior, a veces damos un negativo sin darnos cuenta, o hemos escogido otra opción que no era la correcta, ¿vale? En lugar de, por ejemplo, en point set, computar los valores normales, pudimos haber ido aquí, a Smooth Normal Set, que es otra opción parecida, pero no es la misma, y entonces no nos genera pelitos o nos los genera hacia adentro, ¿vale? Vemos aquí las zonas de ruido, cómo estarían. ¿Qué necesito hacer ahora? Necesito reconstruir esa figura. ¿Cómo la reconstruyo? Aquí, reconstrucción, y necesito aquí, reconstruir de cara. Normalmente aquí me da unos valores entre 2 y 16, yo le dejo el 8, que es un término medio. Aplicamos. Luego le quito los pelitos que no se nos quita antes. Tarda un poquito, ¿eh? No os preocupéis. Vale. Vamos a quitar aquí. ¿eh? Que vuelvo a abrir el archivo. Se me quedó ahí pillado. Un momento que vuelvo a hacerlo, ¿vale? El paso. Aquí. Vale. Vale. Volvemos a estar en el proceso de rellenado. ¿Veis aquí en la zona derecha que me aparece una ventanita aquí pequeña? Vale. Cuando yo hago el rellenado, aquí me aparece la base de la mano y el rellenado, ¿vale? Si yo cierro el ojito, quito lo que es mi base, me queda solo lo que tenía de relleno. Si yo quito el relleno, me queda lo que tenía antes, ¿vale? Esto es lo que él ha rellenado, incluso con lo que me faltaba de nube de puntos, este sería mi archivo. A ver, eso es ya casi un STL. Casi. De momento es solo una superficie. Para que después nosotros lo podamos imprimir, eso tiene que ser sólido. La máquina, una superficie, o sea, el crear slicer, una superficie no la puede imprimir, porque una superficie no tiene grosor. Entonces lo que faltaría ahora es darle grosor a eso, para que el Creality Slicer te pueda reconocer que eso es un sólido y lo puede imprimir. Bueno. Básicamente hasta aquí es donde está el lío y el problema. ¿Dudas por aquí del escáner y de esto? Porque esto es lo fundamental. El escaneo sobre todo, calibrar bien todos los láseres, calibrar la iluminación, porque esto luego no hay problema. De estos vamos a grabar vídeos porque la aplicación es extensa de trabajar cada paso desde que paséis, desde la primera. Quería que vierais la mezcla para que vierais cómo se transforma, pero de ahí todavía tenemos que hacer varios pasos y eso va a requerir más formación. De ahí grabaremos aplicación por aplicación el paso, porque va extenso y nos daría para otras 4 horas de formación mínimo. Entonces, intentar condensar todo en 10 minutos es liaros más la cabeza, con lo cual prefiero que tengáis bien claro el escáner, porque si no lo conectamos bien da exactamente igual. Es como si tienes un coche sin motor. Te puede hacer mil virguerías el coche, que si no tiene motor no va a andar directamente. Si el escáner no lo calibro bien, si el escáner no me marca bien el patrón, si yo no conozco bien las opciones de mi escáner, da exactamente igual lo que yo vaya a hacer. ¿Sí? Aquí. ¿Dudas que podáis tener de aquí o del escáner? Contarme. Vale, os voy a decir una cosita, por si acaso. Imaginaros que conectáis, descargáis drivers, los encendéis, los descargáis todos, lo tenéis todo perfecto, conectáis Horus y os conecta la cámara web del ordenador. Y no hay tutía, le dais a conectar y cámara web del ordenador. Y le damos a conectar y cámara web del ordenador. Bueno, espera, voy a salir y vuelvo a entrar. ¿Vale? Que hay veces que pasa, sobre todo en portátiles, los hay que son un poco pejigueros y en las opciones tienen configurada que sea su cámara web la que trabaje siempre que hay algún problema y quitarle esa preferencia. Hay veces que no es posible porque no nos deja y tenemos que ir por la vía trasera de Horus, ¿vale? Entonces, descargamos todos los drivers y demás. Voy a cerrar aquí, yo conecto mi cámara. Tiene que conectarse mi cámara. Imaginaros que esta no se conecta, ¿vale? Que se conecta la del ordenador. Me estoy viendo ahora mismo la cara ahí plantada. Vale. Voy aquí. Voy a editar. Uy, a ver, a editar y a preferencias, ¿vale? El puerto de serie siempre suele ser el COM23, que es el puerto USB donde lo tengo conectado. No os va a aparecer ninguno diferente, ¿vale? Lo mismo que la base. En la cámara es donde puedo tener problemas, 0, 1, incluso a veces os aparece 2 y 3. Lo genera el mismo ordenador, que a veces genera o tiene lugar para varios dispositivos o permite tener varios dispositivos de ese tipo y te da como una serie de puertos. Es ir cambiando de puerto en puerto. Pruebo con el 0, le doy a OK, salgo, conecto la máquina, que me sigue conectando esa, pruebo el puerto 1, que me sigue conectando esa, pruebo el puerto 2. Uno de los puertos es siempre, ¿vale? Siempre os va a conectar en alguno de los puertos. No se dio nunca el caso, o por lo menos a mí nunca se me dio el caso, de que ningún puerto conectara. A veces se puede quedar como un poco pillado. Entonces, pruebo con el puerto 0, no me da, cierro Horus, vuelvo a abrir y cambio de preferencia, porque a veces si se las cambio todo una y otra vez con el abierto, parece como que se queda pillado a veces. Cierro y vuelvo a dar opciones. Y cada cierto tiempo cargamos el firmware, ¿vale? Nos sirve para escáner, pequeñas modificaciones que van haciendo. Como es de código abierto, pues hay veces que hay alguna modificación, otras no. Cada cierto tiempo simplemente doy a cargar el firmware. ¿En qué idioma lo tengo? En español, y ya carga automáticamente. No tenemos que hacer nada, ni elegir ni nada. Cargar el firmware y el idioma español. Si os viene en inglés, cuando descargáis Horus la primera vez, normalmente detecta el idioma de tu ordenador y dónde estás. Si por cualquier motivo os viniese en inglés, lo mismo, vais aquí a editar y cambiáis el idioma por español. Y ya directamente cierras la aplicación, vuelves a abrir y ya te lo reconocería en español, ¿sí? Y acordaros, invertir la dirección del motor. Invertimos. Tiene que ir en sentido contrario siempre, ¿vale? Si veis que os da error una y otra vez, cuando dais a mover, a controlar y dais a mover, el motor no se mueve, vais a calibrar y os da una y otra vez problema en el motor, problema en el motor, problema en el motor, darle una comprobación a ver si tenéis el motor invertido, porque debería venir marcado, debería venir predefinido, pero es cierto que a veces no viene predefinido, véase el motivo que sea. Tenemos cuidado, ¿vale? ¿Dudas? ¿Preguntas? ¿Quejas? ¿Sugerencias? ¿Qué os parece más complicado? También. Linux tiene que estar. Porque quiero decir, yo no lo tengo descargado porque yo tengo Windows, pero sí que he visto el software descargable de Horus está para Mac, para Windows y para Ubuntu. El MeshLab también, porque cuando lo descargué vi el icono de Ubuntu. Los drivers van genéricos en cualquier sistema, van exactamente igual, no dan problemas a la hora de descargar. Esas en principio. El Creality, la aplicación de Creality también, que vais a tener que pasar por ella lo mismo que la impresora, también descarga en Linux, porque lo hemos comprobado antes. No la tenemos descargada porque no trabajamos con Linux, pero sí que hubiese la opción de descargarlo para Linux. Y en principio, por lo que he visto, porque no he trabajado en Linux con él, pero sí he visto formación de otra gente con Linux, la interfaz de Horus es prácticamente la misma. Te puede cambiar a lo mejor que en lugar de estos dos tonos de grises sea un gris más oscuro y otro más, vamos, diferente un poco el color del fondo, pero lo que son las opciones, esas son exactamente igual, da igual que te lo instales en Mac, en Linux o en Windows, no te va a cambiar para nada. Siempre todo lo que os traemos aquí, bien es una aplicación de móvil o tablet, o cualquiera que vaya en el ordenador, ya hemos comprobado que existiera para Linux, siempre. Si no, buscaríamos otra opción para trasladar archivos. Sé que lo que es el Horus y qué más, y el del Creality ya comuniqué en un correo que sí existía, pero busco dónde está exacto, porque les envié además el link de descarga, y busco la del MeshLab y demás para que tengan también el link de descarga, eso no hay problema, me comunico sin problema. ¿El qué? Pues en principio, chicos, esto se acabó. ¿Alguna duda o pregunta más? A ver, esto es un poco más pejiguero que la impresora. La impresora, dentro de lo que cabe, calibrarla es mover unas rueditas, es más físico y lo vemos. Esto es más sensible. Por eso ya lo comentábamos con Kiko el otro día. Es muy sensible. Ya veis, solo la iluminación de una pantalla trasera, los problemas que a mí me dio. Entro, salgo, trabajo con los valores. Calibrarlo la primera vez es la más complicada. Una vez que ya tengáis esos valores calibrados, Nada. Y os vamos a dar los pasos en el vídeo formativo, van a ir cada paso. Y ese es el problema de que vais a tener es en el patrón. Es donde vais a tener que trabajar con los valores. En principio los láseres no os van a dar ningún problema. Lo mismo que la figura, si vemos que en la zona, cuando voy a escanear, la veo muy oscura, sí, aclaro un poquito, tiene que verse definido. Si yo veo muy oscuro, el haz no me va a reconocer. Pero en principio lo que más nos va a complicar es los patrones y es ir jugando. Trabajar, ya veis que tengo que tener una iluminación ni muy alta ni muy baja, una iluminación intentar media. Y luego ir jugando con los valores, sobre todo con el brillo y con la saturación al final. Voy trabajando. Ay. El escáner es más complicado, ¿verdad? Es más complicado, sí. Quiero decir, a mí me costó, yo nunca había trabajado.